Boa tarde, benvidos ao Concello de Ortigueira. Vamos iniciar sesión ordinaria de pleno de data 5 de maio de 2021 ás 20 horas. En primer lugar, vamos a facer unha declaración institucional antes de entrar nos asuntos da convocatoria. Vamos a iniciar esta sesión de Concello Pleno mostrándonos o sentimento de pésame da Corporación Municipal polo falecemento de don Hermelino Alonso Eires e transmitir as nosas condolencias á súa familia. Hermelino Alonso Eires, Lino era natural de Ortigueira, xefe de aduanas de Galicia, un pilar na loita contra o narcotráfico dende o ano 1980, polo que o seu falecemento é unha grande perda para toda a sociedade. Pedimos que descanse en paz e guardamos un minuto de silencio. Muchas gracias. Ben, xa entramos dentro da parte resolutiva e punto número 1, aprobación de datas sesións anteriores de datas 11 de marzo de 2021, 17 de marzo de 2021 e 17 de marzo de 2021 un segundo pleno. E desexan facer alguna observación? Sí, eu era o que comentaba que na ata da continuación do pleno de 17 de 3 de 2021, do pleno do 11 do 3, eu no apartado de robos e preguntas pregunto que cando se lle vai dar solución á piscina que está na rúa Francisco Santiago, mostro fotos do estado da isla de Mera, mostro fotos tamén das aceras de Mera, das casetas de turismo de Furnas cando se vai a reparar e tamén das barandillas da ponte do Porto Despasante. Había esas fotos, eu non digo que se transcriba literalmente o que eu diga, pero polo menos que non se omita e que se faiga mención. Ben, vamos lá para... Quiero decir, poner una observación hay que someterla a votación, si se incluye o no se incluye en el pleno. O sea, en el acta, perdón. Sí. Habría que votar. Ben, pero que se trataría de incluir unha descripción das fotografías? O que acabo de decir eu. As fotografías... Se incluiría eso... A ver, eu creo que todo o mundo veo o que eu estaba expoñendo. Sí. Vale, sí, está ben. Sí, por nosa parte non hai ningún problema. É simplemente saber o que temos que incluir o que na fotografía entendo que nada... Sí, además está no punto da grabación, está a hora e 30 minutos aproximadamente do pleno. Vale, non está correctamente transcrito. Vale. Non, está omitida a parte. Ah, vale, perfecto. Bueno, igual. Pasamos logo a votación, sí, por nosa parte, sí, como non. E votos a favor? Vale. Logo corrixese tan pronto foi. Disculpa, Isabel. Non pasa nada. Punto número 2, designación de representantes do Concello en diferentes organismos. Bueno, esta proposta faz en coherencia ca remodelación da estrutura do goberno municipal, xa que estimamos que, como é lógico, en cada un dos organismos este os concelleiros, o concelleiro que teña competencias na materia. Bueno, non sei se teñen alguna observación ao respecto, Isabel. Sí, bueno, era despois de cando vimos a reorganización do seu equipo, pois, bueno, claro, correspondelle ao concelleiro delegado nesas competencias ser o representante nestes distintos organismos. Entón, eu, señor Cao, con todos os meus desrespetos, digolle se ten xa a capa preparada, porque, sí, unha capa, porque lle vai facer falta a capa de superhéroe para facerse cargo de tantas dedicacións que o señor alcalde lle ofreceu destas concellerías. O peor de todo é que o van pagar os veciños e as veciñas do Concello de Ortigueira.
E noutra orden, como estamos cas dedicacións, noto en falta tamén o Conselleiro de Deportes, que leva ausente unhas cuantas comisións, unhas cuantas plenos e unhas cuantas xuntas de goberno, e cando un concelleiro que é nombrado polos veciños non pode cumplir as súas funcións, pois xa sabe o que ten que facer, que sería dimitir, e non pasaría nada, que este grupo de goberno está acostumbrado a facer este tipo de cousas. Non teñemos nada que dicir. No, nada que dicir. Nada. Simplemente aclarar que bueno, o concelleiro Cao é competente no seu traballo e sei que vai facer o traballo todo perfectamente. Eu creo que iso é o que lle temos que desear, o que oín en todos os plenos, sea aquí en máis de Diputación, é sorte o que está representando un cargo, non ao revés. E despois, o que lle vou dicir o concelleiro Ángel Navas, el asiste normalmente cando pode, e nesta ocasión non pode estar porque está traballando e está en Santander, e pola mañán ten que continuar traballando, entonces solicitoume a súa ausencia, como pode ser calquera de nosotros en calquer momento. E nos tantos plenos ordinarios, miraremos de poñelos seguramente hacia a súa conveniencia do Concelleiro de Deportes, quer dicir, non? No, tampouco non esperemos que non sea un problema a convocatoria do pleno en tema de goberno. Ben, pasamos logo a votación. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Siguiente punto, expediente número 429/2021, que é o convenio de colaboración entre o Ministerio do Interior e o Concello de Ortigueira para o cumprimento das penas de traballo en beneficio de comunidade. Ben, a través deste convenio, os penados ou penadas residentes no Concello, no municipio, poderán dar cumprimento das penas de traballo en beneficio da comunidade. O que pretendemos é tratar de facilitar un pouco máis as cousas en situacións bastante difíciles en moitos casos, de todo tipo. Conta con informe favorable de Servicios Sociais e de Secretaría, e por suposto tanto de Servicios Sociais como dos distintos departamentos no que se presta o servicio, gárdase a máxima discreción. E nada máis, Isabel, Ramón, e Ana, e Valentín. Logo pasamos a votación. Votos a favor. Moitas gracias. Siguiente punto, o punto número 4, expediente número 463/2021, reconhecimento de compatibilidade a empregado público para desenrolar actividades privadas. Bueno, é un caso máis que nos solicitan. En este caso, a solicitud de empregado interesado recoñécese a compatibilidade para desenrolar actividades privadas, o que entendemos. É un dereito que ten o personal das administracións públicas, está arreglado, por lo tanto, presentando a correspondiente solicitud polo interesado, se cumpre cos requisitos establecidos, que no presente caso, así é tal como informa o secretario, considero que debemos conceder por suposta compatibilidade ca actividade privada, sempre cando non afecta o funcionamento e o desenrolo no seu traballo no Concello, que entendo que non. Ben, nada máis, e sabe algún tema a tratar? Nada, estar de moita sorte na nova actividade privada que vai desenrolar. Ana? Non, nada. Iván aquí. Si eu llevo a decir unha cousiña, non sobre o particular, si que xa ve que se presentan as compatibilidades. Acórdase vostede que o trouxen aquí por unha comparecencia, por un tema parecido, se o alcalde non dá exemplo, naquel momento nin o gravou, nin nada, vostede firmou unha declaración responsable que non sabía ni siquiera o que estaba firmando. Hoxe en día está sucedendo o mismo, normal é que vostede dar exemplo e o fixer. Nada máis que nada, moitas gracias. Simplemente decir que non son personal do Concello de Laboral. Pero moitas gracias por desexamos de sorte a esta persona e que cumpra, bueno, as súas funcións dentro do Concello sin que se altere. Logo pasamos a votación, votos a favor. Siguiente punto, expediente número 78/2021, que é a solicitación do contrato de enerxía eléctrica aos servizos públicos e dependencias municipais. Bueno, como xa comentamos, cando se aprobou o expediente de contratación,
Este expediente tramítase a través dun acordo que asinamos o CAFEN, Federación Española de Municipios e Provincias, e solicitadas as ofertas e realizados os demás trámites a través da plataforma de contratación da FEN, das 3 ofertas que se presentaron, a única que se axustaba aos precios establecidos en este acordo, que é un acordo marco en Endesa Enerxía, xa que as outras, en algunhas tarifas, os precios eran moi superiores. Segundo a valoración da oferta, o precio ofertado por Endesa foi 157.559,30 euros anuais, polo que o aforro que vamos a ter vai ser considerable, xa que o importe anual do contrato valorouse en 320.337,14 euros. Este contrato terá un plazo de 5 anos, é dicir, que vamos a forrar case o 50% do que tiñamos. Entón, recordar que, como dixo no pleno anterior, este contrato ten unha prestación importante, xa que a empresa adxudicataria ademais ten obriga de presentarnos nun plazo máximo de 12 meses un estudio sobre a xeración de energía reactiva das diferentes instalacións e a valoración económica dos equipos necesarios para a súa minoración con obxecto de reducir as perturbacións que dita enerxía produce na rede eléctrica e o impacto económico na facturación. Ademais, contempla que o 50% será de enerxías renovables, contribuindo, además de baixar o CO2, a creación de emprego na nosa zona, na comunidade. E, bueno, nada máis, valorar o aforro que vamos a ter, máis do 50%, ou casi o 50%. E Isabel? Bendita a hora que nos adherimos ao convenio CAFEN, porque desta maneira foi a forma de sacar a licitación os contratos que hai tantos en situación irregular. Foi firmado no 2017, vostede trae no 2021, home, nunca é tarde se dita é boa, ese é un dito que o fai a señora Zamos. Nada máis que dicir. Agradeço o agradecemento. Non comí o dito. E Ana? Non, nada que dicir. Nada, reventar un poquinho o que dice Isabel, que desde o 17 hasta o 21, pois, o normal é que... Pero bueno, está, que é o que conta, e nos beneficiaremos todos. E darnos o novo tamén. Exactamente. Bueno, Non me sacas palabras, se elas iban dicir. Gracias, señora Clara. bueno, a usted. Bueno, pasamos a la votación deste punto. Votos a favor. Votos en contra. Abstencións. Está claro. Sí, son 7 a favor y 5 abstenciones. Ben, siguiente punto. Expediente número 468/2021, modificación orçamentaria na modalidade de crédito extraordinario, suplemento de crédito. Bueno, este expediente vai se financiar con cargo remanente de tesorería por un importe total de 459.916,35 euros, co fin de dotar as partidas existentes ou crear unhas novas para facer frente a diferentes gastos, ben sexa de facturas que non se puderon tramitar porque non había crédito no seu momento ou porque se presentaron no registro no presente ano 2021, a final de ano. Nada máis. Isabel? Sí. Non só ven de anos anteriores, senón tamén ven facturas do ano 2019. A ver como empezo, porque teño moitas cousas que dicir. Hai facturas do 2021 que eu considero que tamén cada concelleiro teria que ser responsable do seu gasto que fai, co cual xa se podería aportar no presuposto que se aprobou en abril. Nótase que están a facer un gasto incontrolado por parte das súas consellerías, sin contar se existen cartos á hora de facer as compras e prestar un servicio. Iso que vostedes dicía de facer 3 presupostos, á vista está que se pasa un pouco usted a torera. Quero facer mención que non lle neste lote de concelleiros que non controlan o gasto, aparto os que acaban de tomar posesión porque aínda non están, aínda non vemos os datos todavía, non? Cando outros concellos están utilizando o remanente de tesorería para facer unhas líneas de axuda
a sectores que nesta pandemia están necesitados diso, nosotros temos que facer, como sempre, a pagar facturas anteriores. E vou nombrar algunhas delas. Ano 2019. Eu pensaba que no ano 2019 vostede podía haber, non sei, unhas de axuda de emergencia, outras de cousas que un goberno socialista sempre fai ese tipo de políticas, pero non, vostede ten en reparación de asfalto, outro reparación de asfalto instantáneo con mortero de anclaje, 3.472, 2.897, 2018, coincide todas en maio do 19, que eu nas casualidades non creo, ano electoral. E a mí o que máis me choca, señor Muras, é que hai unha empresa, bueno, estas dúas empresas concretamente, pois débeselles 7.000 euros desde o 19 e non deben notar. E outra 5.500 e tampouco deben notar. Pois non sei, vostede notase, señor Muras, que de verdad non está facendo, como xa lle dixen, está facendo unha política murista, porque socialista de momento non, e parece que prevalece moito máis a forma de facer política e gestionar do Partido Popular. Seguimos. Diseño página web, 1.210 euros cada mes, e sigue sin actualizar, señor Muras, que yo levo dito pleno tras pleno. Gestión do Facebook, 302,50 euros ao mes, e todos sabemos que noticias están a poñer, moitas delas, permítame dicirlo, innecesarias. Sigo con facturas. Mire, vamos cos abogados, que sempre lle lo digo, señor alcalde, o ano pasado gastaron uns 35.000 euros en abogados. Vostede leva en consignación presupuestaria para o ano 2021 de presupuesto, partida presupuestaria de 6.000. Acabamos de pagar este ano xa 10.000, as contas non dan, xa que se esteña aprobando un presupuesto, que xa esteña empezando a facer modificacións presupuestarias, non me parece o máis idóneo. Pero seguimos. Temos facturas pendientes de abogados, 8.076 correspondentes a algunhas en reclamacións de sentencias. Ás veces costanos máis o abogado que a reclamación que fai calquera veciño que poida ter unha reclamación patrimonial. Sigo, señor Muras. Ahora vai me ter que explicar. Bueno, hai unha matrícula que está errónea. Ese coche non pertenece ao Concello. Digo yo porque vou ao que non hai un control tampouco do que se firma, do que se conforma. Hai un error nunha matrícula dun coche, porque ese coche non pertenece á flota que ten o Concello. Tamén yo digo, usted sabe que eu reviso todo, señor Muras, ou procuro. Agora vai me ter que explicar como é que levamos a reconocimiento extrajudicial a reparación da depuradora despasante. E digo, primeira certificación, 93.438,97. Primeira certificación, que entendo que é un error, que será a segunda certificación. Outro error, señor Muras. 29.586,11. Terceira certificación, 10.481,29. Proxecto da depuradora, 4.833,95. Un total de 138.340,32. Cando había unha consignación presupuestaria, un contrato de adxudicación. Explíqueme, ou explíqueme o concelleiro de Facenda. Despois, alumbrado de Navidad. Pois mira que temos a negra aquí neste concello co alumbrado de Navidad, porque a min constame que se houbo unha adxudicación no mes de agosto por parte da concelleira señora Bello, porque aínda trouxe unha moción o Partido Popular que eses cartos foran destinados ás mascarillas. Eses cartos estaban consignados. Explíquenme como agora temos que pagar con remanente de tesorería os 14.599,99 das luces de Navidad. Quero que me explique. Señor Muras, usted dixo cando aprobou o presupuesto, non me explayo moito máis porque no punto 7 non vou falar nada. Usted dixo que era un presupuesto, se o 2015 era un presupuesto real, este era moitísimo máis real. Mire, o presupuesto que usted acaba de aprobar é irreal, irrisorio e insostenible.
xa lle dixen que non vai a partida presupuestaria dos abogados aprobada no pleno dos presupostos. Señor Penabad, vostede estáse dando conta que está facendo unha política murista, por chamarlle algo. Desde logo vostede non representa para nada a ideoloxía socialista, e a vista está en todos anos tras anos e anos tras anos este tipo de facer política. E además, sobre todo, é unha política murista, porque agora mesmo vostede cargouse en estes últimos anos aos verdadeiros socialistas. Sigue facendo unha política autoritaria, dictatorial, dereita. Mire, agora mesmo, se usted sabe contar e sabe perfectamente, este pode quedar, usted non falou, usted está en minoría, ten menos concelleiros, usted non falou ca oposición para intentar salvar estes reconocimientos extrajudiciales. Usted sempre utiliza o mismo, victimismo, a oposición non me deixa facer nada, todo mentiras. Ese é o seu discurso. E xa estamos cansados dese discurso, señor Muras. Mire, de verdad, non lle bota culpa aos demais. Vostede non é digno de estar aí. Vostede non é digno da xente que o votou. Xa non digo que non o votou, nin do que o votou. Non é digno. Ortigueira está nunha situación que estaba en situación clínicamente, podíamosla decir, en coma. Ahora mesmo está en cuidados paliativos e sin posibilidade de un tratamento experimental. Señor Muras, recapacite. A oposición tuvo desde o primeiro momento, desde o minuto 1. Nos siguientes puntos, que tamén nos trae a pleno, vostede, bueno, a mí debe meter bloqueada, pero o teléfono eu entendo, pero eu creo que os demás tampouco se pon vostede en contacto cos demais. Isto é un traballo de todos, dos 13, sempre o dixemos, aunque teñamos ideologías distintas, porque todos estamos pos beneficios dos veciños e das veciñas do Concello de Ortigueira. Non teño nada máis que dicirle, señor Muras. Moitas gracias. Diana. Sí, bueno, eu tamén vou facer agora unha exposición, xa dou por exposto o punto siguiente, porque o recoñecemento sobre as mesmas facturas, non? Bueno, a verdad que estamos falando dunha cantidad considerable, é dicir, estamos falando aquí de 460.000 euros nunha modificación de crédito, en un recoñecemento extrajudicial de crédito, de facturas que parece que quedaron aí pendentes do ano pasado, non? Evidentemente, 460.000 euros, como decía, unha cantidad suficientemente elevada, e vistas as facturas, a maior parte das facturas que veñen aquí recollidas, non se pode decir que correspondan con gastos extraordinarios cos que non se conten, porque, eso revisado, a maioría son facturas de telefonía, facturas de gasoil, facturas de electricidade, facturas de Sogama sobre a recollida do lixo ou facturas de xestión do punto limpo. Co cual, son gastos que recurrentes do Concello e gastos que hai que ter en conta en calquer presuposto, en calquer presuposto de calquer Concello, non? Tampouco as asistencias a plenos que veñen aquí, que son, non sei se sobre 20.000 euros, é un gasto extraordinario, un gasto que non se tivera en conta, porque estas indemnizacións as aprobamos hai 2 anos, no primeiro pleno desta legislatura. Como decía, é unha cantidad que supón, se revisamos o presuposto deste ano, supón o 8% do presuposto total que aprobamos para o ano 2021. O 8% é unha cantidad suficientemente elevada como para ter en conta e para traer un recoñecemento extrajudicial de crédito desta cantidad. Como decimos sempre nosotros nestos temas, evidentemente non nos podemos opoñer, porque isto, opoñernos, suporía que a xente que sí que cumpliu co seu traballo e fixo o seu traballo como tiña que facer, que encima, que xa leva esperando moitos meses, que encima que non cobrase, non? Pero dende logo, evidentemente isto non pode ser a forma de traballar dun concello, e menos dun concello como este. Teñen vostedes, emplazo aquí ao concelleiro de Facenda, que colleu o cargo hai pouco, a que melloren este tema, que lle den unha volta vendada a como se fan as cousas neste concello, porque hai moito que mellorar,
na forma de traballar, na forma de funcionar, na forma de recoller todos estes gastos que temos que levar a un recoñecemento extrajudicial de crédito. Eu confío en que este novo presuposto que aprobamos hai uns meses nos axude un pouco a que nos sirva non só para, como decimos sempre, para as subvencións das Promor ou da cofradía ou para sacar a licitación da piscina, sino que nos axude tamén a poñer un pouco de cordura e de sentido común na forma de facer as cousas e de levar as contas municipais. Muchas gracias. Muchas gracias, señor alcalde. Señora Rego, o Partido Popular fai políticas sociales. Non sei o señor Muras, que sei que non, pero nosotros sí. Dito isto, 459.000, casi 460.000 euros. Eu me acordo, teño memoria, en la que levo centros de demencias, eu na teño por ahora, gracias a Dios, e a señora Audi, en pleno ano pasado, nos dixo que naquel pleno que levaba tamén unha cantidad importante de cartos, nos dixo que se iban a acabar, que xa estaban as facturas xa completamente ao día e que non había facturas antiguas e tal. O caixón ten que ser un furado negro moi profundo, porque vemos facturas do ano 19 outra vez, vemos moitísimas facturas, hasta o punto de que son casi medio millón de euros, ¿no? Que eso seguramente os veciños estarán pensando ahora, é unha cantidad bastante importante. Me chamou a atención, señor alcalde, para non aburrir a nosa audiencia, aos nosos veciños, porque xa nos, seguramente está comigo, que a señora Isabel Rego lle pormenorizou bastante un pouquinho como está este tema das facturas que nos trouxe vostede aquí, que son moitísimas, que tuvemos que mirar unha a unha a ver como eran e demais, pero me chamaron a atención dúas, que lle vou a leer para que a xente máis ou menos sepa en que nos estamos movendo. Temos dúas, sobre un montante de 1.800 euros cada unha de mascarillas FFP2, non? Está todo correcto, pero é que as estamos pagando a 1,90, é unha factura de decembro, as dúas son de decembro, do ano pasado, por supuesto, do ano 20, e, claro, a nosotros nos chama a atención 1.000 unidades, pois, que lle saque vostede un precio de 1,80 euros, pois nos parece un poquito tal. Por supuesto non lo hizo aquí, non las comprou aquí, las compramos en Narón, me parece, e chamamos ás farmacias a ver se pedíramos presupuesto, tal, tampouco, non pedimos presupuestos, non pedimos absolutamente nada e demais, e como sempre, en Ortigueira sempre compramos fora, ojalá os das Pontes, por exemplo, veñan comprar aquí, a mí me facería moita ilusión. E despois temos outra, que lle falo para períodos medios de pago, estes 50 días que decía Aui e tal, de un señor que tenemos presente, que se llama Salgueiro Rego Antonio José, que é o que nos está grabando. Non se poden dar os nombres. Bueno, pois ven aquí marcar. Pero non se poden. Bueno, pois este señor, que é un veciño noso, presenta unha factura en setembro e a vai a cobrar, escoite vostede que dice en 59 días. Bueno, pois este señor vai a cobrar a factura, seguramente con suerte en junio. En junio. Pois a mí me explique, porque aquí desas hai un porrón delas, pero a mí me explique como desde setembro, que se presenta a factura o día 21 do 9, como este señor pois está sin cobrar. O sea, os autónomos deste pueblo ainda encima nos están financiando a administración. Pois isto é intolerable, señor alcalde. E ainda encima o que dice a señora Rego é certo. Chega aquí con todo isto, non nos avisa de nada, e se non lo votamos, somos malos, porque non cobran. Entonces, claro, va usted a hablar con ellos, es que el Partido Popular es malísimo, el Partido Popular no quiere, e el Partido Popular no, é su gestión, señor alcalde. Porque este señor e outros non cobran porque vostede non o paga. Pero non é polo Partido Popular, que nosotros non somos concelleiros de Facenda, nin, non? É vostede o que ten a potestade para poder agilizar todas estas cuestións. E non o fai. E le comentamos sobre o presuposto, que tamén unha línea solamente. E dixemos no seu momento que, claro, o presuposto que presentábamos, 70.000 euros na piscina, con a piscina vacía e cerrada, pues, nos parecía unha broma, non? Ahora vemos cos abogados. Vostede presupostou para todo o ano 21 6.000 euros en abogados e resulta que a día de hoxe levamos 10.000. Entonces, vostede está tomando o pelo sempre. Pero bueno, non teño nada máis que decir, señor alcalde. Moitas gracias.
Gracias. Bueno, vamos a ver. Un pouquinho de demagogia de todos, está ben. Eu entendo a parte da oposición porque eu fixen o mismo. Entonces, fixen o mismo e o mellor ainda o fixen peor, ¿no? Pero bueno, a verdad é unha sola. Eu todos os anos vim aquí reconocimientos extrajudiciais de crédito desde que me metí en política no ano 2011 e a principios de ano sempre houve o mismo reconocimiento extrajudicial de crédito. E se revisamos os de 2000 en adiante, Ana, son peores que este, algúns. E foise salindo adiante, nós vamos ir saindo tamén. E digolle que a xestión neste Concello non é a mesma, é bastante mellor que naquela. E voulle dicir por qué. Bueno, partindo de que temos un presuposto prorrogado, no que vin aquí moitas veces no pleno, cando íbamos a sacar un presuposto novo porque había un presuposto prorrogado que non se adaptaba á realidade, todo se olvidas. Así que está, o presuposto aprobado, xa temos un presuposto novo aprobado e xa está. Claro que tiñamos un presuposto prorrogado que non se adaptaba á realidade, por eso pasan un millón estas cousas, non? Estes gastos que levamos aquí son gastos que na súa maioría non se puderon tramitar no ano 2020, por coincidir con finales de ano algúns, se se metesen directamente o orzamento que aprobamos no ano 2021, limitaría sensiblemente o mesmo, por eso se acuda unha modificación orzamentaria financiada con remanente de tesorería como permite a lei e como se fai en todos os sitios. Na Diputación, en todas as diputacións, no Cabildo, na Xunta, no Concello, en todos os sitios se leva un reconocimiento extrajudicial de crédito a principios de ano. Bueno, dicirlle, si se leva asistencias a plenos tamén, non depende, temos un servicio de intervención que funciona agora moi ben, antes non funcionou tan ben, pero bueno, hai cousas que non son culpa directa de nin do alcalde nin do goberno, nin que o alcalde sexa o responsable de todo. Se hai algún error dunha matrícula dun coche, eso non o escribo ao alcalde. O mellor pasou, hai que revisalo, e como lle dixen moitas veces, se alguna vez detecta algo caduca, pois está ben e Sin lupa, sin lupa. Vou que a min agradecele que eu eso valoro en vostede, vale? Despois, hai moitas facturas a revisar, moitas facturas de electricidade a revisar, agora non vamos a ter ese problema, pero tuvemos moitos problemas nese sentido, tamén de gasois, de todo. Bueno, agora temos un novo presuposto, e con o novo presuposto pois xa nos vamos a poder adaptar á realidade bastante. Facturas de caixón, e digoles públicamente que aquí non hai facturas de caixón. Houve moitas facturas de caixón, atopámonos moitas, foi difícil salirnos desa situación, pero salimos. Despois, sona moi ben dicir que vamos a pagar agora un reconhecemento extrajudicial por 460.000 euros, que debemos 460.000 euros, sí, claro, de un presuposto que vai partida a partida e que ten un montante final e que hai que encaixar cada gasto na súa partida. A veces podes encaixar e outras veces contablemente, como sabe vostede, señor Rego, que o fixo non se sabe, non se pode encaixar, porque non o permite a lei. Pero vamos a algo que non lle soen decir a ningún. Resolución número 2021-2029, polo que se aproba a liquidación do orzamento municipal do exercicio económico 2020, con un resultado de remanente de tesorería de 2.377.572,47 euros, dos cales vamos a quitar este 2.377.000 son de aforro, non lle lo din a ningún. E destes 2.377.000 euros que aforramos o ano pasado, vamos a pagar estes 459.916 que estaban digamos que mal encaixados no presuposto que entraron a final de ano. Esa é a verdade. E o resto, non. Entende? Ahora, podemos dicir o que sea, podemos criticar que o goberno que non estou orgulloso da xestión económica que é ao 100% que levamos no ano 2020. Non foi mala, pero, como digo vostede, señora Franco, pode ser moitísimo mellor. E o que queremos é que sexa mellor. Agora temos un presuposto novo, con as partidas xa adaptadas á realidade, como dixen, da Ortigueira, algunha variará. A nosa intención é non gastar en abogados máis do que está aí.
Se hai que gastar máis, pódese facer unha modificación que non pasa nada, unha transferencia de crédito, non pasa nada. Esperemos non ter que gastar máis do que está posto aí. Como saben vostedes, o presuposto é un documento teórico estimativo e un guión de traballo. E sobre ese guión de traballo, que debe ser o máis realista posible, temos que actuar. E do resto, pois nada máis, intentaremos facelo o mellor posible. Para o ano que ven, como todos os concellos e todas as diputacións, vamos a ter outro recoñecemento extrajudicial de crédito. Se é inferior a 460.000 euros, quere dicir que fomos capaces de axustar en cada partida o máximo posible. E do resto, pois nada máis. Despois, bueno, Valentín, non sei, non se pode dar nombres de proveedores en ningún momento. Bueno, entendo, non foi a propósito, entendo perfectamente e xa está, e pido disculpas. Despois, Que pague. bueno, estou sendo correcto, de veras disculpas deberás pedir usted. Sí, no, pero digo que pague. Bueno, vale. Eu digo E para que despois, o resto, pois bueno, hai moitos gastos de diferentes partidas, bueno, o funcionamento do Concello día a día. Esperaremos que isto mellore. Despois, no tema político, Isabel, se é socialista, se non é socialista, vexo de facer moita campaña. Bueno, cada un é como é. Entón, eu intento facer as cousas o mellor posible dentro do que se me permite. Despois, en campaña electoral, dentro de 2 anos, ou antes, en algún proceso orgánico que poida ter por aí, que o tendrá, pois en ese momento, pois véndase políticamente como pode. Aquí estamos no pleno do Concello de Ortigueira para aprobar unha relación de facturas de proveedores e que, bueno, que se trate precisamente de eso, que cobren, pois canto antes. E nada máis, para a miña parte, nada máis, se queréis pasamos a votación. Pasamos a votación ou pode facerle algún tipo de... Sí, se queréis, sí, sen problema. Sí, entonces vostede acaba de garantizarnos que non vai haber ningún reconocimiento extrajudicial este ano, porque o dixo, como que non? Está grabado, usted dixo, o ano que ven volverá a haber outro reconocimiento extrajudicial. Correcto, a principios de ano todos os Vale, anos hai un reconocimiento extrajudicial. Iso contando que vostede sea capaz de sacar outro presuposto. Xa lle dixen antes que non é facer política socialista ni nada. Xa lle dixen cando se aprobou o pleno. Os presupostos marcan a ideoloxía política do grupo que esteña gobernando. Mire, os órganos internos que está dicindo vostede, eso son cousas súas. Esa é a súa guerra, non é miña, señor. Ten bastante vostede, eu na teño. Eu xa hai tempo que xa lle dixen que non estou nesa guerra, gracias a Dios. Despois, esas facturas de queixón, por iso dicía eu que vostede aprendeu moito do Partido Popular, sinto dicirlle, o señor Calvín, eu que quere que lle diga, foron moitos anos, e cando fai fala das facturas de queixón, por iso eu creo que se arrima moito máis a esa política e non a socialista, pero simplemente por iso. E eu tamén lles vou facer un chamamento aos proveedores locales. Se de verdade lles interesa seguir vendendo para o Concello de Ortigueira para non ter que pasar por esta situación lamentable que sempre temos que andar cos reconocimientos extrajudiciales. E señor alcalde, non me diga a min demagoxia, porque a demagoxia para vostede é o seu fuerte. E a cuestión de a verdade tampouco non é moi fuerte para vostede decir a verdade. Non teño máis nada que decir. Ben, moitas gracias. Sí, quedou unha cousa. Sí, pode decir. Sí, perdón, quedou unha cousa. Bueno, a miña postura aquí vai ser a abstención, señor Muras. Ainda que vostede non conta conmigo, nin cos demais para saber a intención de voto. E volvo a repetirlle os de xente que ten vostede no seu grupo de goberno, que lles falta xente. Por a sencilla razón que cando están estas facturas todavía non hai un presupuesto aprobado, e entón entendo que xa lle digo que as facturas do 21 eu prefería meterlas do presuposto, pero voulle dar esta tregua. Pero eu comprometo-me aquí en que, por iso lles digo aos proveedores, fai un chamamento que sean eles tamén conscientes de se lles interesa vender para o Concello de Ortigueira. E Isabel Rego non vai volver a votar a favor dun reconocimiento extrajudicial cando hai un presuposto en vigor. Digo yo, ahora mismo. Non pode ser responsabilidade miña, non é. É a súa gestión, é o concelleiro de Facenda.
non é da oposición. Ben, moitas gracias. Ana. No, non teño nada que decir. No, solamente decirle, señor alcalde, que o tema dos abogados e do presupuesto xa se superou. É dicir, non é que se supere, non, xa está superado. Entón, é o que lle digo eu, e o que dice vostede que o presupuesto é un guión de traballo, e xa lle oí moitas máis veces que as mocións son declaracións de intencións, eu non sei que facemos aquí. Pois presentamos mocións, non se fan porque son declaracións de intencións. O presupuesto é un guión de traballo, entón cada un fai o que lle dá a gana. Pois oiga, ten aí razón a señora Isabel Rego. Oiga, hai un presupuesto que sea realista. Ahora, un corte e pega, xa lle dixen eu varias veces, e por iso non lle dixemos que sí a ese presupuesto, porque era de coña. Por iso tal. E señora Rego, home, eu non sei as facturas que deixaron ou non deixaron, eu espero que non deixaran ninguna, que me faltaría a mí por ver se as deixaron ou non. Pero eu aquí xa lle dixe que a señora Auri dixo que xa non había factura ninguna de anos pasados, e estou vendo do ano 19. Entón, ese caixón, non sei se é o mismo, pero é moi profundo. Por eso lle dicía. Moitas gracias, señor alcalde. Ben, bueno, simplemente aclarar que lle volvo a decir que o presuposto é un proxecto. É un proxecto de traballo. Chámolle guión, chámose proxecto, chámolle como que adáptase o máis posible á realidade, porque vaise traballando sobre os resultados dos anos anteriores e non é iso. Despois as mocións, efectivamente, as mocións son intencións políticas, vale? Non é outra cosa. Pero iso non lle lo digo eu, iso dillo a lei. E despois, señora Rego, eu digolle que os proveedores e as empresas do Concello de Ortigueira están encantadas de traballar para o Concello. Estarían máis encantadas de cobrar, Vou pero... dicir, é cada vez máis, este ano fixeronse traballos que xa están cobrados. Sin ningún problema. Estas, alguna cousa tendrían, pois, se foi metida a final de ano, bueno, o que sea, pero entraron a recoñecemento. E outras estánse revisando, simplemente. Esperemos a que avance máis. Creo que este punto xa debatimos bastante, simplemente hai que aclarar, bueno, outra cousa que nunca vin a un político decirlle, en primer lugar, dicirle a unha empresa ortigueira se quere vender para o Concello ou non. En segundo, decir que cando venha aquí un recoñecemento desta subvención de crédito, o seu voto vai ser en contra. Está ben, nunca o oíre. Pero bueno, vamos a pasamos a votación. Nos aforramos 2.377.000, que son moitos cargos. Eso é o importante do punto. Importantísimo. Pasamos logo a votación. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Ben, pasamos logo ao seguinte punto que está relacionado con este, que o expediente número 466/2021, que é o recoñecemento extrajudicial de crédito. Bueno, son os mesmos gastos que o expediente anterior, pero temos que facer a votación para pagar aos acreedores unha vez que entre en vigor a modificación orzamentaria. Bueno, xa sabéis como funciona. Logo, queréis algo máis ou pasamos a as intervencións que se fixeron agora? Xa está. Ben, bueno, votación logo. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Vale. Bueno, agora temos mocións de urxencia. Bueno, temos que votar a urxencia, entonces vamos a comentar as mocións e despois o de sempre. Vemos a ver si procede urxencias, non procede a través de votación. Esta moción de urxencia é o expediente número 240/2021, que é a aprobación inicial da ordenanza pola que se establece o réxime transitorio de ocupación de dominio público municipal por instalacións desmontables vinculadas ao hostelería. Bueno, como comentei no pleno anterior, a aprobación deste regulamento transitorio era a mellor solución que se podía adoptar de xeito inmediato. E se aprobase daquela, agora estaría a piques de entrar en vigor e teríamos a posibilidade de poder conceder licencias para a instalación de terrazas en espacios públicos, que co regulamento do ano 2004, vixente na actualidade, non está permitido, tal como en plazas, aparcamentos, etc. Daí a urxencia, xa perdemos un tempo valioso ao non ser aprobado no pleno do anterior, no pleno do mes de marzo, porque se ordenou a retirada e votación da retirada. O texto do regulamento transitorio é sobradamente coñecido polos hosteleiros e pola cidadanía en general, xa que é o mesmo que se aprobou o ano pasado.
O único que variaba era a data da súa vixencia. Antes, pois, poñíamos o 31 de diciembre, agora, neste, pois, vai fin de pandemia. Por iso se volvía a levar no pleno do mes de marzo. E, polo tanto, estivo en exposición pública durante un plazo de 30 días previo anuncio no Boletín Oficial da Provincia do 30 de xuño de 2020 e o seu texto íntegro publicouse no Boletín Oficial da Provincia do 20 de agosto do mismo ano. Como saben, durante o período de exposición ao público non se presentaron alegacións, polo que estimo que é un texto completamente válido e satisfactorio para o sector, como intentei explicar no pleno de marzo. Deixalo sobre a mesa non era necesario nin si aportar nada novo como ao final así sucedeu. Reitero que este regulamento é transitorio, é totalmente independente do expediente que se está a tramitar para consensuar e aprobar un regulamento definitivo que perfectamente se pode tramitar paralelamente. A instalación das terrazas require de varios trámites. O primeiro é a concesión da autorización para o uso do dominio público, sendo de aplicación actualmente o regulamento do ano 2004, que é bastante restrictivo, xa que non contempla instalacións en sitios distintos ás fachadas dos locais, daí que a urxencia de aprobar este regulamento transitorio, xa que para a súa entrada en vigor, primeiro debe estar exposto ao público durante 30 días dende a súa publicación no Boletín Oficial da Provincia e no caso de que se presenten alegacións volver novamente a pleno para resolvelas e posteriormente publicar o texto no íntegro no Boletín Oficial da Provincia de novo. É dicir, que se hoxe se aprobara inicialmente, podería entrar en vigor a principios de xullo, podendo estar xa agora en vigor. Pero, bueno, o motivo que alegaban nese momento de deixar o regulamento sobre a mesa foi que non se realizara o trámite de audiencia previa, pero neste caso, repito, é o mesmo texto que xa estivo ano pasado exposto ao público por un plazo de 30 días, sin que se presentaran alegacións e tamén se publicou o texto íntegro no Boletín Oficial da Provincia e volverase a someter a exposición pública, polo que as persoas interesadas poderían presentar alegacións. A redacción e aprobación do regulamento definitivo para o que, como saben, habeuse un prazo para as persoas interesadas que poidesen presentar suxerencias e non se presentou ninguna. Agora, os servizos técnicos están a redactar, están na fase de borrador previo do documento e comunícolles que se atopan con bastantes problemas, xa que hai que conciliar a lei de solo, lei de accesibilidade, a de emisión de ruídos novas a maiores dentro do ano 2004 que non as había. Logo saldrá un documento definitivo, un borrador definitivo, que se abrirá un prazo de 5 días para que as persoas interesadas presenten suxerencias e, posteriormente, o informe dos servicios técnicos e xurídicos para sometelo ao pleno para a súa aprobación inicial. E, seguidamente, os trámites de exposición pública durante 30 días, dende a publicación do anuncio no Boletín Oficial da Provincia e a aprobación definitiva e publicación do texto íntegro no Boletín Oficial da Provincia. É dicir, que estamos a falar de algo máis de 3 meses e ese non é o gran problema. Despois, o gran problema será as adaptacións e o cumprimento da lei en plena temporada de traballo, que é o que lles dixen no pleno anterior e o que lles pretendo transmitir e non o consegui. Por outra, a ver se hoxe se consigue. Por outra banda, o artigo 41 da Lei 9 de 2013 de Emprendemento e Competitividade de Galicia establece que será precisa a licencia municipal de autorización ou autorización autonómica entre outras actividades, la instalación de terrazas al aire libre o en la vía pública anexas al establecimiento abierto al público. Bueno, este artigo é de aplicación tanto a terrazas instaladas en dominio público como en terrenos privados e require que no seu caso se obteñan todas as autorizacións sectoriais que, dende logo, require autorización para ocupar ese espacio. Ao final está a tasa por ocupación de vía pública, que no pleno pasado aprobouse a modificación da ordenanza fiscal co fin de eximir este ano do pagamento da mesma. Esta ordenanza está en exposición pública hasta o 7 de maio do 2021 e a partir de aí, se non hai reclamacións, publícase o texto íntegro no Boletín Oficial da Provincia e entrará en vigor. Ata entonces está en vigor a ordenanza fiscal que establece unha tasa por mesas e 4 sillas. Bueno, reitero que a urxencia da aprobación do regulamento transitorio está justificada
Como xa dixen en varias ocasións, porque co regulamento do 2004 non se pode autorizar terrazas en moitos espacios públicos. E con este regulamento, sí. Polo que sería necesario telo en vigor para regularizar o antes posible a situación das terrazas e solucionar esos problemas que teñen na súa medida. É o mesmo que se dixo no pleno anterior. Exactamente o mesmo. Da outra vez decideuse retirar o punto, agora volvémoslo a traer. A ordenanza nova, cando sexa o seu momento, vai ocasionar moitos problemas e non estamos en condicións de poñer os hosteleros en problemas. Simplemente, esa é a urxencia, vamos a votar a urxencia, se o consideran, que é urxente ou non, e logo, pois poderemos debatir o fondo todo o que queiran vostedes. Bueno, votos a favor da urxencia, prospera a urxencia, e bueno, está falado o tema e non sei que non teño moito máis que decir. Simplemente dicir que en canto ao fondo do asunto, estimo que este regulamento que se someta a aprobación agora dá solucións á problemática que temos, e polo tanto os titulares de establecementos, polo menos a maioría, que ademais teñen un texto bastante coñecido, poderían solucionar o problema que teñen neste momento. Simplemente, pois eso, a ver se somos capaces de ter un sentido institucional ou como se queira chamar en este momento. Vamos a ver. Isabel, ten a palabra. Vamos a ver. O problema das terrazas generou vostede no bando do 2019. Di que non ten máis nada que dicir. O que tiña que dicir era, cando quedou como punto aplazado no pleno do día 11, o día seguinte, convocar, porque a crispación xa estaba montada, isto non apareceu novo, convocar os hosteleros e dicirles o que había. Isto non é o mismo que o que trouxe vostede o ano pasado. O ano pasado, refiro-me ao informe de secretaría, porque parece que vostede non lee. O que diga vostede non ten nada, non é importante. O importante son os informes dos técnicos. E aquí a secretaría. E dice, que o volvemos a traer o mismo. Ojo, dice, pese a todo, bótase de menos unha xustificación máis sólida para pretender omitir os trámites de consulta previa e información pública previstos no artigo 133, dado que a situación de emerxencia pública convocado. Bueno, en resumidas, que polo tanto xa estamos ante unha situación de unha administración dilixente non podía prever. Quero dicir, esa é a diferencia. Por iso se queda encima desa mesa. Por que máis? Porque hai unha comunicación que se lle fai a ACO que nos encontramos con ela aquí. Que a día de hoxe ACO ainda non recibeu esa notificación pola vía electrónica. Que ningún hostelero tuvo conocimiento de nada. Que vostede desde o pleno anterior, desde o 11 de marzo, non fixo absolutamente nada. Nin se reuneu cos hosteleros. A crispación dos hosteleros creou na vostede. Non a está creando a oposición. E se tanto querría solucionar este problema, agora vou dicir aos hosteleros, se o señor alcalde quixera solucionar este problema, pois isto ven por urgencia. Nosotros houve unha comisión o día 30, se a quere meter, porque na incluye na orden do día cando convoca o pleno. Pois non, o señor Muras mete por urgencia hoxe ás 3 da tarde. Hoxe ás 3 da tarde. É o que fai o señor Muras. Este é o xeito de que como actúa ante un problema que teñen os hosteleros. E cal é o problema? Porque non nos dixo, volvo a repetir, a mí non me chamou. Eu non sei se aos demais membros da oposición os chamou para dicirlles que o pretendía volver a poñer. Que volvía a poñer. Aquí básase en que os hosteleros non eran coñecedores. E vostede non tiña idea nin de traílo agora tamén, que eu coñezo, señor Muras. O que pasa que empezou a haber unha crispación, empezaron a escoitar unhas voces, e vostede dixo, pois vou meter por urgencia. E ya soluciona o problema. Vitimismo, señor Muras, vitimismo. Mira, deixe de vitimizarse e empeza a traballar. E deixe de enredar, que é o que está facendo. Enredando. Señores hosteleros, a culpa disto que non se solucione é do señor alcalde, que para iso é o alcalde. Sigo dicindo, está nun sitio que non tendría que estar, pero é o que nos tocou. Entonces, solución. En que nos vamos basar? En que parece ser que os hosteleros polos cauces oficiales non solicitaron
ningunha medida, pero que tampouco tuveron acceso a este borrador, porque nadie se lle deu. Usted di que é igual que o do ano pasado, pero eles tampouco o saben. Xa lle dixe na comisión, cando a señora Franco sacou o tema, que tampouco vostede o quería sacar, que é un problema e que lle hai que dar unha solución aos hosteleros. Isto non é panacea. A crispación creouna vostede co bando do ano 2019 e non fixo nada. É máis, é que desde o 11 de marzo non fixo absolutamente nada. Nada, e van 2 meses. O sea, nada. Non se pone nervioso. Nada, non fixo absolutamente nada. Entonces, e é máis, se vostede cree que estamos equivocados, porque non nos chama e nos dice, mirade, é necesario, falei cos hosteleros, tal. Iso non é o que nos din a nosotros. Os hosteleros non saben dos outros. O sea, usted cree que de verdad así se pode gestionar un problema? Usted cree que isto se gestiona así, señor Muras? De verdad, botándonos outra vez a culpa a nosotros. Porque é o que pretende. Volvo a dicir, se tan importante é, porque non leva xa na convocatoria de pleno e nos enteramos hoxe, porque miramos, porque como xa sabemos como é vostede, de improvisado, sabe? Como xa o conocemos, pois ás 3 da tarde meteu todo o expediente, que volva a repetir, que é o mismo que el trouxo o día 11, porque non foi capaz de facer absolutamente nada. Non foi capaz nin de dicírnolo a nosotros, con iso xa lles digo todo. Non teño máis nada que dicir, señor Moras. Non foi moi... Non, xa sabe como sou eu. Gracias, señor alcalde. Desculpa un momento, despois olvídame das cousas. E non me gusta. Vamos a ver. O documento é o mesmo. Exactamente o mesmo. Pero vostede pode contestar por separado. Señor secretario, eu non sei se isto é... Eu podo contestar iso. No, non é así. Non é así. Usted é portavoz, aquí tiene que haber un portavoz e un turno. Pode manter o silencio. No, pero que se lo diga el señor secretario. No, que se lo diga el señor... Nivel institucional, señor Muras. Nivel institucional. Primeira chamada a atención. Muy bien, muy bien. Anote, por favor, primeira chamada a atención. E a parte que hace falta el reglamento. O señor Valentín anote yo. Muy bien. Continúe. Vamos a ver, voy a contestar, señora Rey. A min elixeu o povo. Entende? Pídolle que haga silencio. Elixeu o povo para ser o alcalde de todos. E así o estou facendo. Levo tempo facendo así. No. Bueno, voulle dicir, o documento é o mesmo, como lle dixen antes, que o do mes de agosto do ano pasado. O mesmo documento. É o mesmo, o único que cambia é a data. En vez de 31 de diciembre, agora este documento vai hasta final de pandemia. Ese é o que hai. En este tempo redactouse un borrador. En este tempo, 11 de marzo en adiante, como digo vostede, traballouse e redactouse un borrador. Ahora mismo hai un borrador previo con unha serie de problemas que teremos que tratar si cos hosteleros en ese momento, reunireime con eles, explicareilles cal é a súa problemática particular e xa veremos como podemos resolver. Non en período de traballo como están agora. Agora hai que deixalos traballar e ganar cartos. Despois vou dicir que, sí, efectivamente, ven por urgencia. Da outra vez, este mismo documento veu dentro da orden do día. E ca súa capacidade de poder facelo, votaron a retirada do documento da orden do día. Desta vez, decidín traelo por urgencia, para que votásemos a urgencia. Simplemente, saber se vostedes consideran que isto é urgente ou podemos deixar outros 2 meses e medio máis, como se fixo da outra vez. Porque o documento é o mismo e volvemos a estar outra vez na mesma situación. Daquela vez había unha concentración, unha reunión de hosteleros, viñeron, baixei, falei con eles, expliqueilles a situación, dixenlles que levábamos dentro do orden do día un documento que podía solucionar o seu problema, subín e vostedes votaron a retirada do punto. Eso é o tema. A culpa pode ser do alcalde, pero a verdade ten que salir e ten que estar sobre a mesa. Tamén o documento quedou sobre a mesa.
non lle teño que dicir nada máis ao respecto. Vai ter a palabra a Por señora Ana Franco. alusións, Vai ter a por palabra alusións, Ana Franco. Señora Ana Franco ten a palabra. bueno, digo yo despois do outro, non pasa nada. Ten capacidade para esperar. Por favor. Gracias, Ana. señor alcalde. Bueno, creo que todo isto que deixa en evidencia que neste Concello temos un problema grave, moi grave de comunicación. Bueno, normalmente, bueno, cando hai varios interactuantes nunha mesma historia, pois cada un conta a historia según lle vai nela, non? No mellor dos casos, pois a historia conta para que lle favorezca máis e no peor dos casos, pois para que perjudique máis aos demais, non? Pero vamos facer un pouco de memoria para decir exactamente que foi o que pasou en canto a esta ordenanza que establece un réxime transitorio para as terrazas. En marzo, no pleno ordinario que tiñamos convocado en marzo, na comisión previa ao pleno, atopámonos con esta documentación por urxencia. Non estaba metida no orde do día, ou non sei se se meteu tamén o mismo día, pero atopámonos con isto por urxencia. Ninguén nos avisou de que isto se iba a meter na comisión. Esa foi, digamos, a primeira sorpresa que nos atopamos, a primeira falta de comunicación que tuvemos nese mes de marzo. Cando chegamos ao pleno, uns días despois, nos atopamos con outra sorpresa, que era unha providencia da alcaldía, que xa naquel momento leímos algunha das cousas que decía na providencia, na que se lle daba aos hosteleiros e ás asociacións relacionadas co tema das terrazas un prazo de 10 días para que fixeran alegacións de cara a facer un regulamento e a recoller as suxerencias que eles, como máis afectados, tiveran para facer ese reglamento. E na mesma providencia, o Concello dábase, pasados ese prazo de 10 días, outro prazo máximo de 10 días para facer o borrador do regulamento. De isto tampouco se nos comunicou nada, nos atopamos pois tamén de sorpresa, casi subindo as escaleiras para asistir ao pleno. Bueno, pois todo isto pensado rapidamente no tempo que nos deu para pensar, pois o tempo que subimos as escaleiras e nos sentamos, pensamos que non era moi coherente aprobar un reglamento ese día, cando nun prazo de 3 ou 4 semanas como máximo se iba a aprobar outro xa coas aportacións que fixeran os hosteleiros e consensuado con eles. Recordo que había unha manifestación abaixo con eles, recordo que foi unha etapa complicada porque non sabían se podían abrir as terrazas ou non, se abrían só o 30%, os interiores estaban cerrados, estaban pasando un momento moi complicado e estaban sumidos nunha, digamos, inseguridade xurídica porque non sabían o que podían facer coas terrazas ou non. Entonces, en todo este berenjenal co que nos atopamos, nosotros o que pedimos daquela foi que deixáramos de riba da mesa esta ordenanza, este réxime especial transitorio, para que os hosteleiros fixeran as súas propostas nese prazo de 3 ou 4 semanas se pudese aprobar o regulamento definitivo acordado con eles. E volvo a repetir, non votamos en contra desta ordenanza. Dixemos que a apartábamos e que esperábamos a que se fixesen as aportacións. E máis, eu recordo, non sei se está na acta ou non está na acta, pero eu recordo que falamos de que se non había aportacións, nosotros, os 3 partidos da oposición, estábamos dispostos a vir dun día para outro a que se nos convocase a un pleno extraordinario para volver a traer isto e aprobarlo. É dicir, non hai que esperar 2 meses para volver a traer isto. Se aos 10 días, como efectivamente pasou, non houbo ningún tipo de proposta por parte dos hosteleiros, pasado ese prazo de 10 días, se nos convocaba por urxencia, diríamos todos, sin problema ningún, e aprobaríamos isto, estaría aprobado, pois ao mellor non o 11 de marzo, pero sí o 25 de marzo. Ben, isto tampouco non se fixo. Bueno, a seguinte sorpresa, pois é, cando chegamos á comisión, cando nos aparece a orde do día da comisión, e volvemos a non saber nada das terrazas. E chegando á comisión, ao final, preguntei eu personalmente que pasaba coas terrazas, porque a xente volvía a estar, digamos que temerosa, non sabían o que iban a facer a partir do 1 de maio, recordo que a comisión era o 30 de abril. Ben, preguntamos ao señor alcalde, o señor alcalde nos dixo que o regulamento se estaba redactando.
volvemos a recordar ese prazo de 10 días e 10 días, que xa pasara máis dun mes, e nos volveu a repetir que ese reglamento se estaba redactando. Pedimos que se volvera a traer iso, pois que, como deixáramos de riba da mesa, pois, bueno, pois que o regulamento se estaba redactando. Bueno, a seguinte sorpresa é cando hai 2 días pois nos chaman afectados polo tema das terrazas, hosteleiros, bueno, concretamente despasante, que, bueno, pois tiveron unha reunión con vostede e volveron a falar deste problema que efectivamente para eles é un problema porque está claro que esta ordenanza de réxime transitorio para eles é moito millor que o regulamento que hai a día de hoxe que é do 2004. Entonces eles, supoño que con vostede non estaba na conversa, pero me imagino que chegarían ao acordo de volver a presentar isto para favorecerles a eles de cara ao, bueno, pois eu digo que eu falei con eles. Eles querían que se volvese a traer isto, que se aprobase para facilitarles a eles o traballo de cara ao verán, porque, como digo, pues, aquí, como dicía tamén moi ben o señor alcalde, aquí recollese algunhas cousas que les facilitaría o traballo a eles que non se recolle no regulamento que está en vigor a día de hoxe. Ben, isto foi o lunes. A min dixéronme que eles iban a falar con todos os partidos da oposición, non sei se o fixeron ou non, pero me imagino que sí, porque esa era a súa intención, para pedirnos que, pois, se se traía isto ao pleno, que o apoiásemos para facerlles, como digo a eles, o traballo de cara ao verán, pois moito mellor. Ben, isto foi o lunes. O martes, nosotros miramos o orde do día do pleno e isto non estaba incluído. A última hora do martes, eu falei con vostede, señor alcalde, e preguntei se isto se iba a traer ao pleno, e me confirmou que sí, que se iba a traer. Efectivamente, no día de hoxe, colgouse a documentación. Eso foi o que pasou. Isto é verdad que nosotros decidimos deixalo de riba da mesa, pero porque eu personalmente non veíamos o sentido a que se fixeran 2 regulamentos nun prazo de 3 ou 4 semanas. Sobre todo, tendo en conta que o segundo regulamento iba a recoller as aportacións que fixeran os hosteleiros. Efectivamente non fixeron ninguna, pero como lle digo, isto que di vostede de que o trouxo hoxe por urxencia para ver se nosotros o aprobábamos, bueno, que deixamos pasar 2 meses, bueno, en realidad quen deixou pasar 2 meses foi vostede, pasado ese prazo de 10 días, poido traerlo ao pleno, facer un pleno extraordinario, como fixemos outros moitos plenos extraordinarios, e podemos habelo aprobado aí xa varias semanas. En todo caso, o importante disto é que isto saia adiante, porque efectivamente vai axudar aos hosteleiros a traballar un pouco neste ano tan complicado que teñen, xa non só de traballo, sino tamén, como decía antes, de inseguridades, de inspeccións, de aforos, de que nuns momentos teñen que estar pechados, noutros poden abrir, noutros o interior. Entonces, bueno, todo o que sea axudalos para que eles traballen un pouco mellor. Efectivamente, nosotros, cando falamos con eles, dixémosles que os apoyaríamos sin ningún tipo de duda, non? Pero eu quero incidir un pouco en que, ao final, moitas veces os problemas que podemos ter aquí e que, ao final, os generamos á xente, son creados por esa falta de comunicación que hai. Aquí, que repito, houve falta de comunicación neste tema desde o principio, porque xa cando se levou en marzo, xa se levou por urgencia, e xa non se falou con nosotros. Cando se trae aquí, tamén se volve a traer por urgencia, tampouco se fala con nosotros. Somos nosotros o que temos que chamar para saber se isto se trae ou non. E ao final, evidentemente, quen chame a quen ou quen non chame, pois é superfluo ante o importante que é aprobalo, pero é verdad que nos facilitaría a todos moito o traballo, esa comunicación, nos facilitaría tamén explicarlle as cousas á xente, se todos sabemos o que se vai facer e como se vai facer e a intención que podemos ter cada un. Entonces, eu neste caso, xa lle digo que nosotros vamos a votar a favor deste reglamento, pero eu pídolle que faiga un esforzo en ter esa comunicación con todos. Eu xa sei que aquí somos 3 partidos e somos 3 distintos e cada un fai oposición á súa maneira, pero polo menos no noso caso eu agradecería que se falase máis con nosotros e se comunicase máis estas cousas para que cando nos veñen os hosteleiros despasante sepamos o que se pretende facer ou o que non, o que se vai a presentar ou o que non. Nada máis.
Ben, señor alcalde. Sí, señor. Gracias, señor alcalde. Pues ten vostede suerte, señora Franco. Por lo menos como vostede fala. Eu escoitei a señora Rego que non, a nosotros tampouco nos dice nada, pois, onde se pon un canto nos dentes. Ah, que temos que chamar. O sea, nosotros somos os que temos que chamar e porque somos adivinos, porque vai entrar no ese. Señora Franco, hai que ser un pouco serio. Pero bueno, non vamos a entrar nisso. Suscribo o que dice a señora Franco, menos estas últimas cuestións que estaba apuntando, pero o resto da cronoloxía de datos foi tal cual a traíamos nosotros. Para non aburrir a audiencia non lle vou a seguir dicindo, pero foi tal cual. Vostede nos dice isto no pleno anterior subindo polas escaleiras. Entonces, claro, sin leer ningún documento, sin fazer, como vamos a votar de favor? Nin a favor nin en contra, que naide no seu sano xuízo vai a facer iso. E logo, como lle dixo ese non arrego, o secretario nos emite un informe que nos van dicindo algo así como que somos unha administración un pouco negligente. É dicir, que tuvemos moito tempo, porque tamén o decía a señora Rego, no ano 2019, e yo dixen, e está na acta, no ano 2019 vostede genera este problema. Non había pandemia, No ano 2019 non había pandemia ni levábamos mascarilla. O sea, do ano 2019 hasta hoxe, eu creo que pasaron anos suficientes como para poder ter non só o regulamento, sino xa unha ordenanza, xa en debida forma para que os hosteleros non tuveran problemas. Bien. Aparte disto, o Partido Popular, cando veu todas estas cuestións, pois moveu ficha. Como moveu ficha? Para poñer o parche. Cal era o parche? Hombre, se todos os hosteleros nos dicen que nos va a multar a Guardia Civil, pois vamos chamar a Guardia Civil. Para que non nos multen. Por lo menos para que saquen as mesas con tranquilidade. Porque non o facían. Vostede non sei se recorda, está grabado tamén, que vostede decía, es que hai un audio por aí. Es que, alucinante. Vostede... A ley hay que cumplirla, vea el pleno, porque el pleno no tiene desperdicio. La ley hay que cumplirla aquí en Santiago. Si la sacan, que ellos se atengan. No, que ellos se atengan son vecinos seus. Como que se atengan? Terán que ter unha certeza. E é certo que dixo a señora Franco outro día, cando lle pregunte e vostede será de campos dicindo, bueno, hai un reglamento que por aí, pero que nos fomos de aquí, da comisión, sin saber se os hosteleros podían ter certeza de sacar as mesas ou non. E volvemos a chamar a Guardia Civil. Primeiro chamamos ao señor secretario por teléfono. E le preguntei, oiga, ¿se puede volver a pedir otra vez esto como ya se pidió y tal? Y él, señor secretario, ¿verdad? Me dijo usted, pues que lo pidan otra vez, que lo soliciten y de esa manera pues tienen otros 2 mesitos y tal. Ese era el parche que nos daba el señor secretario porque, claro, veía que non había máis solución. E volvimos a chamar a Guardia Civil. E volvimos a facer. E me puse en colorado porque nos echó unha pequeña bronca. De aquella manera, diciendo, oiga, vamos a ver, levan vostedes meses e meses, oiga, póñanse as pilas. Además así, póñanse as pilas. E agora nos ven aquí dicindo, e ten razón a señora Franco, dicindo, e botándonos a culpa a nosotros. Vostede cree seriamente que os hosteleros creen que a culpa é da señora Isabel Rego, da señora Ana Franco e dos 5 concejales do Partido Popular? Eu creo que non hai naide en Ortigueira que pensa a día de hoxe que a culpa das terrazas, da mala gestión das terrazas, é culpa da oposición. Eu creo que non. E é certo tamén que os empresarios del pasante nos chamaron, segundo saliron, me imagino que da súa reunión, claro, alarmados, porque están nun limbo. Nun limbo. Que facemos? Sí, no, ahora sí, ahora cuándo? Ese reglamento que non sabemos nada, non? A xente ten desconfianza, ten ausencia de certeza. E cando non ten desconfianza e non ten certezas, automáticamente sucede que empezamos a cometer errores. Que é o que pensan eles. Si la saco e saco 4 non sei que, me va a venir la Guardia Civil, me va a multar, non la saco. E xa teñen suficiente problema ca pandemia. Foron o sector máis castigado, sin duda ninguna. Ahora abrimos, ahora cerramos, ahora un poquito, ahora después, e aún non acabou. E o señor alcalde, vostede é o que tiña que coller o teléfono, se non tiña todo isto arreglado, e chamar a autoridade que sea e negociar estas cuestións para que eles teñan certezas. E salir vostede dicindo, tranquilos, señores hosteleros de Ortigueira, que isto lo tengo yo más o menos arreglado en tanto en cuanto no hacemos la ordenanza.
Y de esa manera habría certezas. Pero claro, usted en lugar de hacer esto, pues nos echa la culpa aquí a nosotros, ahora es un trágala, la señora Franco ya le dije que le va a aprobar un tema que le viene informado del señor secretario que es demoledor, y claro, y es un trágala, O haces esto, o los hosteleros van a... Porque les voy a decir a todos que fuisteis vosotros. Esto es el trágala de toda la vida. Y así nos hacen las cosas. E non estou de acordo con ustedes, señora Franco, en que hai falta de comunicación. No. Esto ya no es falta de comunicación. Esto es mala intención. Porque quedó clarísimo en aquel pleno que a los 10 días, ¿verdad?, nos volvíamos a que no había pérdida de comunicación. Había un emisor, un receptor, un canal, todo el mundo lo oyó, pero no nos llamó. E sabe por que le digo isto? Porque seguramente vostedes se acorda que eu no pleno extraordinario dos servicios sociales lle tendín a mao para solucionar o problema. E lle dixen que me chamara o día siguiente, ou cando fixera. Pasaron 2 meses, verdad? Cree vostede que me chamou? Pois xa lle digo que non. Entonces, falta de comunicación. Problema de comunicación. Non. Es así. Pero es así porque usted quiere. Muchas gracias, señor alcalde. Bueno, gracias a usted. Bueno, como parte política está moi ben, pero, bueno, os hosteleros queren o que se les daba hai 2 meses, unha solución. 4. Señor Valentín, non me faiga volver a... Seixa educado. Quero unha solución, quero que se lle daba hai 2 meses. É o que pretendo que saia hoxe daqui. Unha solución para eles, non? Saben que a ordenanza nova que vai ter un montón de restriccións, temblo cando saia, e eles van a temblar máis porque son máis afectados que min. E a partir de aí, eu digolles que durante bastante tempo se le han dado paso. Sempre me saca a señora Rego o tema de que culpa miña o bando 2019. Bueno, unha denuncia de un veciño e que hai que atender. Atendeuna. Eu teño que estar aquí para facer cumprir a lei no seu momento. Se hai que emitir un bando, 2 ou 3, pois hai que facelo. E vostedes, se algún día a alcaldesa, pois xa verán. Despois, máis pasos, estableceronse o xa ano pasado, en agosto, se fai este regulamento transitorio, habilitanse rúas peatonais, hai unha pregunta por aí que entraremos despois nelas, rúas peatonais para que poidan traballar os establecimentos que están en esas rúas, senón non podían traballar. Despois, fixos a ordenanza, non sei se comunicación ou non é comunicación, si é verdad que a señora Franco si me chamou ela a min, pola súa parte, vin cantidad de cousas que entran por registro, peticións de información de todo tipo, a veces masivas, non vin ningún tipo de aportación ao respecto súa de ningún tipo de aportación á ordenanza, nin nada polo estilo. O mellor ten que sair todo o alcalde, porque ao final necesita os votos no pleno, pode ser, o mellor son un mal comunicador, e o mellor pois teño que arrodillarme ante ustedes para poder sacar as cousas adiante, pero a oposición, e máis que a oposición, a corporación, tamén está para dar pasos hacia adiante. Si, tuve unha reunión este lunes cos hosteleros de Espasante, falamos de moitas necesidades que teñen, que vamos a intentar darlle cumprimento a todas as que poidamos. Entre elas, expuxenlles o tema do que pasou, o que dixen hoxe aquí, exactamente e cronolóxicamente, igual que o dixo vostede, Ana. No. E a partir de aí tratamos ese tema, e o que lles dixen é que sería importante que falaran con vostedes cara ao día de hoxe e a votación no día de hoxe. Volveron a falar comigo, eles teñen a súa preocupación, e nós o que temos que facer aquí é razonar e ser responsables. Se eles teñen unha ordenanza transitoria, no momento en que entre en vigor poden estar tranquilos, senón non poden estar tranquilos. E o reglamento novo, cando saia, é un reglamento demoledor, porque leva varias leis que hai que cumplir, e moitos nas van a poder cumplir, e algún incluso, e pode dicir públicamente, o mellor ten que cerrar este establecimiento, porque non vai cumplir. E isto o falamos, señora Ana Franco, e falamos que algún non vai poder cumplir.
porque o no interior o mellor non se adapta e o mellor no exterior pois, non pode poñer absolutamente ninguna mesa. E iso é moi duro. E máis plantearlo xusto a principio de temporada de verano. Aquí hai que poñer luces largas e ser un pouco máis, poñerse no pelexo deles, digamos, non? E a partir de aí ser como temos que ser. O debate político, eu penso que eles dá igual. A culpa, collo eu para min. Eu non teño ningún problema en dicir que a culpa é do alcalde, ningún problema. Pero o que é importante é que eles teñan unha solución e o que sí, estou tranquilo que pola miña parte foron tendo, cando menos, solucións intermedias para ir saindo do paso. O de falar que a Guardia Civil ou non falar, señor Valentín, eu legalmente non o podo facer. Usted é un veciño máis. Eu podo falar con eles, dicirles a problemática que hai. O que hai que ter é coraje político para facer as cousas. Coraje político. E non deixar a xente tirada. Coraje legal. Iso é o que hai que facer. E agora, a todo o pasado, nos apuntamos bueno, pero non vale. A ver se lle damos solución ou non lle damos solución que vamos a pasar á votación. Non vamos a facer máis intervencións sobre o tema. Xa creo que está suficientemente tratado. Eu solo un matiz. Vostede dixo, non solamente isto, que lle dixo vostede aos hosteleros que se pulleran en contacto con nosotros para que votáramos a favor. E logo vostede... Non, eu dixenlle que falasen con vostedes. Vale, e onde está entonces o nivel institucional, señor alcalde? O sea, os hosteleros que son a parte do que teñen o problema teñen que falar con a oposición. Mire, señora Isabel, eu teño que agotar todas as posibilidades en todo momento. Pero que non agotou nin a primeira, que nin nos chamou. Moi ben, xa ven perfectamente o que hai e gustalles gobernar. Non nos gusta gobernar. E en algún momento gobernarán. Non, que non nos gusta gobernar, a nosotros de momento ten que gobernar o gobierno e vostedes colaborar. Gustanos solucionar os problemas, pero se non nos deixan ni colaborar, señor Muras. Sí, señor Isabel. Mire, eu vou máster neste reglamento. Estou ansioso da votación. Ansioso da votación. Non, xa lle vou anticipar, non se poña máis nervioso. Non se poña nervioso, porque sabe que pasa? A diferencia entre moitas que teño, entre os cidadáns é o sentido común, sabe? E eu básome, antes me baso neste informe de secretaría, que é o mismo, que volvemos a dicir que é o mismo, como os hosteleros non presentaron ningún tipo de alegación, aínda que está todo collido con moitas pinzas, eu non podo votar a favor del, pero a miña abstención vou facilitar que saia, evidentemente, porque teño sentido común e porque non quero esa responsabilidade e porque os hosteleros teñen que traballar. Pero dígolle, señor Muras, ten a posibilidade de ter unha oposición traballadora, que además que se ve que traballa, que estamos abertos ao diálogo, que además, pero usted dase conta que, mire, usted pon os plenos cando lle dá a gana, nadie protesta. Vimos as horas, nosotros estamos traballando, usted nunca nos chama, vemos ben a tal hora, usted dixo o outro día o pleno, o miércoles ás 8. Ala, pois xa está. Iso é unha forma de dialogante, iso é diálogo, iso é entendimento. Cando vos ven, eu diría, cando vos ven ben, é que iso entra no ano 2021, entra no sentido común de cada persona. Eu non sei, é nas formas de civismo, non fai falta ese nivel institucional que diga vostede. Moi ben, señor Rey. E por outro lado, outra pregunta que dicía, di vostede que a vostede elixiu no povo. Non. A vostede elixino neses concelleiros que están aquí. E 3 deles xa non estaban, que seguramente a día de hoxe tampouco elegían, Non teño máis nada que dicir. Bueno, nervioso, sí. E ansioso por ver a votación. Pois non se preocupe. Claro, normal, pero é normal. Porque tiene sentido. Sí. Vamos a pasar logo a votación. Votos a favor. Votos en contra. Abstencións. Bueno. 6 a favor, 6 abstencións. E agora digo descontento. E moitas gracias. Que tamén sei ser humilde. Bueno. Non esperábamos menos, señor alcalde. Son humilde, señor Valentín. Claro, eu non lle dixo ningún. Creo que vostede tamén. Agradezo. Unha persona humilde non ten que dicir que é humilde, señor Muras, ten que demostrar. Moi ben. Bueno, temos a seguinte moción de urgencia, que é a moción do Grupo Mixto Primeiro Ortigueira. Non é de urgencia, sí? Sí, son todas. Moción do Grupo Mixto Primeiro Ortigueira instando a Valedora do Pobo e a Xunta de Galicia a adopción de diversas medidas para responder á problemática ocasionada polos lobos. Bueno,
antes de ver o mellor, bueno, falarías do contido da moción. Nós o que estivemos vendo, por lo menos o noso grupo goberno, é se podría incluir dentro da petición, que en algún sitio parece que non está, lobos e xabalíns, fauna salvaxe, as dúas cousas. Entendémola? Bueno, que a orden vai nada máis que para ese. Sí. O sea, bueno, si se pode. Isto é unha demanda dos gandeiros directamente. Sí, sí. O tema do xabarí, digamos que é aparte. Hai un decreto de axudas que é exclusivamente polos danos do lobo, que é onde se fala de todas estas cousas. Eles ahora mismo, o que les preocupa ahora mismo vamos, o tema estaría en incluir dentro do que fauna salvaxe solo lobo ou lobo e xabarí. Preferís a ver, que o lobo ten unha problemática distinta. Primeiro, porque non se pode matar, o xabarí sí, por exemplo, pode se matar, o lobo non. Entonces, despois ten un decreto sobre os danos, a compensación de danos distinto do xabarí. Entonces, bueno, por iso nosotros a metimos tal como nos pediron eles que a metemos. Sí, vale, está ben. Se queres dar lectura ou simplemente sí. Non sei se votamos primeiro urxencia ou leo a... Urxencia hai que mirar de que se trata para votar urxencia e logo fondo. Doi lectura entón. Sí, por suposto, sí. Gracias. Bueno, o pasado pleno, dende Primeiro Ortigueira, presentamos un robo relacionado coa presencia de lobos na zona de Mera, San Claudio, Senra e Oerno. Para defender o rural e para poder loitar contra o despoboamento das aldeas, debemos axudar as empresas que están asentadas nese medio rural e que son as que manteñen con vida a gran maioría das nosas parroquias e aos gandeiros e agricultores do noso concello, que son case sempre os grandes olvidados. A presencia de fauna salvaxe no medio rural non debería provocar de ninguna maneira perdas aos nosos agricultores e gandeiros. Non poden ser eles os que carguen coa responsabilidade de manter unha biodiversidade da que todos somos os beneficiados e só eles os perxudicados. Na propia orde do 16 de decembro de 2020, pola que se establecen as bases reguladoras das axudas para paliar os danos producidos polos lobos, fálase de conciliar o interese pola pervivencia das especies co das actividades gandeiras e de axudas de carácter compensatorio para reparar os danos sobre o gando. Ante a injusta inclusión do lobo no listado de especies en perigo de extinción, despois de falar con varios gandeiros do noso concello e para insistir na necesidade de compensar realmente os danos ocasionados polo lobo e asegurar a pervivencia da actividade gandeira no noso concello, creemos conveniente traer este pleno para a súa aprobación se procede os seguintes acordos. Primeiro, solicitar á Valedora do Pobo a que inicie unha investigación sobre a presencia de lobos no noso concello, en zonas onde históricamente nunca habitou, así como a aparente vixiancia a que están sometidos estes animais por persoas alleas ao noso concello. Segundo, instar a Xunta de Galicia e a Consellería de Medio Ambiente, Territorio e Vivenda a controlar as manadas de lobos nas zonas nas que nunca houbo lobo, co fin de protexer aos animais pertencentes ás ganderías ubicadas nas parroquias de Ortigueira. 3. Como opción de control sinalado no punto 2, instar a Xunta de Galicia e a Consellería de Medio Ambiente, Territorio e Vivenda a instalar xaulas trampa que permitan capturar os animais salvaxes sen risco para a súa vida e poidan ser reubicados no seu hábitat natural, lonxe das zonas habitadas e das granxas do noso concello. 4. Instar a Xunta de Galicia e a Consellería de Medio Ambiente, Territorio e Vivenda a mellorar as compensacións polos ataques dos lobos ao gando e axustar as compensacións aos precios reais de mercado. E quinto, instar a Xunta de Galicia a mellorar os baremos relacionados cos cierres, xa que os que se exixen para evitar os danos do lobo teñen que ser de maiores dimensións que os que se exixían anteriormente para a fauna salvaxe, ou sea, para o xabarí, e o seu custo tamén é superior, chegando aos 8 euros o metro lineal, mentres que o baremo da Xunta continúa a ser de 3 euros o metro lineal. Sí. Bueno, temos que votar a urxencia e logo votos a favor da urxencia. E sobre o fondo, non sei se queres añadir alguna cousa máis. Eu prefería que faláramos de máis e despois... Sí, sabes. Bueno, eu tamén estaba na línea da que acaba de decir vostede do xabarín tamén, pero como é unha cousa completamente distinta e a orden da Xunta de Galicia completamente distinta e como xa houbera unha moción presentada para os danos e para todo iso, eu, Ana, xa te anticipo que eu estou a favor desta moción e quero facer un chamamento de que todo o mundo denuncie eses danos,
Por que digo que todo o mundo denuncie? Porque se sabes que non che vou corregir, pero sí que che vou facer unhas apreciacións. Sabes que na ordenanza do 16 de decembro non estaba incluída a ortigueira nesa ordenanza. Gracias ás denuncias que se fixeron, faise unha modificación. Nesa ordenanza non estaba incluído, despois inclúese a ortigueira, e a parte dos baremos que ten a Xunta, pois pódense incluir un 30% máis da eses baremos e tamén un 10% máis se os gandeiros utilizan algún tipo de trampa para cazar o lobo, non? Iso faise na orden do 15 de 3 de 2021 e publícase no DOGA o 22 de marzo de 2021. Inclúese tamén as axudas de gastos veterinarios en caso de que o animal esteña ferido e que despois tamén no caso de que morra ese animal. Tamén se incluye a eutanasia e incluso se hai un animal que esteña esperando cría, o aborto, digamos así, tamén, e tamén a eutanasia. Señora Franco, o que noto de falta eu nesta moción son varias cousas. Unha é instar ao Ministerio de Agricultura, Ganadería, Pesca e Alimentación, que foron eles, a instancias do goberno estatal, que incluíron o lobo como animal protegido. E tamén instar ao Ministerio de Transición Ecolóxica, que foi quen propuxo esta medida. Votaron, como vostede sabe, a votación foi moi reñida e foron 9-8. Claro, evidentemente nos despachos de Madrid o lobo non entra. Entonces, solo as comunidades autónomas do norte son as que máis estamos sufrindo isto. Pero aparte, voto en falta tamén nesa orde, que non se contempla no caso en que se o lobo ataca e non deixa rastro do animal, non hai indemnización. E sería importante que moitas veces, e sobre todo en zonas de montaña, onde está o lobo, ataca e despois non aparece ningún tipo de resto dese animal. E eu facería esa modificación, además de añadir tamén, como lle dixen, instar ao goberno estatal, que creo que é o máximo responsable, xa que foi el quen permiteu que o lobo, que propuxo que o lobo fora especie protegida. Además, eu estuve mirando, prevese que hai un censo en España de lobos no ano 2016, había 297 manadas e calculase uns 2.700 lobos. Como ve, eu informeme do lobo. E prevese os ecologistas que no 2030 teñan España unhas 350 camadas. Entón, creo que instar ao goberno estatal para que tamén, a través do Concello, financie algún tipo de máis axudas para este sector ganadero que tamén nos están pasando mal. E, por outro lado, esa modificación da orden de que non contempla iso. Non teño máis nada que dicir. Moitas gracias, señora alcalde. Bueno, señora Franco, usted ten unha fixación coa Xunta de Galicia e non entendemos por qué. Realmente, lo acaba de decir a señora Isabel Rego, pero eu llevo a ir comentando os puntos que vostede trae aquí. Solicitar a valedora do povo. E ben, eu lle contesto inmediatamente. Según a información disponible que temos na Dirección Xeral, non se ten concedido ninguna autorización para o emprego de cámaras de fototrampeo no Concello de Ortigueira. En todo caso, dita autorización non sería preceptiva ao non ser o lobo especie de catálogo. Primeira cuestión que ten vostede que revisar. Salvo que as cámaras estivesen colocadas en zona de Red Natura 2000. Como non se concretan as zonas específicas nesta moción que vostede presenta, onde se sospeita deste seguimento de exemplares, é imposible facer outra valoración. Isto que lle vai a contestar seguramente a valedora do povo. Na segunda cuestión que vostede plantexa, está a Xunta, Consellería, Territorio e Vivenda a controlar as manastas. Ben. No momento actual, a día de hoxe,
O lobo en Galicia está clasificado como especie cinexética. Que dice vostede que non se pode matar? Está con... Sí. Lea vostede, usted está equivocado. Sí. E conta tamén con un plan de xestión aprobado. Sabe cando? No Real Decreto 297 del 2008, do 30 de decembro, polo que se aproba o plan de xestión do lobo en Galicia, mediante o que se permite a súa caza como medida de xestión. Esto me lo dicen de la Dirección Xeral, igual usted sabe más. Pero bueno, visto los anteriores plenos donde viene desinformada, también había una RPT aquí aprobada y no la ves. Bien. Despois hablaré dese tema. De acordo coa normativa que regula anualmente a tempada de caza en Galicia, actualmente a caza do lobo en Galicia está permitida pero únicamente como medida fronte aos danos que poida ocasionar a especie sobre a gandería. A existencia dos danos debe ser comunicado aos servicios de patrimonio, por iso tiña razón a señora Isabel Rego de que hai que denunciar todo isto, correspondente co fin de proceder á súa comprobación como requisito previo á autorización da práctica cinexética sobre este especie. Despois lle deixo isto, para que o estudie. Pero para a autorización de calquera control de caza sobre o lobo en Galicia deben respetarse as premisas recollidas no mencionado plan de xestión. Os plenos hai que vir preparados, señora Franco. Aprobado para esta especie. O plan establece unha zonificación que foi determinada no seu momento atendendo a determinados parámetros: densidade de lobos, presencia de explotacións gandeiras, danos á gandería e a división territorial de Galicia por municipios. Establecéronse en consecuencia 3 zonas de xestión, igual vostede non sabía, co objetivo de acadar unha máis axeitada xestión da conservación. A hora de autorizar controis sobre as poblacións de lobo, cobra especial importancia a determinación de existencia de recorrencia de danos sobre o gando, téndose establecido un protocolo interno para esa determinación baseado nunha componente espacial e outra temporal destes danos ocurridos a nivel de parroquia ou concello nun curto período de tempo. Non obstante, segundo a información disponible na Dirección Xeral hoxe, non se teñen recibido solicitudes de actuación de control de danos de lobo no concello de Ortigueira, polo que non se entende a cuestión plantexada nesta moción. Señora Franco, lle repito que ten que traer vostede as cousas un poquinho traballadas e buscar quen é o culpable. Eu dixo a señora Rego, o que está intentando que non matemos lobo non é a Xunta de Galicia, é o Goberno Central. A terceira, que vostede di, como opción do control sinalado no punto 2, instala a Xunta de Galicia outra vez, non? O medio ambiente, tal, tamén. En liña coa resposta anterior, señora Franco, segundo a información disponible nesta Dirección Xeral, non teñen recibido solicitudes de colocación de gaiolas trampa, cuestión que, en caso de producirse, que alguén as pida, debería ser analizada en cada caso concreto, co fin de comprobar que se desen as circunstancias e se cumprisen os requisitos establecidos no plan de xestión da especie, que se aconsellan a captura e traslación dos exemplares de lobo. A cuarta pregunta que vostede plantexa aí: está a Xunta e a Consellería de tal a mellorar as compensacións polos ataques. Bien, os baremos actuais da actual orden de axudas, que yo dixo a señora Isabel Rego, son moi similares aos valores de Asturias, onde as poblacións de lobo teñen o mesmo estatus e conservación que as galegas. Os baremos empregados están axustados á realidade do noso entorno, e desde a Administración considerarase que se debe apostar polo fomento e promoción das medidas de prevención, como así se ten feito. Ademais de que dentro das previsións existentes na orden que regula o pago destas axudas, establecense unha serie de concellos nos que a probabilidade de danos é maior, incrementándose a cuantía final nun 30%. E ademais, sobre as cuantías indemnizatorias, aplicarase un 10% adicional no caso daquelas explotacións nas que se teña comprobada a aplicación de medidas preventivas frente aos ataques do lobo. Aplicarase unha cantidade compensatoria por cada aborto correspondente ao 75% do valor da clase e idade máis baixa no caso das especies, e tamén se contemplará a compensación dos gastos de eutanasia por animal, que se lo acaba de dicir a señora Rego, que por cierto se preparou el tema. Nota: Ortigueira inclúese este ano coa modificación da orden no listado de concellos con dereito a percibir ese 30% adicional. Nota a pie de página, fin de cita.
Punto número 5. Instar a Xunta de Galicia a mellorar os bancos. Ollo, te que volver a decir. O prezo do metro lineal calculouse tomando como referencia as directrices marcadas no estudo levado a cabo no ano 2017 pola CMTV, estudo da valoración da eficacia de distintos métodos de prevención de danos ocasionados polo lobo, Canis lupus, e asesoramento no seguimento do plan de xestión da especie en Galicia, confinando nun 75% polo Fondo Europeo Agrícola de Desenvolvemento Rural FEADER, do Programa de Desenvolvemento Rural año 2014-año 2020, e que está disponible e accesible ao público en xeral no seguinte enlace que despois moi amablemente se lo paso para que usted lo lea. Bueno, tendría aquí unha serie de cuestiones para que viera usted no ano 19, 20, 21 os danos que temos aquí en Ortigueira, tamén yo paso despois, pero senón vamos a aburrir aos vecinos. E o que sí lle digo, señora Franco, es que lo que yo le presentaría sería lo que pasó en el Parlamento de Galicia. O Parlamento de Galicia, verdad, é onde temos pois, os galegos a máxima representación. E aí se falou deste tema que trae vostede aquí. E sabe que dixeron o Partido Socialista, o Partido Popular e o BNG, excepto en matar o lobo, que aí votou en contra. ¿Vale? Por los animalistas ou non sei que historia e tal. Pídalle vostede a Legarreta este asunto, que seguramente o coñece. O Parlamento de Galicia insta a Xunta de Galicia a que muestre a súa disconformidade coa inclusión de todas as poboacións de lobo ibérico, ao norte do río Douro, na listaxe de especies silvestres en réximen de protección especial, LESPRE, e a que demande ao goberno de España a paralizar o proceso e a manter o actual estatus legal das poboacións do lobo ao norte do río Douro. A liderar xunto con Asturias, Cantabria e Castela León, que somos os máis afectados, yo decía ben a señora Franco, a señora Isabel Rego, cando lle decía, claro, en Madrid ao mellor pois non o ven, claro, aquí sí que o vemos. E na Xunta de Galicia tamén o ven. E debe ser froito do consenso entre as asociacións de defensa do lobo, os animalistas, representantes das organizacións gandeiras e representantes do sector veterinario, en o que deben participar os expertos do lobo presentes no comité técnico constituído recentemente. Sabe vostede, seguramente non, pero yo digo eu, hai un comité que se creou recentemente para o tema do lobo, verdad? Terceiro punto que se aprobou aquí, a mandarse a Madrid, axilizar e actualizar os censos poboacionais e elevar un novo mapa da presencia do lobo en Galicia, que se está facendo agora mesmo. Suplementar se fose necesario o orzamento do ano 2021 para a prevención de danos por ataque de lobos ao gando. Pero usted ve que non temos nada previsto, pois mire, sí que está, e ademais xa lo acabo de explicar. Garantizado para que cubra as solicitudes presentadas correctamente o cobro destas nun prazo axeitado, ademais de actualizar as cuantías por danos por ataque de lobo e demais, tal como ven recollido na orden de axudas. Bien, isto foi aprobado por Partido Popular, por Partido Socialista e polo BNG, salvo no punto de matar o lobo. Polo tanto, señora Franco, eu lle recomendo, primeiro, que deixe xa a fixación que ten vostede o señor Feijóo e a Xunta de Galicia. Porque todo o que nos trae aquí, o problema sempre o temos nós. Bien. Segunda cuestión, traballe máis os plenos. E eu lle dixo un día que leíamos, pero a mí me parecía que era por exceso de celo, pero ahora estou vendo que non. Mire, desde que empezou o ano, presentou vostede unha moción sobre baixada de tasas e tal. A señora Rego a corrixeu e lle dixo que non se podía facer. Ademais está grabado. No pleno anterior resulta que vostede dixo aquí que tiñamos unha RPT xa todo perfecto, estaba no caixón, que xa estaba todo tal. Logo resultou pois que todo o mundo lle daba a cabeza porque non era así, e vostede don RQR pois insistindo no asunto, pois non era así. E agora nos ven con esta que tampouco responde ao que é a realidade. E non o que dixen eu solo, tamén o acabo de dicir a señora Isabel Rego. É dicir, a responsabilidade na lei para protexer o lobo é do goberno central. E Asturias, Castilla e León, nosotros e Cantabria, fixemos fronte común nos parlamentos para evitar que isto sea así e protexer aos nosos gandeiros deste problema. Por lo tanto, señora Ana Franco, revise as súas notas e veña
un pouco máis preparada tal. Bueno, me imagino que non dirá que a Dirección Xeral pois non lle está contando a vostede a realidade, verdad, señora Franco? Moitas gracias, señora alcalde. Non sei se me escoitou algo. Sí, sí, sí. Ah, vale. Bueno, nós, por a nosa parte, estamos totalmente de acordo ca moción. Temos que axudar ao sector, vense indefensos, totalmente indefensos, cada vez máis. E bueno, nós o que queremos é que as administracións, sea a administración autonómica, bueno, en fin, con todos os respetos, sea a administración estatal, Isabel, que lles compensen os danos, que lles axuden a crear infraestructuras, que lles den mellores subvencións para crear as infraestructuras e defenderse, porque todo o mundo di que dentro de pouco o problema, o lobo vai ser un verdadeiro problema, tanto máis que o xabalín. Entón, nós temos que anticiparnos a nivel institucional del Concello esta situación, por cal nosotros totalmente a favor da moción. É un pasiño máis, non sei se facemos algo con esta moción instando ou non, pero polo menos mostramos o noso desacordo e a nosa petición de axuda ou súplica, de que se lle axude ao sector gandeiro. Non, eu vexo moi ben. No, e incidir en iso, en que a xente denuncie, porque xa digo, na orden do 16 de decembro de 2020 non estaba incluído o Concello de Ortigueira. E é o goberno central. E o Partido Socialista votou co Partido Popular e votou nega este tema. Pois nós non temos ningún problema No, en xa sei. estar no goberno central. Votaron a favor. Claro. Ningún problema. No, é que o Partido Socialista votou a favor no Parlamento de Galicia. Primeiro somos nosos veciños, antes que Non tes capacidade. Se é unha lei de Madrid, E primeiro temos que defenderlos a eles antes que a Xunta de Galicia. Claro, pero quero dicir que tanto máis denuncias hai, os hai máis... vecinos se lles defende con leis. Bueno, Non... xa, Entende? Se entendeu, desde Madrid fixeron isto os seus compañeros subiron, me imagino que usted non será un socialista raro. entenderon Que sí que é, vale. Sí, ten a palabra. Moi ben, moitas gracias. Bueno, primeiro, nosotros cando facemos as mocións sempre as pasamos con certo tempo precisamente porque se queren facer algunha modificación ou alguna cousa que mellora a moción, pois nosotros sempre vamos a ter en conta. Bueno, a señora Rego fixe un par de puntos para incluir, en teoría, non teria ningún problema en incluirlos, que o de instar ao Ministerio para que tamén conceda axudas para os danos do lobo e tamén para, se se dá circunstancia que o animal desaparezca, pois que tamén se lles compense aos gandeiros. Eu non teria ningún problema en incluílas. Si que é verdad que isto sería mellor que o faláramos uns días antes e que viñera xa preparado, pero bueno, pero preparei no caso, hoxe. non teño ningún problema. En segundo caso, co mitin político do señor Calvín, eu o primeiro, eu alégrome de que lea. Así como vostedes sempre nos pida os demais que non leamos, eu alégrome de que lea. Eu tamén lle digo que para preparar as mocións a veces é mellor ir a asunto da xente, dos gandeiros, que son os que están sufrindo o problema. Vostede lle vai a preguntar ali ao señor Santiago ou a Coruña ou non sei aonde, do seu partido para que lle faiga todo eso que acaba de ler, que non fixo vostede, que lle fixeron non sei onde, pero non sei se foi a falar con algún dos gandeiros daqui de Ortigueira. Levo algunhas miñas listas. Bueno, pois se falou con eles, ao mellor o leva nas listas, ao mellor fala con eles pero non se escoita, que iso tamén pode ser, porque vostede fala moito pero non escoita nada. Entonces, se falara máis coa xente, entendería que isto é un problema real que teñen e que efectivamente, eu sinto decirlo, pero o lobo non se pode matar. E máis, Pois lo dice vostede a eu pediría que non me conselleira. interrumpira, porque eu Claro, non se dice suelo ter... unha cousa que non é certa. Se me permite, eu creo que ten que intervir. Que Sí, por favor, sí. Eu, desde logo, se me interrompen, eu Sí. pararé, porque non estou disposta aquí a facer un debate de barra de horas. Decíalle que debería ir a falar máis coa xente e menos cos seus compañeros de partido que están lonxe, dende logo lonxe dos gandeiros que hai aquí en Ortigueira.
vostede mismo está dicindo que dende a Xunta votaron, non sei porque fala tanto que ás veces non se lle entende moi ben o que di, que falaron de instar ao Ministerio que quitara o lobo dese listado de especies en perigo de extinción. Home, pois será porque precisamente o lobo non se pode matar. Non entendeu nada. Ese é o problema que teñen os gandeiros, e que, como lle decía antes, nosotros non presentamos mocións a capricho, nosotros presentamos as mocións que nos pide a xente de Ortigueira, non as que nos mandan desde Madrid, nin as que nos mandan desde Santiago, as que nos pide a xente de aquí de Ortigueira. Son as demandas dos veciños e, ademais, as demandas da xente. É bastante incómodo falar e ter un run aí de xente que está protestando por detrás. No, pero ten que decir cosas de verdade. A ver, por favor, a ver, ten a palabra, señora Franco. Temos que respetar a palabra. Sinto, o que non quere estar pode salir, marchar, non hai ningún problema. Eu non teño ningún problema en que solicite salir e se está, pero mentre estamos aquí temos que respetarnos uns a outros, por favor. Ben, nosotros na moción os acordos que pedimos son precisamente os acordos que aos gandeiros, que a xente que está sufrindo este problema, pois lles poden axudar. Eu non sei que problema pode ter o señor Calvín en pedir que se investigue. Aquí non estamos dicindo que se culpabiliza naide nin que se meta ninguén na cárcel. Aquí estamos pedindo que se investigue porque de repente aparecen cachorros de lobos, lobos que non atacan de momento ao gando porque parece ser que se os están alimentando desde fora, e que aparece xente. Eu non falei nin de videocámaras nin de nada, eu falei de que aparecen No que usted puso, yo le contesto lo que puso. De verdad, eu non estou acostumbrada a este tipo de cousas. Eu falo e cando acabe de falar vostede pode decir o que lle parezca. Bueno, insisto, o primeiro punto é simplemente solicitar que se investigue este tema. Solicitar que, o segundo punto, zonas onde nunca existiu o lobo, e además podese falar con xente maior, xente da aldea, xente que sempre estuvo ali e viveu ali e nunca na súa vida veu o lobo, e agora de repente aparecen manadas de lobo que xa se están vendo, e se están vendo cerca das casas onde están os cativos, onde están o gando, onde vive a xente. É normal que a xente este preocupada. Eso sinto moito, pero vostede ten o que entender, e debería entender máis a xente que a xente do seu partido. Sigo. Eles piden que dende a Xunta se instalen estas xaulas trampa. As xaulas trampa non as pode instalar a xente. As xaulas trampa tenas que instalar a Xunta, e ten que vir xente da Xunta a sacar o lobo da xaula e volver a leválo ao seu hábitat natural. Eso é o que piden os gandeiros. Tampouco non entendo que problema pode ter vostede con que se pida eso. Tampouco non entendo que problema ten con que as compensacións sexan aos precios de mercado. É verdad que cando nosotros falamos cos gandeiros foi antes desta data que nos deu vostede, o 22 de marzo, o cual, daquela, efectivamente, Ortigueira estaba fora do decreto este que permitía o aumento este do 30% nas axudas, e, polo tanto, pois eso é verdad que foi un error noso e que non se incluíu aquí. Pero, de todas formas, eles piden que falaban, por exemplo, de que unha ovella gañe por unha ovella 30 euros, co cual está bueno, está aquí. Efectivamente. Bueno, non hai moito que decir. Eles o que piden é eso, que os precios de compensación se asusten ao precio de mercado. E o precio de cierre, a Xunta considera todavía o precio de cierre habilitado para o xabalí. Sin embargo, para que compensen os danos do lobo, os cierres que lles exixen os gandeiros son moito máis altos e moito máis fuertes, co cual o costo é maior. Sin embargo, a subvención da Xunta sigue sendo a mesma que era como para os danos do xabalí. Bueno, eu, de todas formas, eu xa sei que de min non se fía e que ademais, como pensa que nosotros estamos todo o día no bar, tamén sin traballar, sin facer nada, eu o que lle digo que vaya a falar coa xente, que seguramente a eles les fará máis caso que a mí. Como decía antes, nosotros as mocións que presentamos sempre son porque a xente non la pide. Neste caso, pois,
o lobo nesas zonas do Ermo, de San Claudio e de Mera, pois ten unha presencia cada vez máis permanente. Os gandeiros entenden perfectamente a importancia que pode ter a biodiversidade, que é no que se basa o reglamento este do listado de especies en perigo de extinción, pero claro, eles xa a problemática que xa teñen co xabarí e cos ataques que sufren do xabarí, pois neste caso se lles xunta o medo a que o lobo mate ao seu gando, que é a súa forma de vida. Non entenden tampouco o que decía antes, por que aparecen zonas donde nunca aparecera, nin por que de repente aparecen vehículos que non coñecen, que son de xente de fora, que eles pensan ou sospeitan que pode ser que están vixiando os animais non con videocámaras nin con nada deso, sino simplemente para que ninguén lles faiga ningún tipo de dano. Tampouco entenden por que teñen que ser eles sempre os que carguen coas consecuencias de ter eses animais cerca, nin, como decía antes, porque na Xunta non se lle dá compensacións a esas perdas acordes aos precios de mercado. Nosotros por todo isto presentamos esta moción porque eles de alguna maneira necesitan que do Concello, da Administración, necesitan que nos faigamos entre todos eco dos seus problemas e das súas demandas. Eles evidentemente non piden nin que se mate o lobo, nin que o lobo desaparezca, pero o que piden é que se o lobo ataca o seu gando, se lles indemnice de forma xusta, que se eles están asentados nunha zona e teñen a súa familia, as súas granxas nunha zona onde nunca na historia houve lobo, pois que de repente, se este lobo aparece, que poida volver a ser levado lonxe das granxas e lonxe do gando e sobre todo lonxe da xente. Señor Calvín, mire, non podemos pechar os ollos aos problemas da xente, sobre todo á xente nosa, aos nosos veciños, pero sobre todo aos veciños que lle dan vida ás parroquias, ao rural, porque despois vostedes van en campaña e chegan ali e defenden as parroquias e defenden o rural, pero a hora da verdad, cando veñen as demandas dos gandeiros, vostede prefiere ir a falar co seu delegado de non sei onde, para que nos dé aquí un speech político, pero non vai falar realmente coa xente que está ali defendendo a parroquia e defendendo o rural. Porque, mire, aquí moitos se lles encha a boca falando de grandes inversións do polígono, de grandes empresas, de plantas de biomasa, non sei que máis, pero ao final quen saca o Concello adiante, sabe quen son? Os gandeiros, os agricultores, os forestais, os comercios, o turismo, etc. Esa é a xente a que hai que axudar, esa é a xente a que hai que defender. Polo menos nosotros nos presentamos ás eleccións para iso, para axudar a xente, para defenderos a todos, pero sobre todo para defender a xente das parroquias, porque son as que se están quedando abandonadas. E se alguén as está defendendo, e se alguén está loitando porque a parroquia sobreviva, eses son os agricultores e os gandeiros que están ali. E por eso nosotros queremos facernos eco das súas demandas, e por eso deberíamos, ainda que, teño as miñas dudas, pero deberíamos, por unanimidade, defender as súas demandas e defender estas cousas que piden, que eu entendo que a vostede lle crea un dilema co seu partido, pero que en realidad o único que estaría facendo é defender a súa xente. Por iso eu lle pido que recapacite e que aprobemos esta moción por unanimidade e, como decía, si ao partido non se pode recoller. As enmiendas teñen que hacerse por escrito e antes da deliberación. Pois, para a próxima vez eu o que confío que se aporte antes non temos ningún problema en cambiar o que se considera oportuno. Nada máis. Sigue. Botou aquí un mitin político e dice vostede que somos nosotros o que falamos de mitin político. Vostede boteu 50.000 anos nun goberno, eu non era nadín aí loitando polas vacas, nin por nada. Pero aquí hai que ver de todo. Mire, eu vou a comentar. Nosotros non estamos en contra de nada que teña que ver con controlar o lobo, ni nada parecido. Non, o que lles fixen foi dar lectura ás súas cuestións. Simplemente eso. E vostede é o que lle estou dicindo, vostede ven sin preparar o pleno e lle botan as responsabilidades a Xunta de Galicia cando a Xunta de Galicia non ten competencia en eso, porque foi o goberno central, e repito, o que sacou isto. E hai un frente común entre Galicia, e repito outra vez, Asturias, Castilla e León e
e Cantabria. Claro está que vostede lle conta aí a película, non sei a quen, e parece que se la cree, pero non é certo, para nada de más. Nosotros levamos, como ben lle digo, a xente da ganadería e do sector agrario nas nosas listas. Está no Partido Popular, e o Partido Popular defende os gandeiros e defende os agricultores. Agora, o que non podo permitirle a vostede que suelte aquí unha historia de que hai que estar a baladar do povo, a Xunta de Galicia, o señor Feijóo, non sei quen, cando non temos nada que ver neste asunto. O que pasa que ten vostede unha fixación co Partido Popular, non sei por qué, e ainda encima non prepara os temas. Que me diga vostede que en Galicia non se pode cazar o lobo, pois ele dixen que sí. Pero vostede dice que non, pois non sei quen lle informou deso, pero lle vou a deixar esta cuestión. E logo, para rematar, señor alcalde, el Partido Socialista y el Partido Popular y el BNG lo llevaron al Parlamento de Galicia. Y ahí es donde se defienden los intereses de las personas. Porque vostede con quen se reuniu? Porque quero saber eu con quen se reuniu vostede para solucionar o problema. A que porta chamou? Foi vostede a falar co director xeral, ca directora? Foi vostede a falar coa conselleira? Porque está moi ben que vostede quera arreglar o mundo, as ballenas blancas, non sei quanto e tal, pero con quen fala vostede? A mí me gustaría, porque, sí, lle teño escoitado que o señor alcalde ten que traballar. A mí me mandou varias veces. Bueno, moitas veces. Pero, e vostede? A que porta chama? Para solucionar as cousas. A que porta chama vostede? A mí me gustaría saber. Todo es... Como dijo el señor alcalde, una moción es una declaración de intenciones y todo el mundo apoya a los ganaderos y a los hosteleros y todos queremos que las cosas funcionen bien. ¿Quién va a querer que no? Ahora, ¿usted cómo soluciona? Pues no sabemos. ¿Con quién se reúne? ¿A qué puerta va a llamar? ¿A quién llamó? ¿A quién? No sé. Me gustaría que un día de estos me comente. Sí, me reuní con... A demagoxia está moi bonita, señor alcalde, pero a realidade é que a Xunta de Galicia loita por os gandeiros aquí presentou onde se ten que presentar no Parlamento de Galicia, no Parlamento de todos os galegos, presentou a moción e foi aprobada, non polo Partido Popular, non polos meus, como dice vostede, non, polos meus, imos polos do señor Muras e máis por parte do BNG. Por lo tanto, señora Franco, a demagoxia está moi ben para levar a un bar, como dice vostede, a algo tabernario, pero non para aquí. E prepare os plenos. Está fallando vostede na base. Gracias, señor alcalde. Bueno, eu pídolles que se leven ben. No, ya lo miren. Que me levou a rollo. Mire, señor Muras, é que non só íbamos ser vostede a Maseus, ve que tamén hai velocidade. Última cousa, eso non significa nada. Isto é un tema político. Isto parece ser un tema matrimonio. Eu estou de acordo con... A ver, que as dúas... Nós temos que defender os intereses de gandeiros agricultores e de todos os sectores, comercio como di Ana, a capa espada entre todos, e se pode ser por unanimidade, pois non pode ser que nos deixe de outra forma. E por outra parte tamén, tanto a nivel político de distintas administracións e institucións, temos que chamar a porta común. Fan falta as dúas cousas, fai falta todo, non se pode deixar ni unha cousa ni outra. Pero, dende logo, o entendemento entre os outros é básico. Bueno, pasamos logo a votación deste punto. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Sí. Ben, a seguinte moción é a moción do Grupo Mixto. Primeiro que ir instando ao Goberno Municipal a habilitación de zonas de carga e de descarga de madeira. Sí, Ana. Sí, dou lectura. Sí, para a parte de urxencia. A industria forestal é un dos sectores económicos máis importantes no noso concello. Por iso, necesitamos axudar a profesionalizar o sector e facilitar na medida do posible que esta economía sexa un dos motores económicos do noso concello. Para isto debemos dotarlos de infraestructuras que faciliten o seu traballo, que melloren as condicións nas que traballan e que redunden, ademais, en beneficios para os veciños das parroquias onde esta industria está máis presente. A primeira das medidas que debemos tomar para axudar tanto a industria como aos veciños é habilitar zonas de carga de madeira, así como viradeiros para os vehículos de alta tonelaxe
en zonas cercanas aos montes, o que facilitaría o traballo das empresas dedicadas á extracción de madeira e evitaría os destrozos das pistas municipais que tantas queixas xeneran nos veciños. A habilitación destas zonas redundará ademais directamente no precio da madeira, xa que canto máis elevado sexa a extracción de madeira no monte, máis se pode pagar por ela. Este tipo de medidas xa se están facendo en algúns dos montes veciñais do noso concello, onde están facendo unha xestión do monte cada vez máis eficiente. Esta medida non só beneficiaría tanto a industria forestal como os veciños, senón que supón un custo moi baixo en relación ás melloras que se conseguirían. Por todo isto presentamos a este pleno o seguinte acordo. Instar ao Goberno a habilitar zonas de carga e descarga de madeira en zonas de propiedade municipal ou, no seu caso, en zonas privadas a través de convenios cos propietarios dos montes. Bueno, y vamos a votar os entes, non estamos de acordo. Pasamos a votación, votos a favor. Y ahora, no sé si quieres tratar más un fondo o final. El fondo da cuestión ou entramos a hablar. E vale, no tema este de mocións presentadas, a primeira palabra se entrega que é o que presenta a moción. Vale. E Isabel. Sí, bueno, eu estou a favor, eu xe dixen que estaba a favor desa moción. De feito, no programa electoral do Partido Socialista do 2015 iba como punto habilitar unha zona de cargadeiros, no 2015 estou falando, unha zona de habilitar unha zona de cargadeiros para iso. Despois, incluso nos que tuveramos terreos de disposición do Concello, pois utilizar eses, e nos que non, pois falar, como ben tú dis. A día de hoxe, eu, señor alcalde, recomendolle que volva a coller ese programa electoral, porque ese programa electoral cumplía o que era necesario para o Concello de Ortigueira. Non era porque eu fora nesa lista, pero, e a parte, eu quería, isto xa vai fora da moción, porque bueno, é un comentario, como as mocións son meras declaracións de intención, se ben que vostede, eu nunca faigo ninguna moción, é rarísimo que faiga ningún tipo de moción. Creo que a que presentamos os tres de dar conta dos acordos plenarios foi a única que se está logrando, porque eu sei como é vostede, señor Muras, e entonces o meu tempo vale bastante. Entón, eu ás veces cometer algo por registro, chégame. Eu creo que se tería que empezar a estudiar a creación e a elaboración de unha ordenanza. Outra non, señor Muras. Aquela ordenanza promovida pola señora concelleira Manesa Trevín, con todos os meus respetos, era moi boa arqueóloga, pero de madeira e de que era o sector forestal non tiene nin la menor idea, con todos os meus respetos. Hai que poñer, é unha demanda que están facendo non só os produtores, senón tamén as empresas forestales. Mire, voulle facer xa un pouco de traballo. Revise, usted como enxeñeiro forestal, a ordenanza de Barreiros, do Concello de Barreiros. Revise e fale sempre cos sectores implicados. Eses sectores implicados son os que mellor saben das necesidades a hora de saber as necesidades na extracción da madeira. Non teño máis nada que decir. Gracias, señora. Gracias, señora alcalde. Nosotros tamén o levábamos no noso programa e, aparte, nosotros faláramos cos maderistas, tamén levábamos no noso equipo xente deste sector e queríamos que isto, e nos lo decían eles en todos aqueles actos que tiñamos sobre este tema, que era moi importante. Por lo tanto, é algo que creo que sería bon para o noso concello, porque hai maderistas e temos unha cantidade de madeira importante nos nosos montes e eso facilitaría moito o seu traballo e seguramente tamén facilitaría o tema das pistas e dos desarreglos das pistas e moitas cuestións que tamén veñen aquí a pleno moitas veces porque están destrozadas ou porque tal, e eu creo que, porque así non lo decíamos os maderistas, que isto iba a solucionar parte dese problema, porque aí poderían cargar dunha forma máis áxil e con menos destrozos e demás. Eu creo que sería bon que nos puxéramos a traballar nesta liña e que lles déramos este recurso. E como ve vostede, señora Franco, cando vostede trae algo que está traballado, nosotros, oye, encantados. E sobre todo cando levamos nosotros. Gracias, señora alcalde. Bueno, eu quero decir antes outra, porque no mandato anterior
Sí, Marisa Perín traballou moitísimo nesa ordenanza de camiños municipais. O mellor non lle gustou, non sei se Vanessa ou a ordenanza. Non Pero- nos gustou as alegacións que presentaron todos os sectores. Vale, E por eso non se levou. Claro, porque cada un pues, mira o seu e tal. No, Mira, é que as sí, persoas que alegaron... Escoíteme, señor Rego. Eu estou escoitando, pero non minta. Esta xente non estaba nese pleno, Pero nesa iso- legislatura, Pero iso non pode minta. dicir ao final, cando vostede queira ou fora. Pero No, aquí ten que escoitar. Pero non podo escoitar mentiras, Señor señor. Arrego, teño o turno de intervención. Bueno, pero non minta entonces. Señor Arrego, creo que teña unha chamada de atención, vou marcar outra máis. Tantas teño que ter tres. Ten que ter tres a marcharse. Bueno, Pero podes marchar antes, se queres. Se non queres se escoitar. preocupe, estou Pois no meu dereito. Pois entonces siga, pero non está no seu dereito a interrumpir. Pero non minta. Bueno, entón, no mandato anterior fixos unha ordenanza, non se puido conseguir, unha pena. Vanessa traballou moito en esa ordenanza, recoñezo o seu traballo e o seu sería volver a retomar outra vez esa, sea de Barreiros ou sea outra. Pero collelas como modelo, adaptarlo a nosa situación da Ortigueira e mirar do gasto que está cometendo o Concello continuamente pois, no plan único, en pos e moitas cousas en arreglo de pistas e que, bueno, ni nós, nin vos, nin os que xa pasaron por aquí pois daban feito nesta situación. Nos ahora menos, hai bastante vigilancia, todas as empresas estánse comportando, a maior parte, bastante ben, e o que non se comporta, pois os decimos, pero bueno, estáse levando máis ou menos regulado o tema. Hai que, ainda sei, hai que mellorarlo moito. Eu creo que, como outras cousas, todos os levamos nos nosos programas electorales, no 2015 tamén, e todos, pero bueno, o que temos que facer é regular tanto a creación, Ana, que estou totalmente de acordo con isto, por a miña profesión tamén, non só como polo cargo de alcalde, tanto a creación como o uso dos cargadeiros, porque iso, queira que non, vai supoñer un gasto que se non se soporta polos propios interesados e polos beneficiados ou beneficiarios dos mesmos, terán que soportar a través das arcas municipales todos os veciños e veciñas de Ortigueira, teñan madeira ou na teñan, vivan deso ou non vivan. E iso tampouco sería moi correcto. Entonces, si temos a necesidade, si temos que dar unha solución a ese tema dunha forma adecuada, pero bueno, tamén hai que regular como se vai facer e quen vai pagar o traballo tanto da construción como do mantemento. Como mellor vai ser bastante máis o mantemento que a construción. E como se vai a soportar ese gasto, como vai entrar eses ingresos no Concello para despois facer o gasto de reparación e de consolidación dos cargadeiros, non? É o que lle digo que o que se lle presta o servicio debe soportar o gasto correspondente. Despois, no tema do precio da madeira, pois bueno, eso xa son tratos entre particulares, nós no Concello pouco podemos decir en ese sentido, sí que me gustaría que a existencia deses cargadoiros, cando chegamos a facelos, supoña un beneficio na venta de madeira dos veciños. Son tratos, son negociacións. A veces se conseguirá porque o que vende sabe vender ben ou polo menos defender o seu produto, e en outros casos pois vais beneficiar pois o que faiga a explotación de madeira e pouco lle vai tocar ao propietario, pero aí pouco podemos decir. O que si me preocupa é, como dixen antes, como se vai a regular o gasto para que os veciños de Ortigueira, unha gran parte que non teñen propiedade forestal, se poida, ou polo menos non se hayan perjudicados de que se saca o seu diñeiro das arcas municipales para pagar iso. Iso é o que realmente non é que me preocupe, porque sei que se fai, pero temos que insistir moito niso, porque facer cargadeiros está moi ben, podense facer con subvencións, podense, bueno, moitas cousas, pero despois hai que pagarlos, non? O mantemento, sobre todo, máis que a construcción. Bueno, e por nós a favor, totalmente. Ben regulado, a favor. E a ordenanza de camiños, se somos capaces en corporación de sacar unha ordenanza consensuada que regule este tema, é ben para nosotros e para os que viñan despois.
porque moitos cartos dos que estamos pagando son por daños de sacas e non podemos facer nada, porque as pistas, pasando os coches dos vecinos, non se estropean. Estropéanse cando pasa un trator grande e cando raspa, cando escava e todo este tema, pero bueno, a madeira hai que sacarla e a madeira hai que vendela e aí tampouco non nos podemos negar, ainda que a veces nos incomode, pero é unha fonte de ingresos moi importante para o Concello e hai que mirar disto. Ahora mismo mellor a máis importante, posiblemente, que sí, seguro. Bueno, Isabel, ten a súa palabra? Hombre, Eu ainda non faría. por iso. Sí, que sí. Balear. Bueno, señor Calvín, as mocións están todas exactamente igual de traballadas. Mellor para vostede é pouco, pero as traballamos todas exactamente igual. Falamos coa xente, e a xente... Eu pídolle, por favor, que non me interrompa. Pídolle, debe ser a cosa que lle pido hoxe, pero, de verdad, pídolle, por favor, que non me interrompa, porque perdo o fío. Entonces, claro, despois vostede me acusa de que non traigo as cousas traballadas, pero é que é complicado falar e continuar o fío cando unha persona está constantemente interrompindo. As mocións están todas igual de traballadas, lle digo, mellor para vostede pouco, pero para nós pois é simplemente falar coa xente e recoller un pouco as necesidades que teñen. Bueno, como lle decía antes, para vostede é moito máis importante pois defender o seu partido, porque neste caso, claro, como non estamos á Xunta, que é o seu problema, pois parecelle que esta está, insisto, en que non me interrompa, parecelle que esta está máis traballada, está exactamente igual de traballada, pero é verdad que aquí estamos ao goberno municipal e non a Xunta. Ao mellor, cando vostede empece a defender máis os intereses dos veciños de Ortigueira, pois ao mellor recupera un pouco do respeto da xente de Ortigueira, e ao mellor iso tamén lle vale para recuperar un pouco o respeto do seu propio partido, que ao mellor boa falta lle fai. Sigo coa moción. Non vai a ter un ataque personal. non é ningún ataque personal. Cando fale vostede, responda por alusioso como queira, pero mentres tanto non se interrumpan, por favor, non se interrumpan. Yo non entiendo nada. Non se interrumpan. Como queren comunicación comigo se non teñen comunicación entre vostedes? No, siquiera. Por favor, Ana, sigue. Perdón. Bueno, como decimos aquí no texto, a industria forestal é probablemente, eu creo que ahora mesmo sin duda, o motor económico máis importante que temos neste Concello. Non é só a cantidade de cartos que move coa madeira, sino tamén pois, os postos de traballo que ten, tanto de forma directa como indirecta. É unha industria que nos últimos tempos está facendo un esforzo por modernizar a súa maquinaria, por modernizar os seus procesos. É verdad que tamén as administracións cada vez son máis exixentes en canto a profesionalización, a cursos, a responsabilidades, todos sabemos o papeleo e todos os requerimentos que cada vez nos piden as administracións, non? Sin embargo, pois desde a administración eles botan en falta que se lles apoie igual que se apoia mellor a outros sectores, non? Hai outros sectores aos que se lles dota de infraestructuras con cartos públicos e, sin embargo, pois o sector forestal parece un pouco a nena fea, non? Da economía de Galicia. Entonces, esa falta de infraestructuras da que carecen, pois, ás veces, fai que carguen eles con toda a responsabilidade, pois, por exemplo, nos destrozos das pistas municipais ou nos problemas que no seu propio traballo traen consigo. Polo tanto, eu penso que como administración temos a responsabilidade de actuar para axudarlles, non só na súa modernización e intentando darlle as infraestructuras que se lles poida dar desde o Concello, sino tamén a conservación das pistas municipais que, ademais, tantos quebradeiros de cabeza nos traen tanto aquí ao Concello, os concelleiros, como sobre todo os veciños das parroquias, que son os que sufren eses desperfectos. Entón, a habilitación destas zonas estáse facendo xa en montes comunais. Aquí está a concelleira Elisa, que, por exemplo, en San Adrián estánse facendo, a verdad que, nosotros vimos outro día, están funcionando bastante ben, e, por exemplo, ese pode ser un exemplo a seguir dentro do Concello. Eu difiro un pouco do que decía, ao final, aquí non estamos falando dunha gran inversión,
realmente a inversión de habilitar esas zonas non é elevada. Aquí tamén hai unha serie de montes municipais dos que se está sacando beneficio e ao final ese beneficio pues, redunda en todos os veciños, sufran ou non sufran o monte. Hai parroquias pues, que sufren o monte, sufren os riscos de incendios, sufren pues, o cero monte ao lado, e, sin embargo, pues, por exemplo, aquí en Ortigueira non sufrimos ese monte e os beneficios ao final pues repercuten en todo. Bueno, pues a mellor dos beneficios dos montes teríamos que sacar os cartos para habilitar esas zonas de cargadoiros para que, bueno, pues para que a industria forestal teña estas infraestructuras, ¿no? Como decía antes, este beneficio sería plural, porque sería non só para as empresas forestais, porque efectivamente o seu traballo sería moito máis levadeiro, tamén sería beneficioso para os propietarios dos montes, porque, como decía antes o señor alcalde, pois, canto máis fácil sexa sacar a madeira do monte, máis rentable pode ser ese monte, máis cartos se lle pode sacar. Tamén sería beneficioso para os veciños, porque estaríamos evitando ese tipo de destrozos e de molestias nas pistas municipais, e, por suposto, sería beneficioso para o Concello, porque estaríamos beneficiando empresas do Concello, evitaríamos as protestas dos veciños e, ademais, pues, aforraríamos os cartos do mantemento desas pistas municipais. Bueno, isto sería importante, xa que todos estamos de acordo, ademais, nesta moción, sería importante que empezáramos xa a traballar nela, que faláramos coas asociacións bueno, que teñen algún tipo de relación co tema forestal, e que se comece a apoiar realmente a este sector, porque bueno, nosotros pensamos que se o futuro de Ortigueira vai para un sitio, vai un deles, sin duda, é o sector forestal. O que esperamos é que, pues eso, que esta moción non quede nese caixón do olvido, onde hai varias mocións que, pues eso, que foron simplemente intencións, non? Como se dixo aquí, como por exemplo a rebaixa das tasas por expedición de documentos, que tanto dano está facendo a hora de comprar e vender montes e agrupar e todo eso, e que vostedes no goberno empeñan en seguir tendo nese queixón de facer oídos sordos a esa rebaixa. Eu confío xa que, bueno, todos mostraron un pouco a súa conformidade con esta moción, pois que saia adiante e que, bueno, e que non se olvide que se traballe nelo canto antes. Eu digolle que da ordenanza de tasas por expedición de documentos non hai caixón ningún, nin hai deixada ninguna. Hai unha lei que cumplir. Hai unha lei que cumplir. Igual que en Viveiro, que pertenece a Lugo, pois non pagan esta tasa, en Ortigueira que pertence a Coruña temos que pagar. E as condicións que temos no Concello, e para isto valen os informes que temos de intervención de tesorería, é o que din. Non nos culpe neste caso o goberno porque non temos culpa. Donde teño culpa xa a culpa. E xa digo que é culpa mía, neste caso sabe perfectamente que non é. Que se poida vender políticamente moi ben que aquí non temos que cobrar esa tasa, vale, pero se estuvera vostede aquí, mentre as condicións foran as mismas, iba a ter que seguir cobrando esa tasa. Despois, estou de acordo co tema dos cargadores, como dixen, pero a través do regulamento. Non estou de acordo que os veciños todos de Ortigueira paguen os gastos dos cargadores para sacar a madeira, teñan monte ou non teñan. Algunos tendrán, outros non terán, ou algunos, pois eso, non estou de acordo. Ten que haber un regulamento para non digo, como dixen antes, na construcción. O mellor da construcción somos capaces. Tampouco temos no Concello de Ortigueira propiedades en todos os camiños, nos 500 km que temos de camiños municipais. Teremos que chegar a convenios con particulares. Pero todo eso ten que estar regulado, sobre todo o mantemento. É dicir, un cargadeiro está intacto, cando se saca madeira hai que volver a deixarlo intacto outra vez. Quen paga esa reparación? Non son 4 euros, é bastante máis, porque é maquinaria pesada. Sabe perfectamente que a ten na casa e sabe como funciona. Oxe alisándolo, botamos un pouco de zaorra e hai que pagar. Tanto o material como o extendido e a compactación é o que hai que facer. Cando acaban de facer a extracción, iso non vale para ver. Hai que volver a pagar outra vez. Como se regula ese gasto? É o que quero chegar. Eu estou de acordo con ele, pero hai que regular o pago. É dicir, bueno, pois temos un cargadero que ten 1000 metros cuadrados. Os 1000 metros cuadrados, o que costa metro cuadrado, hai que repoñerlo outra vez. E hai que depositar un aval, e cando se vai a marche hai que comprobar se está ben, e se está ben devolve o aval. Todo eso hai que regularlo.
non podemos, xa asumimos moitas cousas neste concello. Asumimos moitas e moitas sin sentido, e creo que é hora de parar. E iso non perjudica a nadie, porque empresas de explotación forestal, algunhas, non sei, non me acordo exactamente quen, pero máis de un, poido decir, que me dixo que estarían dispostos a pagar. Que estarían dispostos a pagar se teñen o cargo. Que despois yo quiten o valor da madeira, posiblemente, multiplicado por 2 se poden, porque son empresas e están para sacar o maior beneficio posible. Pero estarían dispostos a pagar. Bueno, pero todo eso regulado, Ana, podemos falar. Si non, vamos a decir a paciente, vai pasar como a moitas outras cousas, como nos está pasando con outros temas, que vamos a ter que ir regulando pouco a pouco porque non somos capaces de tirar das arcas municipales para pagar gastos, non podemos. E hai varias cousas que estamos facendo agora que temos que empezar a corregir. Pero usted non considera que o mantenimento é un mal menor comparado co dano que se está facendo ahora mesmo nas pistas? Non, eu sei, non ten nada que ver unha cousa No, con porque outra. Digo que o mantemento... o cargadoiro é o que se está intentando hacer é que a madeira, en vez de cargarse nas pistas, se caiga no sitio. Pero que o dano nas pistas vai haber igual. Non. Non. O dano nas pistas non é No, igual. e logo o tonelaje non pasa polas pistas. Pero non de tractores. No. Eso non mo diga, non. Se hai cargadoiros, os daños non son os mismos. Entón, para que facemos os cargadoiros? Vale, para non obstaculizar, pero vai ser menor sempre o mantenimento dos cargadoiros que os daños que faigan nas pistas. O mantenimento hai que pagalo, e a construción, a contrapartida da construción, a compensación, sí que pode ir con cargo a subvencións, pode ir, do concello, pode ser. Eso, a que é a construción, pero o que é o mantenimento, non. O mantenimento ten que pagalo que é justo. E o que o destroce ten que volver a deixar nas mesmas condicións. Vale. Ese é un regulamento, eso é moi sencillo. Vale, e basándonos na ordenanza que vostede tanto di, esa ordenanza non se aprobou, unha, porque a señora Trevi nese momento, e usted pode dicir o que queira, pero a realidade non é esa, non contou con ningún dos sectores afectados, por iso se presentaron alegacións, por iso montaron en cólera tanto os produtores como tamén as empresas do sector forestal, que non contaron con elas. Se vostede vai ter de modelo o que lle dixen eu ou outra tal, como vostede ingeniero forestal, tamén lle recomendo que non faiga como das terrazas e é presente no día do pleno por urgencia. Non teño máis nada que dicir. Sí, mire, xa que están eles discutindo, vamos a ver, tiña un pouco de coherencia, síntome un pouco marginada. O sea, eu discuto con vostede e a mí ponme unha amonestación. A estes non lles pensa chamar nin a atención. Eu tengo unha. Que? Moitas gracias, señora Franco. Para usted, señora Franco, simplemente decirle, o crédito que a xente non creo que eu teña vostede un baremo para medir. E eu non me meto personalmente con vostede. Nin lle digo que vostede non ten crédito con non sei quen, non falo disso. Digo que non prepara os plenos. Simplemente iso. Non me meto personalmente con vostede, nin o vou a facer nunca. Teño por vostede o maior dos respetos e aprecio personal. Fágame caso. Lle parece que non, pero é verdad. E o PP de Ortigueira, xa lle dixen unha vez, e lle volvo a dicir, olvide isto, pase páxina. O PP de Ortigueira xa lle dixen que é unha gran familia. Os de antes, que estaba vostede. Os de agora e os que veñen. Xa lle dixen outra vez. Pero vostede está fixada e ten unha fixación con este tema, que se non me queren, que se tal. A que non quixeron foi vostede, iso foi verdade. Pero o resto son futuribles seus que eu non entendo moi ben a que ven co tema dos cargadoiros, porque tampouco o entendí moi ben. A propósito dos cargadoiros, señor alcalde, eu simplemente facer unha planificación que non ten por que ser tan caro, non teñen por que ir asfaltados. Eu falei con maderistas e con traballadores deste sector e me dicían que simplemente con unha pala achaiando un pouco o que é o sitio, pois tamén valerían e xa non serían tan costosos. E mo dixeron non un maderista, moitos maderistas que, como dice a señora Franco, que non falo con naide, pois sí que falo, señora Franco, que pasa que non falo que fala vostede. E tamén chamo as portas que hai que chamar, para que alguén que ten poder para facelo, pois o faiga, porque non é... Vamos a ver se llueve, claro, hai que rezar, non, hai que intentar hablar con San Pedro, e se é posible. Muchas gracias, señor alcalde. Bueno, eu solamente lle puntualizo unha cousa, xa non só pola profesión, que eu vim desde que nací, na final nunha parroquia, nun lugar. Digolle que a chegar capala está ben. Non digo eu, mo dixeron eles. Pero eu digolle que o camión ten que entrar dentro do Claro, non, pero eu non digo que eu o vin a eles. Bueno, o trator entra, por calquer sitio te van andar no monte, o camión non vai. Eu non son experto nisso, vostede que o sabe, eu
digo xa. Preguntei a eles e eles me dixeron non fai falta facer isto, simplemente con facer tal, pois que sería suficiente. Eu, independiente da operativa, digolle que un gasto de mantenimento... Non, gasto vai ser, claro. Eso está clarísimo. Mas despois, de vigilancia tamén, e moitas máis cousas. Pero bueno, é regulado, non é máis problema. Aí estou de acordo con vostede, que dá gasto e dá traballo. E o que quero que o gasto pague, que se beneficia do... E estou de acordo con vostede tamén nisso. E que non perjudica o vecino. E, bueno, nada máis con este tema, creo que está todo bastante claro, nós temos claro tamén. E nada, logo votos a favor. Muy bien. Bueno, y a siguiente moción de urxencia do Grupo Mixto Primeiro Ortigueira instando a Xunta de Galicia a adopción de diversas medidas en defensa da estabilidade laboral do personal da residencia de maiores e da Escola Infantil Galiña Azul. Sí, Ana, ten esta palabra. Sí. O 31 de outubro de 2007, o Consorcio Galego de Servicios de Igualdade e Benestar e o Concello de Ortigueira firmaban a acta de toma de posesión do centro de día centro residencial ubicado no noso concello. Según o convenio firmado o 23 de marzo de 2007 entre o alcalde de Ortigueira, don Antonio Campo Fernández, e o vicepresidente de Igualdade e do Benestar, don Aixo Manuel Quintana González, pasan a ser atribución do consorcio, según a cláusula 2.e, a selección, contratación e dirección do personal. A residencia contou dende aquela cun equipo profesional que o axudou xunto con outras profesionais do noso concello na consolidación dun recurso social público que hoxe se fai imprescindible para a nosa veciñanza. O equipo de profesionais que presta os seus servicios accedeu ao seu posto de traballo seguindo os procedementos de acceso establecidos pola lei a estes efectos e baixo o control da Xunta de Galicia e o Concello. Os concellos forman parte esencial e estructural do Consorcio Galego de Servicios de Igualdade e Benestar, constituído o 49% da súa Asamblea Xeral e sendo imprescindibles para o financiamento do seu mantemento e as súas profesionais, na súa práctica totalidade, mulleres. Recentemente, en decembro do ano pasado, tense publicado unha oferta pública de emprego por parte da Xunta de Galicia que engloba máis de 1.200 postos de traballo. Postos de traballo ocupados na actualidade por profesionais como as que desenvolven o seu traballo na residencia e na Escola Infantil a Galiña Azul do noso concello. Consideramos que é necesario recoñecer os dereitos das traballadoras que levan desempeñando a súa labor profesional durante os últimos 13 anos, en algún caso incluso máis, e de convertir os seus contratos temporais en fixos. Por este motivo, as traballadoras temporais do consorcio, máis do 90% da totalidade das profesionais do consorcio, teñen iniciadas movilizacións para defender os seus postos de traballo, reclamando que non se fagan procesos de consolidación dos postos de traballo, senón que se fagan procesos de consolidación real das profesionais que durante tantos anos levan sendo vítimas dun contrato temporal. Por todo exposto, propoñemos ao Pleno os seguintes acordos. Primeiro, instar a Xunta de Galicia e a Consellería de Política Social, presidenta deste organismo público e como membro do Consorcio Galego de Servicios de Igualdade e Benestar, a respetar os acordos de adhesión e os compromisos do Concello de Ortigueira, evitando o desmantelamento dos equipos de traballo que durante estes anos están cuidando da boa marcha da residencia de maiores e da Escola Infantil a Galiña Azul neste concello. Previa documentación e diálogo con o noso Concello se inician os trámites necesarios para, dentro do marco legal actual, favorecer a consolidación e fixeza dos actuais contratos temporais de traballo nos centros referidos. Segundo, dar publicidade e difusión a este acordo plenario nos canales informativos e de difusión habituais, ademais de comunicar ás traballadoras da Residencia de Maiores de Ortigueira, así como as da Escola Infantil a Galiña Azul do Concello de Ortigueira. E Isabel? Sí. Bueno, perdón, temos que votar moción de urgencia. E votos a favor da urgencia? Sí, sí, Ana, algún tema máis? Sí, Isabel. Bueno, o grupo de centristas, esta concelleira, apoia a todos os postos de traballo e a todos os traballadores en xeral, tanto públicos como privados, e de feito está en todas as actas dos plenos en que os centristas e eu como concelleira apoiamos aos traballadores da Alcoa, apoiamos os traballadores de Somozas, Endesa, e tamén, como se puido ver no outro pleno, apoiamos tamén aos traballadores do Concello de Ortigueira e tamén ás traballadoras do consorcio. Por iso, señora Franco, aunque xa lle digo que vou votar a favor desta moción, porque apoiamos a todo o sector, a verdade é que me causou un pouco de extrañeza que apresentara vostede esta moción,
porque vostede, no pleno de 11 de marzo de 2021, que se levaba o punto da orden do día a modificación da plantilla co anexo de personal correspondente ao Concello de Ortigueira, vostede estaba de acordo en que se regularizaran esas plazas porque estaba nunha situación irregular e que era prácticamente imposible que durante toda esta temporada, durante todo este tempo, non houbera. Vale. Pois nesa mesma situación, señora Franco, están as traballadores do consorcio, pero vostede non votou en contra naquela, usted estuvo. Non, é o que está aí reflexado. Mire, eu vou dicir unha cousa, eu son responsable do goberno municipal desde o 15 de xunio de 2015 hasta o 23 de febreiro do 2017, fecha en que me expulsan. E vostede, sinto dicirlo, é responsable desde maio de 2019 hasta que se acabou a legislatura no 2007, porque estuvo formando parte dun equipo de goberno. Esa é a súa responsabilidade. Temos que ter memoria. Eu sou responsable porque pertenecía a un grupo de goberno e usted tamén é corresponsable dese grupo de goberno durante todo ese tempo. E desa gestión, señora Franco, que además naide de aquí estaba en política, concretamente eu estaba en preparacións de clases de preparto, naide estaba en política, pero sí que recordamos e sí que temos memoria, porque a vostedes parece que se lles olvida que vostedes ten un pasado. Vostede dibe que eu estou anclada nun pasado. Non, eu creo, e á vista do que se desenrolou en todo o pleno, que me está anclada no seu pasado, no pasado é vostede. A señora Rego non está. A señora Rego ten a capacidade de pasar página, e xa lles levo dito moitas veces, pasar página e outra carpeta na súa vida. Así que, e por iso lle digo, e que me causou extrañeza que a semana seguinte se rasgaran as vestiduras na defensa das traballadoras do consorcio. Que eu rasgo as vestiduras o mismo que me rasgo as vestiduras cos traballadores do Concello que están pasando por a mesma situación. Bueno, eu entendo tamén, señora Franco, e á vista do que está a acontecer e desenrolar en todo o pleno, é que vostedes xa están en campaña electoral. Tranquilícense, que ten 2 anos. Sí, é que os vexo tan aí, tentación de votos, os que non teño, portas, non sei que. Por favor, tómenlo con un pouco máis de tranquilidade. Digo yo eu. Más tranquilidade. E por iso lle digo que ten memoria, que teña memoria e é responsable. Mire, voulle dicir máis. Señor Muras, vou botar un cable. Non me vai interrumpir, verdad? Eu non. Vale. Mire, nosotros cando chegamos ao Concello, aos poucos meses, e o señor Muras vai decir a razón, a Xunta reclamaba 1,8 millóns do Concello de Ortigueira por un geriatre. Evidentemente, ni o señor Muras, ni o equipo de goberno nese momento tiña ni idea. O que sí sabíamos era que se nos iban a reclamar ese 1.800.000 euros, seguramente as arcas estarían bastante peor do que están agora. E é certo que Perdona, do que estaban naquele momento. Bueno, tampouco non sei hasta que se Bueno, buscamos e intentamos encontrar o expediente de contratación e non había. E sabe o como a mí. E fomos ao Consorcio a Santiago. E aí nos mandaron toda a documentación cos acusas de recibo de todo. Mire, vostede aprobou a cesión dese consorcio nun pleno do 14 e había 18 meses de traballo nese e vostede era parte, incluso vostede formaba parte dese grupo de goberno, que sepa eu, vostede non se estuvo nin votou en contra. Esa mala gestión e esa mala praxis e esa firma dese convenio entre o Grupo Popular, sinto moito o señor Calviño, que quere que lle diga. Non me diga nada. Estou negro. Que quere que lle diga. É así, cada unha ten que ser responsable do que decide. E aí pareceu que fora unha boa idea, pero é que agora veñen os problemas que nese momento non se puideron gestionar e que vostede pertenecía a ese goberno. Además din
que nese pleno acórdase que tardouse tanto tempo porque estaban buscando unha fórmula xurídica máis adecuada. Home, os postos de traballo esas non están moi adecuados. E despois, por outro lado, é unha convocatoria de empleo público e está consolidada cos sindicatos, acordada cos sindicatos. Está acordada cos sindicatos. O que non é coherente, señora Franco, porque eu votei en contra, o que non é coherente é que nos rasguemos as vestiduras. Espero que o señor Muras sea máis coherente, e aí confío nel, en que se está facendo o mismo cos traballadores do Concello, pois, evidentemente, ten que ser coherente. Eu, que quere que lle diga? Sorpréndeme. Eu entendo que, ao mellor, pensa que lle vai dar máis votos. Non sei, por iso volvemos ao mesmo, me está dando a sensación que xa estamos todos en campaña. Pois queda moito. E eu, que fun cabeza de lista nunhas eleccións, señora Franco, e usted non foi, pois quero lle dicir que isto vai ir a máis. Por iso lle digo que non intente xa agora, porque queda moito tempo aínda para as eleccións. E que se pode dicir moitos. Por iso, non entendo, sí que lle hai que dar, intentar, non paralizar, pero alargar no tempo, a ver se esa xente que ten unha horquilla de edad, máis ou menos teñen a mesma horquilla de edad, esas firmas dos contratos, dilatalo no tempo máximo posible e facer ruído e esperar que ao mellor outra comunidade autónoma sea posible, que sí que as hai. Por exemplo, Canarias acaba de sacar un tipo de decreto, ordenanza, a ver se alguén facendo, e é o que di o señor Calvín sempre hai que facer ruído, porque se fai ruído é porque as cousas non están indo ben, non é só para fastidiar. Entonces, señora Franco, eu que lle dicía que me choca, porque eu, desde logo, sí que aprobo, sí que vou votar a favor, pero eu son consecuente co que estou dicindo. E vostede, como tanto o señor Valentín, que está redefendendo unhas siglas que tuvo unha trayectoria, vostede tamén perteneceu a ese grupo e tamén é corresponsable de esa situación. Non teño máis nada que decir. Gracias, Isabel. Bueno, gracias por la intervención, pero tamén gracias por recordar cousas que son verdade. No, eu sempre digo verdade, señor Muras. Por que pensa que estamos así? Pois claro, por iso estou aquí. Sí, ten a palabra, Claro. señor Valentín. Moitas gracias, señor alcalde. Bueno, eu sobre este particular me gustaría, porque eu estuve en aquel procedimento, este expediente do Concello de Ortigueira sobre o Consorcio Galego e sobre aquilo que se fixo no seu momento e sobre o convenio que se firmou, que vai estar vigente hasta o ano 27, que o señor Muras firmou no ano 17, como alcalde, este tema. Vamos a ver, para facer un pouquinho de historia, porque está claro que vostede non o sabe, e yo vou a decir eu, porque non prepara os plenos. Fáigame caso, ou que lle prepara, pois non lle fai ben. Mire, vamos a ver, isto nace das dúas caixas galegas. As dúas caixas galegas tiñan unhas fundacións, esas fundacións de Caixa Nova e Caixa Vigo, Caixa despois se cambiou de nombre, tiñan unhas fundacións e de aí, no ano do bipartito, a competencia tiña o BNG en Benestar, pois deciden facer un consorcio de servicios sociales. Primeiro non se chamou consorcio, se chamou Sobaserso. Vostede seguramente tampouco se acorda. Bien, aquilo non callou e finalmente saleu o tema do consorcio. Bien. O consorcio, claro, sale pois para aglutinar unha serie de servicios sociales que tiña a comunidade autónoma na cabeza de o señor Anxo Quintana, que era o vicepresidente naquele momento da Xunta de Galicia. Que pasou? Tuveron un problema. Cal era o problema? Todo iba ben, hasta que se deron conta de que había concellos que resulta que tiñan recursos de servicios sociais que eran en titularidade do propio concello. Entón, claro, que facemos? Bueno, pois todos aqueles que se queiran adherir ao consorcio, mediante un convenio, pois o poden facer. O señor Antonio Campo, naquele momento, pois entendeu que era unha situación ventaxosa para o Concello de Ortigueira deixar de gastar 100 e pico millóns que valía aquilo,
e se adheriu ao convenio. Hasta aí, pois, todo correcto e todo ben. Bien. Cal foi o problema? O problema é que os traballadores que salen logo posteriormente para o tema non Galiña Azul, Galescola. De feito, a miña filla foi a primeira xeración de aquí de Ortigueira, xunto con outros, no ano 2006, de Galescola, en Ortigueira. Pois se cambiou. E sabe por que chamaron Galescola? Porque se fixo a imaxe e semellanza das icastolas vascas. Polo tema do nacionalismo no País Vasco e no nacionalismo que gobernaba aquí nos servicios sociales en Galicia. É moi importante isto que lhe estou dicindo, porque resulta que había dos tipos de consorcio. Isto xa lhe expliquei ás traballadoras, porque eu me reunín con elas moitas veces, para escoitalas, e tamén lles dixen o que había, para que souperan o que había. E lles expliquei, e foi de unha maneira moi clara, que eses dous grupos de xente de consorcio, unhos viñan posterior ao que eran os propios concellos que se chamaron personal subrogado, vale? Que moitos deles non tiñan titulación. Ese é o problema que hai aquí en Ortigueira a día de hoxe, que hai unha serie de persoas que cando se funcionaliza a súa plaza non van a poder acudir a ela porque non teñen a titulación. En concreto son 8 ou 9 que temos aquí. O resto teñen a titulación e entón poderán acudir a esta oferta pública de emprego e aí se dilucirá si ganan ou non ganan. Logo falaremos dos sindicatos, porque teñen aquí, son un factor moi determinante en toda esta oferta pública de emprego. Vamos ao personal subrogado. Vostede, vou botar de menos ao señor Pita. Vou botalo de menos porque o señor Pita sí que traía as cousas preparadas. Discutíamos moito, pero sí que as traía. Porque mire vostede, resulta que aquí en todo este procedimento, mire que agorda, aquí resulta que vostede aparece. E que aparece vostede? Pois aparece que no ano 2002 fixo vostede un tema dentro dunha mesa de contratación. As traballadoras acordan, o dixeron a mí. E resulta que vostede, Ana Franco, pois foi tenente de alcalde, incluso foi alcaldesa accidental, tal. Eso que significa? Que vostede non amarrou ben isto para nada. Para nada, porque vostedes lle dixeron a aquelas traballadoras, e se non corríxame cando fale con elas, de que non iba a pasar nada. Sempre terían a porta de entrada outra vez no Concello por si aquelo, que daquela era un proxecto, podía salir mal e o consorcio se desfacía e entón volverían outra vez ao Concello, non pasaría absolutamente nada e os seus traballos non peligrarían. Bien, como vostede fixo isto, aquí lle enseño aquí as actas do consorcio daquele tempo, porque vostede fala na súa esa que dice que é do ano firmado no ano o 23 de marzo do 7, pero non é correcto. Sí que se firmou aí, pero que ten un recorrido para atrás, desde o ano 6. Aquí está toda a documentación, se a quere ver. As traballadoras xa viron, pois xa lle enseñei, porque eu creo que todo o mundo ten que ter a información. Bien. Por lo tanto, todos estos barros derivan en los lodos. E hoy, tiempo después, claro, hai un problema porque salen las ofertas públicas de empleo que son obligatorias, como explicou bien el señor secretario, el señor alcalde, hai poucos días, co tema das traballadoras do Concello, que nosotros votamos en contra hasta que se determinaran judicialmente todos os procedimentos que están agora en marcha, e vostedes xa estuvo, por certo. Entón, hasta ese momento, nosotros o que decíamos era que este procedimento para os subrogados é donde hai o problema. E son elas as que quedan no limbo. E por eso elas teñen medo. Despois, o resto de traballadores do consorcio, moitos deles, xa todos con titulación, en posteriores procedimentos, pois foron aprobando as súas plazas para o que eran as galescolas, para o que eran os centros de maiores e, sobre todo, a rede tan grande que temos de centros de día na comunidade autónoma de Galicia. ¿Vale? Pois todo ese traballador, casi 2.000 trabajadores, 1.000 muchos, a maioría, casi o 80%, teñen titulación para ir a esa oferta pública de empleo. Pero hai menos dun 20% que non. E eses menos dun 20% que non son precisamente los subrogados que venían de concellos como el nuestro. Señora Franco, usted tiene que hacer historia y recapacitarse. Lo acaba de decir la señora Isabel Rego, y es cierto. No se hizo bien aquello. Y no se amarró bien. Y las trabajadoras ahora lo están sufriendo.
Pero que non se preocupen las trabajadoras. Seguramente, ya se lo dijeron, nosotros non traballamos no Facebook, non nos poñemos e tal, o pin de non sei canto, non. Petamos as portas, fixemos moitas reunións. No que vai de 6 meses me reunín 3 veces en Santiago con este tema, porque me preocupa moito. E como me preocupa moito, falo, non o poño en ningún lado, pero elas o saben. Porque as cousas non se veñen aquí con unha moción, que isto non vai arreglar nada, como dice o señor alcalde, é un tema de intenciones. Non, iso non se arregla así. O como do Aspromor ou outras cosas. Hai que estar aí, trabajando. De outra maneira, yo non conozco que se consiga nada. Pode decir, y tiene razón la señora Isabel Rego, que es que estamos en campaña electoral. Yo le puedo garantizar que ahora mismo no estoy en campaña electoral nada. Es más, a mí me está llevando mucho tiempo este problema, pero mucho tiempo. Y no lo hago porque me paguen o no me paguen, porque estoy preocupado. Por eso lo hago. Y ellas lo saben, ¿no? Le voy a decir más. Ahora tenemos pendente, unha serie de cuestións que teñen que ver cos sindicatos. Os sindicatos o que fixeron no ano 17, vostede saberá que ten unha empresa, me imagino que tendrá centrales sindicales dentro, representantes, non lo sé, pero el consorcio tiene 4 representaciones sindicales, 3 gordas e outra que é un poquito máis pequena, pero todas, ten vostede aí o BOE, xa ayudarei se non o ten, donde firmaron isto. O sea, os delegados dos traballadores dos sindicatos, CIGA, Comisións Obreras, UGT, etc., todos fixeron esta oferta pública de emprego e a elevaron á administración. Sabe quenes son estas persoas? Son os delegados dos traballadores. Quer decir que os traballadores que están afiliados a eses sindicatos e teñen representación na mesa, pois todos xuntos dixeron sí a este documento. Y ese es el problema. ¿Y sabe cuál fue el problema más grande? Que los sindicatos, entiendo que sin mala fe, pero creer, pero no lo sé, se olvidaron de los subrogados. Claro, no sabían, no conocían que había un 17, un 20% de trabajadores del consorcio que no podían ir a acceder a la OPE porque no tenían título. Entonces había xente incluso mal pensada, ten por aí escritos e tal e cual, que como venían de concellos del PP e tal, que eran medio enchupadillos e tal, ainda escoitei e vin no Facebook por aí adelante, moi cercano, que venían a decir algo parecido. E se olvidaron destes traballadores, os seus representantes sindicais, non o consorcio, os seus representantes sindicais, os que os teñen que defender. Por eso, cuando ve usted las manifestaciones y las pancartas, no verá usted nada de la CIGA, no verá usted nada de comisiones obreras, ni de UGT, ni de... ¿no? Ve a la CNT. ¿Por qué? Porque no tiene representación en la mesa. Y está, como dice usted, intentando captar votos. A ver si quieren afiliar. Todas estas cuestiones que le estoy detallando, yo me imagino que usted pues lo tendrá bien reconocerlo, porque es que es así. Y aquí, en estos documentos, aparece usted, y tiene razón la señora Isabel Rego, usted es responsable de todo esto. No lo hizo bien, no, claro. De los 13 que estamos aquí, solo usted estaba en aquel gobierno. Solo usted estaba aí. E vostede foi a que estaba na mesa. Vostede tiña que haber dito, oiga, esto no está bien, o esto puede ser que esté mal. O, aunque fuera de otra manera, decir, oye, pues hay una salida para esta gente, si fuera necesario. Pero vostede non tuvo en conta nada disto. E xa lle digo que vostede estuvo nas mesas. E as traballadoras se acordan de vostede. Non pense que se olvidaron, se acordan. Lle vou a decir máis. Que se pretendía ca OPE? Pois mire, lle vou a decir, o pon aquí os sindicatos. Pon equiparación salarial co resto do personal da administración autonómica que rematará o evento ano. Sindicatos, A equiparación da xornada laboral, o pago de trienios desde o ano 17, a equiparación do réximen de permisos, licencias e vacacións co resto do personal da Xunta. Que pretende con isto los sindicatos e o consorcio e todo o mundo? Pois facer que os traballadores teñan máis dereitos e que se equiparen ao resto de traballadores da Xunta de Galicia. Iso é o que se pretende. E que temos que facer nosotros, os que traballamos agora? Pois intentar solucionar o problema dos que non teñen esa titulación. E en eso non se preocupe vostede. Estou eu, e máis o meu grupo,
Aí estamos nós. Non nos verá dicindo tal. E cando se consigan as cousas, pois opoñerei que se conseguiron. E se non se conseguiron, non vai a ser porque non o loite, porque o vou loitar. Vostede, sin embargo, estuvo aquí, puido facer e non fixo. Moitas gracias. Bueno. Sí, boas noites. Persoas do público que marchan porque as 11 pues teñen que estar no domicilio. Bueno, nos esta situación estamos vivindo aquí no Concello. Sí, faláis de cousas de antes, de situacións que ao mellor non se esperaban. Bueno, foise arrastrando todo, pois, tanto na residencia de ancianos, como na Galiña Azul, como aquí no propio Concello. Son contratos que entraron a traballar de unha forma temporal e depois mantiveronse irregularmente durante moitos anos, creando, pois, bueno, unhas consecuencias que agora, ao mellor, en algún momento a alguna persoa se lle pasa pola cabeza que esas consecuencias ten que pagar o alcalde, ten que pagar o goberno do Concello de Ortigueira, que lle tocou estar neste momento, e o que ten que cumplir unha lei. E as leis hai que cumplirlas todas, sobre todo cando se está no goberno, cando se está no mandato e cando ocupas un cargo. Cando non, pois non. Entón, bueno, a mí costame moito que a xente me día os seus apoios cando son as eleccións. Expóñome a perdelos, claro. Pero por perder ese apoios eu nunca poido deixar de ser persoa, nunca poido deixar de manter a coherencia, e eu poido volcarme e decir, pedir a través dunha moción, sea unha moción en firme, unha declaración de intencións, todo apoio para o personal da residencia de ancianos e todo apoio para o personal da Galiña Azul. Pero traicionaría a moita xente deste Concello. Pero, en este caso, o mellor, pois 70, 80, non sei os que teremos aquí en esa situación. Pero que non traicionaría ni a un solo del Concello. Ni a un solo. Sabendo que non vou ter que garantizar que a igualdad vai ser para eles o mismo que para os nosos, non? Eu digo o seguinte: hai que decir, e debe quedar moi claro, que o servicio de residencia de anciáns é competencia da Xunta de Galicia, eso témolo todos moi claro. Que además ten o deber de garantir que o servicio se preste de conformidade co establecido na lei e, polo tanto, que se cumpran todos os ratios en canto a equipos de persoal e de traballo, que entendo que o están facendo. No seu día, tanto o persoal que estaba no Concello como o persoal contratado directamente polo consorcio, todos, un a un, foron contratados como personal laboral temporal. Estivera quen estivera neste Concello e gobernara quen gobernara. Contratáronse como personal laboral temporal. Como saben, e como sabéis todos, e todos os que estamos en esa vida, para acceder a un posto de traballo público, sabemos todos que hai que superar un proceso selectivo, suxeito a principios constitucionais de igualdade, de mérito e de capacidade. E iso hai que garantizalo en todos os procedimentos. E en este caso do Concello, con respecto á residencia de ancianos e a Galiña Azul, o mismo. Igualdade, mérito e capacidade, non hai outro, é lei. Esa é a razón pola que o personal temporal de todas as administracións, que aínda por fraude de lei se convirta en indefinido, coa normativa vixente teñen que superar un proceso selectivo para a consolidación do seu posto. Estaríamos listos se non fora así. Como sería se isto non se pode garantizar? As organizacións sindicais que representan os empregados públicos, conscientes do alto índice de temporalidade existente nas entidades públicas, asinaron un acordo co goberno español. Naquel momento foi un acordo, naquel momento gobernaba o Partido Popular. Bueno, acordouse. Para organizar uns procesos excepcionais de estabilización co obxectivo de reducir esta temporalidade por debaixo do 8%. Este acordo tivo a súa plasmación práctica na Lei de Orzamentos Xerais do Estado no ano 2017 e 2018. En ditas leis establecese que se autoriza unha tasa adicional
para a estabilización de empleo temporal que incluirá las plazas de naturaleza estructural que, estando dotadas presupuestariamente, hayan estado ocupadas de forma temporal ininterrumpidamente al menos en los 3 años anteriores al 31 de diciembre de 2017. As ofertas de emprego destes procesos deben aprobar e publicar nos respectivos diarios oficiales dos anos 2017 e 2020. E os procesos selectivos axustaránse e garantirán o cumprimento dos principios de libre concurrencia, de igualdade, de mérito, de capacidade e de publicidade e poderá ser obxecto de negociación. Nós estamos nun índice de temporalidade creo que superior ao 70%. Deronnos un plazo para adaptarnos á lei e dese 70% temos que baixar a menos do 8% e temos que cumplir. Non nos queda outro. Nós no Concello. Todas as administracións estamos obrigadas a acabar ca precariedade laboral e para iso hai que respetar a lei e a Constitución. Ainda que recoñecemos o esforzo e a situación de todas estas persoas, estamos obrigados ao cumprimento da legalidade. O resto non o podemos decir nin facer, máis o que se estamos ocupando un cargo público. Por outro lado, tamén temos que respetar as competencias da administración. E o Concello de Ortigueira, tampouco, con todo o dolor que podamos ter, porque coñecemos unha persona e queremos moito, porque é moi amiga, familiar ou como sea, e está nesta situación, non debemos de exercer de intermediario en conflitos entre a Xunta de Galicia e o Concello. Non podemos. E por coherencia, nós temos que ter moita responsabilidade. Aquí neste caso xa nos pasou, xa negociamos cos sindicatos, xa tuvemos no caso do personal do Concello. Conseguimos acordar o que puidemos. Por exemplo, no caso das traballadoras de axuda a domicilio, conseguimos que a proba selectiva sexa solo práctica, que non sexa práctica e teórica. E hoy, en ese tema, no tema de condicións das probas selectivas, sí, estou de acordo de que teñan as mellores condicións para que non se sexa difícil e para que unha persoa de 50 anos que non sei exactamente os que hai, porque ao mellor subrogados do Concello non hai máis de 4. Non, son 9. Subrogados. Sin título. Non, pero os subrogados do Concello non son non. Claro, Bueno, pero bueno, desa maneira. Bueno, desa maneira sí, pero en subrogación os que pasaron por a situación que comentaxe ante Ana, non sei se 4. De 4 non pasa. O resto viñeron incorporando despois, contratados xa polo consorcio, e, bueno, xa non entrarían dentro desa situación que falabades antes. Se puidéramos conseguir algo nas condicións das probas selectivas, que é o máximo que se vai poder conseguir aquí, sí. Vale. É dicir, que o concurso sea concurso-oposición, ou concurso libre, concurso-oposición, valoraríanse os méritos destas persoas, vale? Entón, aí, tendríamos unha ventaxa con respecto ao que se presenta é parte de cero. Salvo que teña experiencia noutros sitios que tamén aportaría. Pero, bueno, partirían xa dunha ventaxa. Aí non lanzalas a un concurso, digamos que libre, ou como se chama, non sei se chama. Sí, concurrencia. Bueno, concurrente. Bueno, que sea un concurso oposición e que se valoren os méritos. Bueno, nós aquí tamén o vamos facer no Concello. No Concello vamos facer concurso oposición, negociarase o tema de méritos e, claro, ese tempo traballado, esa formación que teñan, vai escontar. Aí sí que podemos nós, desde o Concello, pedir que se faga eso. Ahora, non sei, vexo a moción e hai cousas, modificaría. Entón, votaría a favor, seguro. Pero vexo que, vendo as últimas líneas, por este motivo as traballadoras temporales do consorcio, máis do 90% da totalidade, teñen iniciadas movilizacións para defender postos de traballo. Eso, claro, totalmente de acordo. Reclamando que non se fagan procesos de consolidación de postos de traballo, senón que se fagan procesos de consolidación real de profesionais durante os anos que levan. Bueno, concurso-oposición, vale. Acordos. Respetar os acordos de adhesión e os compromisos do Concello de Ortigueira, evitando os desmantelamentos dos equipos de traballo. Habría que precisar que durante todos estes anos están cuidando a marcha e a boa tanto da residencia como da Liña Azul. Habría que precisar. Desmantelamento de equipos cumprindo a lei.
Despois, seguinte punto, previa comunicación e diálogo co noso Concello se inician os trámites necesarios para que che gusto entre comillas, dentro do marco actual, legal, favorecer, tampouco podemos, a consolidación e fixeza dos contratos temporais nos centros de traballo. Bueno, dentro do marco legal sí, pero vamos a ver, nós votaríamos, non podemos votar a favor desta moción, se o anticipo, vamos a votar a abstención porque a moción deixa cousas no aire, que está ben a moción e desde o punto de vista pois teu como oposición está correcta, pero non me podes pedir ninguna cousa que eu despois non pode facer aos demás traballadores, non pode facer. Entón, se isto se redacta pois nas condicións que ten que ser moi claro, instamos a que como se quere decir, se vele ou se mire por as condicións de probas selectivas que sexan claramente, que sexan concurso oposición en vez de oposición libre, perfecto. Pero bueno, non podemos, claro, bueno, eu isto asesorado. Vale, non digo isto porque me saia ahora a min aquí. Vale. Eu teño o cargo, é diferente. E despois a responsabilidade de dar o paso. Ese vai ser o tema. Bueno, non sei se queredes dicir algo máis porque ten que rematar ela. Ana, non? Sí, Ana, ten a palabra. Bueno, quería empezar dicindo que eu me parece que todo o que dixo o alcalde estou prácticamente ao 100% de acordo, que ademais penso que non é incompatible co que nosotros pedimos aquí. Bueno, ahora vou explicar un pouco mellor. A ver, eu xa sabía que neste tema estos que pasan páxina non iban a pasar páxina, íbamos a acordarnos do que pasou no ano 2007. É verdad que eu estaba no ano 2007, é verdad que eu nas eleccións de maio do 2007 xa non estaba nesas listas electorais, pero é verdad que o convenio se aprobou en pleno antes de que foran esas eleccións. E ademais, eu teño que decir que se a día de hoxe volvese a votar ese convenio, volvería a votar a favor, porque penso que a residencia de anciáns e a posibilidade de ter unha escola infantil xestionada pola Xunta, a mí pareceme que moito máis efectivo e moito máis, sobre todo para os usuarios e para a xente, penso que é mellor que a xestione a Xunta de Galicia directamente e non os concellos, porque, xa vemos os problemas que temos noutras cousas como a axuda a domicilio, etc. Entonces, insisto que non estou nada arrepentida do que fixe no 2007, ao contrario, penso que era o que había que facer. Pero, estamos no 2021, que xa pasaron 14 anos. Fai uns días, creo que era non sei se creo que un diario, no 5 días, no periódico 5 días, apareceu unha noticia de que o ministro da Función Pública tiña previsto reformar o Estatuto Básico do Empregado Público para incluir a obrigatoriedade das administracións públicas de cubrir as prazas de interinos nun máximo de 3 anos. Tamén hai uns días, comentaba algo, creo que relacionado á señora Rego, o Tribunal Superior de Xusticia de Canarias anulaba un decreto, que era un decreto do ano 2018, no que se convocaba unha oferta pública de emprego de estabilización para traballadores públicos e que se anulou por temas tamén de sentencias judiciais e de reclamacións dos traballadores. Hai tamén uns días, oíamos un diputado nun Parlamento Autonómico no que decía que hai uns anos, el falaba de 10, 12 anos, pois os que abusaban da temporalidade eran as empresas, o campo privado, digamos, non? E que a administración pública actuou para evitar estes abusos de temporalidade no eido privado e, sin embargo, curiosamente, 10 ou 12 anos despois, agora as empresas máis ou menos regulan ese tipo de contratacións e, sin embargo, é a administración pública que curiosamente é a que legisla, a que está abusando desa temporalidade. Todo isto, o que significa todo isto, esta moción e todo o que estamos falando, todo o que se falou aquí, o que significa que algo se está movendo neste asunto, algo se está facendo mal. Precisamente, non sei como comentaba antes, non sei se era a señora Rego, hai que facer ruido para que as cousas que se están facendo mal cambien, sobre todo cando son injustas para a xente, cambien e que se faigan
ben. Por iso digo que as protestas da xente que efectivamente está sufrindo estes abusos de temporalidade, que leva moitos anos nesta situación, e que agora mesmo con estas ofertas públicas eles ven perigar os seus postos de traballo, pois eles consiguen que as administracións públicas e que os políticos que comecen a tomar conciencia do problema e que ao final se intente, non sei se cambiar, pero bueno, polo menos que empecemos a falar destes problemas, non? Esta problemática é verdad que toca, neste caso, aquí no noso Concello, pois tanto a traballadores do Concello como a traballadoras da residencia e da Escola Infantil da Galiña Azul. É verdad que os traballadores do Concello están máis calados, ou máis en silencio, e as traballadoras da residencia son as que fixeron públicas as súas reivindicacións e as que contaron e contan co apoio expreso e público do noso partido de Primeira Ortigueira, así como de centros de persoas que estamparon a súa firma para pedir que se respeten os seus dereitos como traballadores. E nós, eu quero decilo claro, porque ás veces hai algunha xente que fruto da desinformación pois ten dudas. Nosotros defendemos os dereitos de todos os traballadores que están nesta situación, de todos, señora Reu, tanto os dos do Concello como dos de fora do Concello, de todos, sexan da administración que sexan. Por iso nos preocupamos de reunirnos coas traballadoras do Consorcio e tamén cos traballadores do Concello. Sí, reunímonos con todos. Por certo, antes de continuar falando un pouco da diferencia entre uns e outros, eu quero dicir ao señor alcalde, despois hai unha pregunta relacionada con este tema, pero eu non quero deixar de dicirlle que nosotros non entendemos que o Concello recurra a sentencias que lle conceden ao personal do Concello a condición de personal laboral fixo. Eu non sei cal vai a ser a súa explicación, pero para nós, o recurrir ese tipo de sentencias, o único que fai é perxudicar aos traballadores, evidentemente, pero tamén, antes falábamos de cartos de abogados, de non sei canta partida presupuestaria, efectivamente, iso consume carto público, carto que seguramente poderíamos dedicar a outras moitas cousas moito máis productivas que recurrir sentencias en contra dos nosos propios traballadores. E ademais, outro día, nunha conversación que tuve co secretario, quedoume un pouco claro que este tipo de decisións son decisións políticas, que non hai ninguna lei que lle obligue a facer este tipo de recursos, co cual eu quero deixar aquí patente o noso rechazo a ese tipo de recursos sobre a xente. Eu volvendo un pouco ao tema das ofertas públicas e das diferencias e de por que non creo que isto este en contradicción co que se decía antes, as ofertas públicas que saca o Concello e o que outro día se trouxe ao pleno son ofertas públicas de estabilización, non son libres. É dicir, do que se trata aquí é de intentar que a persona que ocupa ese posto de traballo, intentar legalizar a persona que ocupa ese posto de traballo. É dicir, o que se trata é de non é unha posición libre, sino que se van ter en conta os méritos desa persona, etc. Evidentemente, con todas as garantías que ten que ter un proceso como este, pero é verdade que tamén a Xunta nesta oferta pública saca prazas de consolidación e saca prazas libres. As prazas de consolidación teñen unhas características e as prazas libres teñen outro tipo de características. Nas de consolidación e estabilización, o que se intenta é estabilizar a persona que está ocupando ese posto de traballo, insisto, dentro das garantías que un proceso deste tipo ten que ter. Eu continuo e despois... Non, só simplemente, tú falas agora de personas, non, o secretario no outro plato dixo, estamos hablando de puestos de trabajo. Sí. Pero son prazas que se sacan nun proceso de estabilización. É distinto todo o momento se estuvo eu o que vin nos papeles, o que dixo o señor secretario no pleno, que estamos hablando de puestos de trabajo, non de personas. Nos papeles o que se fala é de
procesos de estabilización de postos de traballo nos que estaban incluídas non só as 3 prazas de funcionario do outro día, sino, bueno, pues outra serie de prazas de personal laboral. Isto é o que saca o Concello. Non preparamos os plenos. Bueno, por favor, manter silencio, porque aparte eu gustaría poder acabar o pleno todo. Bueno, Sí, sí. continúo. Claro. Sin embargo, as prazas que saca a Xunta, como decía, aquí hai unha serie de prazas que sí se sacan de consolidación, as do Consorcio Galego de Servicios de Igualdade e Bienestar, son prazas, como pon aquí, de acceso libre. O que pois, pon aos pés do cabalo a todo o personal que está agora mesmo en situación de temporalidade, aínda que leven 10, 13 ou 20 anos, en algún caso no mesmo posto de traballo. Por iso digo que, bueno, digamos que non contradice o que falábamos antes o que nosotros pedimos aquí nesta moción. Evidentemente aquí non falamos de crear postos nin prazas de funcionario a ninguén. Aquí o que falamos é de respetar e defender os dereitos de persoas que levan toda a vida neste traballo, incluído, ademais, eu xa sei que ao mellor isto parece demagóxico ou desparece, pero incluído, e isto é o que remarcan elas, un ano horrible e pandémico como foi este, no que se moitos de nosotros xa sufríamos encerrados nas nosas casas, pois elas o sufriron encerradas nas súas casas, encerradas na residencia, cuidando de que ningún dos usuarios fora infectado polo COVID, cousa que ademais por riba conseguiron. Agora, como decíamos ao principio do tema do ruido, o que podemos facer son 2 cousas, non facer nada, quedarnos de brazos cruzados e esperar a que outro veña e resolva o problema. Probablemente chegaremos tarde coa xente que xa está aquí en Ortigueira nesta situación, ou podemos intentar que esta situación se revirta, mostrar o noso apoio ás súas protestas e ás súas reclamacións, e intentar que se reconozcan os seus dereitos como traballadores. Podemos ser parte dunha sociedade pasiva que deixa pasar os problemas diante da porta para que solucione o que veña despois, ou podemos ser parte desa sociedade activa na que sí que están as traballadoras da residencia de Galiña Azul e apoialas e intentar que isto cambie canto antes e que se recoñeza dunha vez por todas os dereitos que deben ter todos os traballadores despois de máis de 10 ou 20 anos nun mesmo posto de traballo. Bueno, como dixemos sempre, a nosa postura é clara. Nosotros apoiamos a todos os traballadores, sexan da administración que sexa. Dende logo, coas traballadoras da residencia, pois, apoio incondicional para que consigan que se recoñezan os seus dereitos. A mí aquí, bueno, a mí o que me gustaría que isto se aprobase por unanimidade. Se hai algunha frase ou algunha palabra que se a cambiamos, pois non cambia moito o sentido do apoio e conseguimos que se aprobe por unanimidade. Aquí ao mellor estou falando un pouco bueno, por elas, non? Pero estou convencida de que elas preferirán que isto se aprobe por unanimidade. Si temos que cambiar algún párrafo que non este ben descrito, pois se cambia. Vamos, a idea ou o ideal sería que elas se sentiran respaldadas por todos, porque ao final é o que nos demandan, é o que nos piden. Bueno, eu aquí deixaría fora os partidos políticos e pensaría como personas e non como partidos. Eu repito o mismo, eu teño que manter a coherencia, porque despois o que ten que cumplir a lei, porque me obligan, son eu. Entón é moi distinto, mellor, pois estar aí a estar aquí, distinto. Nos, o noso voto, é o que dixen antes, a moción, o que é a intención de facer ruído e que se melloran, que esas persoas consigan pois que se lles escoite, está clarísimo. Pero sempre dentro das mesmas condicións que lles vamos exixir o resto de traballadores do Concello, as mesmas. É dicir, que donde nós podemos apoiar a moción e votar a favor nos seus demais grupos que van a facer é que o acordo sea única e exclusivamente na diferencia que hai entre un caso e outro. E a diferencia é que para elas tamén sexa concurso-oposición e non acceso libre. O resto non podemos facer porque traicionaría os traballadores do Concello, tal cual. Pero non faría xa ningún solo, tampouco. Porque manteño a condición de igualdade tanto nesto como no outro que me dixeche antes. Porque facemos
ou porque vamos a un xuicio a defender un caso, pois se fixo, non, por manter a igualdade. Por manter a igualdade, porque esas persoas que me dices, de aí poido estar un pouco de acordo con Valentín, sin entrar no beneficio deles que conseguiron un traballo no Concello no seu momento, que xa lles gustaría a moitos veciños e veciñas de Ortigueira conseguir un traballo no Concello de Ortigueira naqueles anos, tanto neste Concello como na residencia de ancianos como na Galiña Azul. Pero non tuveron opción. Non tuveron opción. Pasaron, estas persoas entraron nese momento como personal laboral temporal e aí se quedaron. E os outros non tuveron opción ninguna a poder presentarse. Entón, a igualdade aí xa non se mantén. Todo iso trouxe unhas consecuencias, e esas consecuencias non son eu agora quen ten que pagar, ou non sería xusto que eu pagar agora esas consecuencias deses contratos irregulares deses anos, que se nos fixamos neses contratos, nos contratos do Concello, son todos desa época. Do 2000 en adiante, vemos as antigüedades e é o que hai, son esos contratos hasta, non sei se 2007, 2008 en adiante, non? Entón, claro, hai unhas consecuencias que agora digamos que hai que asumir, pero tamén hai que manter a igualdade non só dos traballadores que están aquí no Concello, tamén do sentir do pueblo, que tamén temos que pensar nosotros neso tamén. E esa igualdade é dicir, bueno, pois teño traballo nunha administración pública, xa nos gustaría calquera, bueno, non sei, algún xa está, Valentín está, non sei se algún, bueno, e tamén, vale, moi ben, pero canto se gustaría ter traballo nunha administración pública? Pero para chegar a un traballo nunha administración pública hai que pasar un proceso selectivo de algún tipo. E para que seas indefinido, pois pode ser indefinido como nunha empresa polo tempo de traballo irregular en situación temporal que levas e ao final pois te declaran indefinido. E o Concello, se non quere que tú continues indefinido, pois tendríate que indemnizar polo tempo traballado e xa está. Non pasa nada. Pero de aí ao seguinte paso, que é ser fijo do ayuntamento, funcionario do ayuntamento, directamente non pode ser. Hai que pasar un proceso, pero o xuez, estou de acordo, pero os xueces coinciden, non coinciden. Pero iso non nos importa. A mí sí. A mí sí me importa. Usted é o xuez, entonces. Pero sí teño que defender aos traballadores e a igualdade en este Concello. Vamos a ver. Un minuto. Si un tribunal dice que unha persoa é fija, e o tribunal do lado dice que non, a sala do lado dice que non, eu teño que dicir que se aclaren. Ou sí ou non. Pero se son puntos distintos, se son procedimientos distintos. Bueno, ese é o seu criterio. O meu criterio é que as situacións son iguais para todos. Si un é, o outro tamén é. Si un non é, o outro tampouco non é. Eso non é coherente. Bueno, pero eso non é coherente, señor Muras. Hai unha sentencia judicial e usted recurre. Eso é moi coherente. Eso é moi coherente. Coherentísimo. Moi coherente. Moi coherente. Iso quere dicir que está... Claro. Señor secretario, intervenga, por favor. Bueno, iso sí que é moi traición. Non sei se o señor secretario quere decir algo a este respecto, pero vou facelo así sempre. Pero se además acaba de decir a señora Franco que lle dixo que era un tema político. Se é un tema político, é decisión súa, co cal está fastidiando. Os traballadores xa se defenderán. E onde se teñen que defender? Pois na justicia. Non, mire... Ese é o seu criterio. O seu criterio, mire, o criterio é o mesmo que a adxudicación dos montes. Vou dicir que o criterio do señor Toño Campo foi criterio aos veciños. Ese tamén foi o criterio, pero podía non ir a un procedimento judicial. E tamén foi. Aí a día levas hoxe, Verdad que sí? É que... É que me lhe enfadado o seguinte. Sí, perdón. Vostede, como veixa, non vou deixar de ser persona nunca. Sí, non. Pode completar simplemente un dato que non é menor. Os sindicatos, todas as centrais sindicales que están dentro do consorcio, todas, foron os que levaron este tema das plazas. E, repito, os sindicatos son os representantes na mesa dos traballadores. O sea, representan os traballadores do consorcio. E se eles fixeron este documento, os me imagino que en algo se basarían e falarán da lei. Que ahora nosotros, como dice vostede, é que non vamos a hacer nada. Fale por vostede que non vai facer nada. Nosotros estamos traballando neste tema. Fale por vostede que non vai facer nada. Ai, perdón.
nosotros estamos falando con moita xente para intentar solucionar esta parte que dice o alcalde, que é verdad, dos subrogados, que son os que realmente teñen problema porque nin siquiera van ter opción de poder ir á OPE, porque non teñen o título. Aí é onde temos o problema. E aí é onde temos que traballar. Os outros poden ir, se queixarán ou o que sea e tal e cual. E convenio co alcalde que é verdad. E é certo en que hai que pasar pues, para ser funcionario pues, tens que pasar por un proceso e iso é así. Ahora, vamos a intentar que esta gente non se quede tal, por suposto. O estamos facendo desde xa fai meses, señora Franco, e que non estamos facendo nada, fale por vostede, que non sale no Facebook dicindo con que me reúno tal. Logo, si sale a cousa e non sale positivamente, non se preocupe que xa se vai enterar, como lle pasou con Aspromor, pero con outras cousas. A valoración Claro. en un concurso de méritos, Hombre, a valoración é positiva. está claro. Se unha persona que se presenta libre parte de cero e o outro pode partir hasta de 4 puntos, Claro. aprobando o examen con un 5, eu creo que a ventaxa é dicir que a valoración dos anos traballados pois está compensada no concurso de oposición. E recollida, está recollida. Está compensada no tema de traballadores do Concello. No tema de Galiña Azul residencial, o que temos que pedir é que lle valoren ese tema. Eu aí estou de acordo. Aí están os sindicatos. Estou de acordo. O que non estou de acordo é no tema de indefinidos fijos, nin outros. Eso non, porque entonces aquí que facemos no Concello de Ortigueira? Entrou todo o mundo no seu momento, nas condicións que entraron, agora nosotros arreglamos eso que se fixo mal no seu momento. Non, hai que ser claros, isto é unha administración pública, isto é un ayuntamento. E xa digo, hai moita xente, moitos veciños no Concello de Ortigueira, veciños e veciñas, que tamén lle gustaría estar neses postos de traballo. Non digo no sitio de Pepe, de Juan ou de Rosa, nese posto de traballo. E non tuvo opción. Entonces temos que ser claros. Pero eu digo, perdón. No. Nosotros o que pedimos aquí, o sea, a frase esta que decían antes, dentro do marco legal actual, favorecer a consolidación e eficienza dos actuais contratos temporais, eso é o que, en teoría, se está facendo no Concello, se pretende facer no Concello, con ese proceso de estabilización. Pois isto é o que piden elas. Vale, sí, pero debe quedar claro na moción, como acordo, única e exclusivamente, e detallado, moi claro, para que nadie se confunda, que nós o que pedimos é que a proba sea a través de concurso oposición. Se nos molas unha cousa... Non podemos facer xogos de palabras que quede isto no aire. Por lo menos pola nosa parte non vamos a facer. Non podemos facer eso. Porque sempre vai dar lugar a dudas, Ana, e non quero. Unha pregunta simple para terminar e eu acabo a miña intervención. Mire, se usted non vai traicionar a ningún traballador, por que te leva abogados distintos para uns traballadores e para outros? Pero que duda ten sobre eso? Hombre, porque se somos todos imparciales, levaremos a todos os mismo abogado. Pero que hai abogados de primeira, de segunda, de tercera. Hombre, sí, señora, sí, Bueno, sempre pero sabe. eso O señor Campos sempre tuvo uns despachos de cabecera. E vostede tamén non se faiga que nos E que me conocemos. quere decir? Non, quere dicir que usted, vamos a ver, terá que estar todo en igualdade de condiciones, pois contratamos un abogado para defender a todos os traballadores. Pero eso é a súa opinión. Non, como usted é política, estábamos dicindo, o secretario dixo xa, señora Franco, que era un tema político, e usted di que sería unha traición non reclamar. Vale, pois levemos a todos o mismo abogado. Entón, que dice? Que nun caso onde quere perder, que leva un abogado moi malo. Non, eu non estou dicindo iso. Entendo. Non, eu estou dicindo iso. Vamos a ver, a trayectoria dos despachos de abogados sabe usted como a mí. Ou non? Sí, señora Como que non? Rego, pero Sabe de sobra como a mí. non lle entendo o que quere dicir. Sabe perfectamente, e o que me está explicando tamén o sabe perfectamente. Os traballadores do Concello tamén o están entendendo Pero non perfectamente. vou entrar eu nesa ilegalidade, nin nesa nin ninguna. Non, que xa entrou. No. Nesa ilegalidade xa entrou. E ninguna, e non mo pida. Pedirlo eu? Non. Bueno, Ana, importante. Podemos concretar, para ter o noso voto a favor, podemos concretar única e exclusivamente que nesa línea vaya o tema de modificar acceso libre por concurso oposición. Pero tienen un problema. Vamos a ver.
Bueno, é intención. No, digo que... Sabes, é intención. Es que no se puede. Es que no se puede. O sea, antes mi orden no. La enmienda del... Que sí, no, eu estou, pero sí, esa parte. Eu estou de acordo en que non se pode aprobar ni non aprobar hoxe. Digo que se pode deixar sobre a mesa e corregir esa parte, e se eso se corrige en esas condicións, en esa línea, cousa que son as mesmas condicións que van a ter os traballadores do Concello, non sí, votamos a favor, non temos ningún problema. Ao contrario, encantados. Es que non puede. Si non podemos deixar aí todas esas palabras bailando que pode dar lugar a algún tipo de confusión que non quero. Señor alcalde, os Pero bueno, é subrogados cousa túa. non poden entrar, non tienen o título. No tienen titular. A mí gustaría... Incorporar outras cousas, se queredes, non? Hai tempo. A mí o que me gustaría é que isto se... O sea, a mí, non a mí, sino a elas, non? O que elas queren é que isto se aprobe por unanimidade. Sí, claro. Entonces, bueno, si de aquí sacamos un compromiso entre todos de facer unha moción ou unha declaración institucional ou algo de... Nos con esa línea, punto, non hai ningún problema. De apoio ás traballadoras, pois eu penso que para elas é mellor que nada. Que bueno, que sair de aquí con un No, apoio máis nos técnico. non vamos a votar en contra, pero vamos a ter casternos por conflito de situacións. Nós tampouco vamos a votar en contra, Pois eu se lle parece ao señor alcalde o que podemos facer é votala, facer igualmente unha declaración institucional acordada entre todos, coa que todos estemos de acordo, e facela no seguinte pleno, por exemplo. Sí. Nos aquí, a favor, gustaríamos votar a favor, pero non podemos. Temos que votar a abstención porque, como digo, entramos en conflito coa situación que temos ahora mesmo. A seguinte que se faiga e se pida modificar eso, o nos vote a favor. Bueno, pois eu Porque son as comprometo mesmas a falar condicións con que ten o todos e Concello. a intentar facer unha declaración institucional de todos, acordada con todos, Sí. para o seguinte pleno, si No, declaración institucional, bueno, temos que votar a nosotros e suscribir a todos. Bueno, como digo, correcto. Vale, sí, perfecto. Votamos. Sí. Nos, abstención, claro. Bueno, pasamos a la votación. E votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Bueno, quedamos media hora, pero bueno, quedamos tempo. Resolucións dictadas pola alcaldía dende a última sesión ordinaria. Bueno, consta no expediente do pleno a relación de todas as resolucións dictadas dende a última sesión ordinaria, pero quero facer especial mención a dúas, que é a resolución número 2021/229, pola que se aproba a liquidación do orzamento municipal do exercicio económico 2020. Hai que dar conta expresa, con o resultado remanente da Tesorería para gastos correntes é de 2.377.577,42 euros, é dicir, que é o aforro que temos do exercicio económico do ano 2020. Unha parte, como dixen, vamos a meter no reconhecimento extrajudicial de crédito e o resto, pois vamos a ir incorporando as necesidades que teñamos. Bueno, quer dizer que temos cartos disponibles para eso. A seguinte resolución é número 2021/190, que é de modificación de composición de membros da Xunta de Goberno e tenientes de alcalde e delegacións especiais da alcaldía. Bueno, tomamos posesión é no seguinte pleno cando temos que dar conta desta situación. E a composición da Xunta de Goberno local pois queda feita por Vicente Penabad Muras, Ángel Lozano Novas, Juan Manuel Cao García, Miguel Ángel Yáñez Lorenzo, María Dolores Lamelas Peña. Os tenientes de alcalde pasan a ser os seguintes en este orden. O primeiro teniente de alcalde, Ángel Lozano Novas, segundo teniente de alcalde, Juan Manuel Cao García, terceiro teniente de alcalde, Miguel Ángel Yáñez Lorenzo, e cuarta teniente de alcalde, María Dolores Lamelas Peña. Conferir as delegacións especiais dos concelleiros que se citan a continuación. Na Concellería de Deportes, Ángel Lozano Novas, Xuventude, Festival Internacional do Mundo Oceano. Concellería de Educación, Cultura, Facenda Municipal, Promoción Económica, Empleo e Turismo, Juan Manuel Cao García. Concellería de Medio Rural e Servicios Básicos á Ciudadanía, Miguel Ángel Yáñez Lorenzo. Concellería de Igualdade, María Dolores Lamelas Pena. E Concellería de Medio Ambiente, José Luis Pérez de López. Estado de execución de iniciativas aprobadas polo pleno e instancia de grupos políticos municipais. Estás a remitir os acordos aos distintos organismos de administración.
E non obstante, pois, non hai novedades ninguna nesta sesión para eso, que nos comunicaran. Bueno, a parte de ruegos e preguntas, empezamos por Isabel Rego Martínez. Isabel Rego Martínez, creo que vou ver, non? Sí, Isabel Rego Martínez. Nos pregunta si funciona a climatización da Escola de Música. Sí, non teño conocemento de que non funcionara. O responsable de mantenimento dinos que funciona perfectamente, que si a finais de ano algún tipo de fallo ou de incidencia, chamou a empresa para solucionarlo e solucionou no momento. Despois dinos que como é posible que na obra da mellora da accesibilidade ao salón de plenos participaran como mínimo 3 empresas cando somente houve un adxudicatario. Bueno, non ten que ver eso. Os traballos que se realizaron eran independientes do proxecto técnico incluído no POS e fixeronse 3 contratos menores. Poden pedir a documentación cando queiran. Non temos por que cerrar as obras todo ca mesma empresa. Ao contrario, que estas, polo menos 2 delas, son empresas locales. Se non fora así, xa non eran. Xa facía todo a mesma empresa da Coruña. Así que, en ese caso, temos que estar máis ao javizor a eses temas. A de electricidade non é local, Bueno, pero digo de 2 empresas locales, polo menos. Non, polo menos, non. Bueno, vale. Señor Mures. Que? A ver, carpintería Kiko de onde é? Pero que non estou falando de carpintería? É que, Eu estou vamos. preguntando. Vale, pero eu digo que polo menos 2 son locales. E Pinturas Marcos de onde é? No diga Aquí tamén. no diga nombres, señor Carlos, que Eso. Ten que haber. Rizamos o rizo que... Así nos vai. Bueno, siguiente pregunta. Como pensa facer o mantemento de depuradores pasante? Bueno, o mantemento e funcionamento de depuradores pasante ten que facerse cargo a empresa adxudicataria do servicio de abastecemento de agua potable e saneamento Viagua. Cando pensa facer as xestións necesarias para reparar a zanxa de Rúa Francisco Santiago para resolver a situación do solar inundado nesa mesma vía? Bueno, decir que xa se realizaron as xestións con telefónica para que arranxe a zanxa e enviouse varios requerimentos, podes pedir tamén, e no caso de que nun corto prazo non executen as obras, fará o Concello pasará a telefónica correspondente factura. Bueno, en canto ao solar inundado, estás a realizar os trámites necesarios, dígolles. Previos os trámites regulamentarios en agosto do ano 2020, ditouse a resolución declarando a caducidade de licencia de obra da empresa que iba a facer ali o edificio. E agora, bueno, estás a tramitar o expediente para editar unha orden de execución que é consistente en adecuar dito de bandito solar ás condicións legais previstas para servir de soporte aos usos previstos na ordenación territorial urbanística e, en todo caso, as de seguridade, salubridade, accesibilidade universal e ornato legalmente exigibles. Este expediente atoparase agora mesmo no trámite da audiencia. Os interesados e probablemente a empresa responsable, digo, Inversiones Bamas SL, non queira acometer os traballos polo que despois habrá que tramitar un expediente de execución subsidiaria, probablemente. Non o sabemos, todo é probable, pero bueno, apunta a isto. É dicir que, bueno, está en marcha e é algo que, cando lle teñemos que poñer o ombro, vai ser duro económicamente, pero non nos queda outro, non? Como outros casos que pasaron. Pero, bueno, tampouco temos culpa ningún de nós deso, non? Como vai actualizar a página web? Bueno, xa a página web acabase de asignar un contrato de servicio de comunicación municipal no que están incluídos os traballos de actualización da página web e así espero que nun corto de prazo de tempo pois xa este todo en orden, todo actualizado e que funcione mellor. Para eso tamén se fixo, aparte de aforrar moitos cartos, máis a mitad ou máis da mitad en todo o contrato. Bueno, cando teñen previsto convocar aos hosteleiros para comenzar a tramitar unha ordenanza reguladora da instalación de terrazas de vía pública, bueno, eu creo que xa está contestado, non? Por que se cambiou de taller para reparar o camión de recollida de basuras? Bueno, porque antes levámosla a Santiago, bueno, a Vedra, eu fui varias veces ali e tuvemos naquele momento bastantes problemas con el. Xa Vanessa Trevín fixo unha reclamación a delegación da marca Jenkins ou algo así, da Caixa compactadora a Madrid e despois esta casa quitoulle a concesión e deulle a outro taller onde o levamos agora mismo, en Vilar do Colo. A parte de ser máis cerca, pois está resolvendo ben, que é o que nos interesa a nosotros. Pero bueno, cambio de marca, tamén o poden comprobar, cambio de marca de
concesión de eso, como se dice, servicio oficial. Non hai máis servicios oficiales tampouco. Cando se vai executar o saneamento de Río Valeo, bueno, nós temos presentado a documentación que nos pideu Aguas de Galicia, bueno, está incluído, non é que teña entendido, que sei que está incluído nos orzamentos da Xunta, e teñen que facer pois o que facemos nosotros. Teñen que pasar o procedimento de licitación e despois de contratación. E non tardarán en facelo. Pero, bueno, importante era que fora recollido nos presupostos, que sin eso non se fai nada. E nos a documentación do Concello está todo entregado. Cando se van a aboar as subvencións a deportistas, por parte de intervención están a revisar toda a documentación, os expedientes por interventora municipal, en canto informe favorable, realizan os trámites a proceder ao pago. Están pedindo documentación e todo este tema. Cando se vai reclamar o reintegro da subvención concedida ao call center, bueno, o xente de desenvolvemento local e interventora están a realizar os trámites oportunos e despois darase traslado a tesorería para que inicie o expediente de reintegro, non sei se a través de directamente ou a través de Diputación. Como dixen máis veces, cando terminen, pois esta non nos preocupa porque fíxose moi ben o procedimento, o mandato anterior ao meu, Rafael Girón, e fixo unha garantía real sobre a subvención dada, co cal non vamos a ter ningún problema nese sentido. Porque se compran guantes de nitrilo nun taller de automoción cando pasa a 788 €. Isto non é verdad. Un par de guantes sale a 21 céntimos, a 42 céntimos, 21 cada guante. Cando máis sale 21 €. Non teño que factura, señor Muras. Bueno, pois... Pensei que non teño preparado. Bueno, pois a descripción estará llamada. E debe ter a concesión tamén da venta dos guantes o mismo do taller? Non o sei, pero mire, seguramente. non a caixa de guantes, escoite, señora Rego. Eu aquí. A caixa de guantes comprouse a 21 € a caixa masiva. Sí, 100 guantes. Vale. 100 guantes de nitrilo, tralese, caja de 100. Señora Rego, Pero pon aquí. vale, pero estou falando, non me interrumpa. Pois non minta. Bueno, pois colla esa factura e leve onde teña que levar, pero eu estou respondendo. Non me interrumpa, por favor. Bueno, eso, e agora a 21 € a caixa, e en aquel momento, pois ali, o guante a 21 céntimos e o para 42, e agora estáse comprando a 15 masiva, para cantidades maiores de 5.000 unidades, a 15 €, non? E despois, bueno, igual que o resto de material, naquele momento, pois comprábase, pois a que non tiña, porque non tiña calquera. E non había stock suficiente. Recordo que as mascarillas, estas que teño, chegaron a comprar a 2 € porque non había en ningún sitio. Igual que o gel, antes pagábase a 17 € o litro, agora está a 3, é como todo. E, bueno, menos mal que fomos protexendo a xente con eso, pero, bueno, esas cousas eu xa non entendo como pode dicir comprar guantes para 780 €, pero, bueno. Se falei que as partes implicadas, veciños, hosteleiros, a hora de tomar a decisión de cortar as rúas en Espasante, bueno, a regulación de tráfico nas ruas dos cascos urbanos é competencia da alcaldía. O que intentamos é ver e dar unha solución ás partes, en ese caso, interesadas. De feito, a travesía da Alameda non sei cantas veces veo aquí a ver se podíamos cortar. E a maiores da Alameda está a de Sancho e a de esto de Orilla. Pero, bueno, foi para darlle solución ao problema que tiñan. Dende logo, xa digo, emitir un bando facendo peatonal nunha calle, aquí en todos os sitios é competencia da alcaldía. Sí, no, pero a mí preguntáramos os repartidores, nada máis de quen se lle ocurre iso, porque tiñan problemas para servir a mercancía. Pero o repartidor ten puntos de carga e descarga e... Sí, claro, notase que usted nunca traballou nisso, claro. Vale, moi ben. Como queira, señor. Pense que sexa Madrid, Santander, Bilbao ou Logroño. Siga. A ver se coñece os repartidores e os outros. Siga. Pero, bueno, empezaron a facer todas as actuacións que se acordan nunha reunión de comunidade de propietarios de garaxe e de Avenida 59-61. Bueno, son a corto plazo, non me digan máis. A corto plazo, xa tamén. Señora Rego, por favor. É que? Bueno,
Paso, non lle respondo máis preguntas, paso É que máis dá, se non me está dicindo nada coherente. Levo preguntando as mesmas preguntas desde a anterior legislatura. Corto pazo, estamos niso, esta intervención, esta non sei que, esta non Non sei se que. preocupe, quere manter silencio, por favor. No, Bueno, non ten máis, xa non ten máis preguntas. sí que teño. Bueno, pues, sí. voulle Cando contestar- pensa pagar as axudas do sector primario? Voulle contestar as preguntas do señor Valentín Carrillo. Gracias, No, señor. no, e Non cando... ten a palabra, señora Rego. Bueno, pues repito Non ya ten a despois. palabra. Que concellería vai ocupar do Miguel Ángel Yáñez? Que concellería vai ocupar do José Luis Pérez? Xa pode pasar porque xa o Xa o sabe. Hoy no... Bueno, moi ben. Bueno, pero é onde o ten que ver, Sí, porque sí. o pleno seguinte o pleno de toda a posesión. Pero teño que preguntar. Ben, correcto. Quero dicir que non é porque nosotros ben que quixéramos contestar. Eu non dixen isto. Quen é o dono da antigua retoral, Antaba de Garreta, O Carlos, veciño de Galetas. e se caducou para reclamar os cartos que se invertiron nese inmoble. Bueno, eu xa lle dixen outras ocasións, dixen a todos, que este expediente remiteuse concreto ao Servicio Provincial de Recaudación da Diputación para que proceso o cobro dos gastos que supuxo todo eso, porque nós iba a ser imposible a través da Diputación, se non o conseguiles, os outros non íbamos a conseguir por vía ejecutiva. Teñen eles o expediente ali, de momento non temos comunicación ninguna pola súa parte, estarán traballando, porque a Diputación non suelta o tema dos cobros por vía ejecutiva. Sabemos que o dono da empresa, tamén o podo dicir, igual que Inversións Bamase, é Promociones Celta SL. Sabemos que o dono é a mesma empresa, o que non sabemos é se esa sociedade cambiou de dono. O veciño é que é... Promociones Celta SL. Eu lle teño que dicir que é isto, non? Sí, a empresa é Promociones Celta SL, o que non sei quen son os administradores, si son únicos, si hai máis de un, non o sei. Ou se son os mesmos que había naquele momento, eu eso non o sei. Pero bueno, a Diputación pues, está facendo a xestión de cobro. Bueno, non podemos facer tampouco de outra forma. Primeiro hai que intentar agotar todas as posibilidades de cobro, e en caso de que non se agoten as posibilidades de cobro, non sei que paso sería despois, pero a idea é... Sí, unha subasta. Bueno, eu que lle quero contestar é o veciño, que foi o que me preguntou moitas veces por este tema, pero non podemos ocupar nin coller eso para o Concello sin pasar todo eso. Que está en Diputación e que é esta empresa. Sí, Perfecto. exactamente. Espero que quede satisfeito. Bueno, é verdade, non hai outra cousa. Claro, por iso. Despois, cal é o importe final da obra de rehabilitación do antigo mercado da Praza Isabel II? Bueno, a obra xudicouse por un importe de 28.364,08 euros e, además, a Dirección de Obra presentou unha liquidación por importe de 2.813,48, que isto supón o 8,94% do orzamento. En consecuencia, o importe final ascende a 31.177,56. A liquidación de obra pode ser para arriba ou para baixo dun 10% máximo. En este caso é un 8,94. Vale. Hacia arriba, podría ser hacia baixo. Que temos a factura, Sí, todos. Ok. Sí, sin problema, podes pedir o expediente completo, así non chegou ao 10%, pero bueno, de todas formas a Dirección de Obra quen presenta as liquidacións e quen aproba ese caso, non? Bueno, preguntas presentadas por escrito a Ana Franco Martínez. Señora alcalde, eu pediríalle poder leelas, porque senón nosotros presentámoslas sempre por escrito, os demais leen as No, pero preguntas. no, temos que seguir o mismo para todos. Entonces, Claro, pero eles as leen e nosotros non. Entonces, ¿Cómo? senón, deixamos de presentarlas por escrito e leémolas. No, pero vou seguir o mesmo criterio para todos. Claro, pero non está seguindo, porque eles as poden ler e nosotros non. Que as poden ler como? Eles leen as súas preguntas. Bueno, pero fai igual que faigan eles. Entonces, prefiere que non as metamos con tempo Sí. por registro. No, dame igual, eu vou seguir o mesmo procedimento para todos. Precisamente, se eles as poden ler, nosotros podemos as ler. Si fai igual que eles, sí, si non. Pero, Eu vou ler agora a pregunta que me fai e vou dar a contestar. Non vamos a facer Claro, Pero eu pregúntolle e vostede me contesta. no, Vana, a nosotros non nos contesta nun momento, contesta nos ao pleno Pero tú podes seguinte. ler a pregunta, non?
Pero sí, pero tú preséntala antes e se te está contestando. Claro, si A queres. nosotros esperamos 2 meses máis. Pero eu podo ler a pregunta eu, a miña. Bueno, vou contestar. Pero non sei. Claro, eu que estou pedindo, Ai, a mí- lela eu a pregunta, se No, pode ser. por mí podelo Ou ler. facedes todos de unha forma ou todos outra. A mí é igual. Eu que as presentedes antes, pareceme ben, pero se quere que lle conteste no pleno seguinte, eu tamén lle contesto no pleno seguinte. No, eu que quero é leela, a ver, nosotros, hasta que o señor Valentín que non traballamos, nosotros facemos o noso traballo. Vale, pero eu vou facer Presentámonos así. con tempo para que nos poida contestar no mismo pleno. Todos igual, de unha forma ou de outra. Pues, lea usted entonces. É o normal, tamén que faga todo igual. Hai meses, pregunta que hai meses que se aprobaron as axudas aos deportistas que xa viñan da legislatura anterior, pero os deportistas aínda non recibiron os cartos. Cal é o motivo polo que aínda non se pagaran estas axudas e cando teñen previsto pagalas? Bueno, a pregunta da resposta é a mesma que se lle dixe a señora Rego. Está en intervención e tan pronto resolve a intervención, pois xa se pagan. Despois dice que agora xa está en vigor o presuposto para o ano 2021, cando se van a firmar os convenios con Aspromor e coa Cofradía de Pescadores de Espasante. Bueno, estamos en conversación con as dúas entidades. O que se pretende, tanto con Aspromor como coa Cofradía, é consensuar un convenio co cal non teñan problema para xustificar as axudas que lle vamos a dar, por un lado, e por outro lado tamén para que non teñen, en caso de unha xustificación non correcta, digamos, pois que non teñen que despois reintegrarnos os cartos ao Concello. No caso do Aspromor, poñemos en contacto con eles, temos un interlocutor no Concello que xa está en contacto tamén con a xestoría que lles leva todos os papeles, cos abogados que lles leva os papeles, e vaise, bueno, e despois tamén con intervención e con secretaría, pois vais a mirar que todo este en orden para que non haxa ningún tipo de atraso. Xa están funcionando, están en marcha. E a Cofradía é exactamente igual, o mismo. Nos saben que teñen unha cantidad de cartos pois que nos les ofrecemos en subvención nominativa, eles teñen que xustificar un convenio e logo terán que xustificar para que non haxa ningún tipo de fallo. Tamén estamos en contacto con eles. Según entrou en vigor o presuposto, xa se puxo o persoal a traballar nesto. Bueno, agora que xa temos partida presupuestaria, de cando van a sacar a licitación os servicios da piscina municipal? Bueno, o expediente tamén aprobouse o día 3 de maio, remiteuse o anuncio ao Diario Oficial da Unión Europea, o DUE, polo importe que ten, o mismo día. Está previsto que o anuncio de licitación se publique o día 7 de maio. O prazo para presentar as ofertas é de 30 días naturales dende a remisión do anuncio ao Diario Oficial da Unión Europea, polo que remata o vindeiro 2 de xuño. Logo xa está, temos o presuposto, xa podemos sacar o concurso e bueno, nós non perdemos nada para que a piscina se poña en funcionamento canto antes, que tamén, bueno, nos interese, xa aguantamos bastante, e máis aguantaron os usuarios que fan uso dela, que eu non son usuario da piscina. Pero bueno, polo menos fixen o que tiñen que facer. Se non se levantes é porque non podíamos, porque se sabe. Despois tamén pregunta por que motivo se recurren as sentencias que otorgan o personal do Concello a categoría de personal laboral fixo. E aquí responde. Aquí pode aplicarse o comentado no tratamento da moción presentado por Primer Piguera relativo ao persoal da residencia de ancianos. Para ser personal laboral fixo, a legislación establece que se deben de superar un proceso selectivo no que se garanten os principios de libre concurrencia, de igualdade, de mérito, de capacidade e de publicidade. Os xulgados están ditando sentencias diferentes, unhas declarando personal indefinido non fixo e outras declarando persoal fixo. Creo que debemos evitar, na medida do posible, discriminacións entre o persoal. De todas formas, eu como alcalde non vou validar ninguna situación irregular como vos dixen provocada por gobernos anteriores, ninguna. Que teñen pensado facer, pregunta, que teñen pensado facer con respecto aos animais abandonados no noso concello e que solución se lle está dando a día de hoxe. Bueno, dentro das nosas posibilidades estamos adoptando medidas, polo que respecto aos cans estánse recollendo e mandando ás entidades protectoras de animais, cando podemos, porque hai un por aí que non se dá pillado.
Polo que respecta ás colonias de gatos, felinas en espasante, tamén se está tratando. Facemos dentro das posibilidades o que podemos, non? Isto é o que me transmiten a mí. Vale, tampouco non vi que se estuvera detrás dos animales, pero bueno, se me transmiten eso, considero que sí. Non sei tamén se podemos facer máis. A donde se levan, perdón? A Como? donde se levan os animais? O que me dicen que se leva a protectora de animais, os cans. Vale. Xa digo que se non é si correcto ou se pode facer máis, pois bueno, é o que me transmiten cando fai a pregunta. Despois, seguimos neste concello sin poder reciclar o aceite doméstico. Cando pensan dar solución a este problema? Que creen que debemos facer os veciños co aceite doméstico usado? Bueno, hai un convenio con unha empresa que se chama SB Galicia. Poden pedir o convenio cando queiran. Esta empresa recolle o de espasante e despois recolle tamén a ortigueira. Nós temos que potenciar isto. Entonces, debemos intentar reciclar o mellor posible e depositar o aceite nos contenedores axeitados. Estamos en contacto con unha empresa de integración que leva a recollida en Arteixo, máis en Oleiros que o sepa. Levouse tamén a Diputación, isto cando eu era diputado, e un colectivo de integración social. Creo que vai ben e estamos mirando eso para poñer contenedores nos dous núcleos, máis de un, en diferentes, aquí queremos poñer na Alameda, na Tenela e na entrada de Ortigueira, e en Espasante poñer tamén máis de un. E despois nas parroquias, tamén nos centros sociales, onde poidamos, tamén poñer para eso. Teño moi boas referencias deste colectivo de integración social. Creo, non sei se son de Gitana, me parece, que o está facendo moi ben. E, bueno, a ver como podemos dar chegada a eles, en que condicións, e, bueno, desde logo, a que está ahora mismo, non está funcionando demasiado ben. Bueno, se puxeron en contacto con outros concellos para reivindicar a oficialización do Camiño do Mar. Bueno, constanos que concellos como o de Viveiro xa están publicitando os folletos turísticos este camiño e dándolle visibilidade á espera de que a Xunta de Galicia de cumprimento ao mandato do Parlamento de Galicia. Nos fomos a algunha reunión e, bueno, onde nos convoquen iso, se podemos vamos, e o que se acordou no pleno. Nós tamén interesanos como vosotros. Despois dice en que situación está a reclamación do propietario da bodega Ortigueira relacionada cos danos causados por unha peza tipográfica. Según a propietaria, puxéronse en contacto co seu abogado para chegar a un acordo antes da data do xuicio, pero despois non houbo tal acordo. É certo isto, porque non son capaces de chegar a un acordo que evite os gastos jurídicos derivados desta reclamación judicial cando o Concello asume a responsabilidade dos danos. Bueno, unha cousa é asumir a responsabilidade dos danos e outra cousa é asumir o que nos piden. Pero explícolle. Como consta no expediente, no seu día intentouse chegar a un acordo e a interesada rexeitou a proposta do Concello en ese momento. Entonces, como saben, continuouse ca tramitación do expediente de responsabilidade patrimonial e tendo en conta a documentación aportada ao expediente, cos presupostos, informes, etc., resolveuse recoñecendo a indemnización polos danos por un importe de 3.300 euros. A interesada, en vía administrativa, presentou 3 presupostos por diferentes importes, 8.900, 12.100 e 11.858, polo que o Concello solicitou un informe pericial a un enxeñeiro técnico, un perito, e a indemnización correspóndese con dito informe, a indemnización que se lle propuso. Agora, en vía contencioso, reclama 19.000 euros, que, dende logo, tendo en conta toda a documentación do Concello, non se pode aceptar esta cantidad. Non teño problema, estuve en varias conversacións, en este caso con Mari Carmen, pero, bueno, esa peritación é 3.300, nós non podemos pagar, cando menos, o que piden aquí, que son 8.900, ni menos. En ese caso, o acordo non foi por ese motivo. Eu entendo que 3.300, ao mellor se lle faiga pouco, ou ela considere que a súa peza vale máis, que está normal, e ao mellor eu tamén o pediría, pero se un perito me dice que vale eso, sinto, eu non podo facer, non son os meus cartos. Bueno, pregunta, cando pensan
a mañá a pista que vai de Serantes hacia Pena do Vilar e Pereira, e que sube ao Casón en San Adrián e hacia San Andrés de Teixido, que se atopa nun estado lamentable. Dice que é unha pena que se mande a xente a visitar Fervenza ao Casón e que non se amaña a pista que sube hasta ali, que además está incluída en algún post de anos anteriores. Sí, efectivamente, está incluída no post que se titula Aglomerado enquente de pistas nas neves en San Adrián, San Claudio, Cuíña e Luama. É un post de 2019, pendiente de ter a autorización do Servicio de Conservación de Natureza. Porque unha das pistas está dentro de Rede Natura. Tan pronto nos teñamos a autorización, xa se saca a licitación e xa se arregla esas pistas todas, non só de San Adrián, senón Neves, San Claudio, Cuíña e Luama. Despois dinos a área recreativa de Illa de Meras, esa atopa sin ningún tipo de mantenimento dende hai moitos meses e os veciños protestan porque precisamente nestes tempos necesitamos espacios ao aire libre onde poder estar con menos risco posible. Pero Illa de Mera atópase nun estado lamentable coas ervas crecendo e cerrando os camiños. Cando pensan facer o mantenimento desta área recreativa? Pasaron o tema das crecidas e do río e todo eso, e tan pronto se pode entrar, e agora xa está feito. A parte de tractor, de mecanizada, xa está feito. Despois hai que facer a parte manual e conservala. Mentre o tiñamos, mentre estaba ali Pedro por facelo, agora temos que facelo nós. Pero é algo que se deteriora todos os anos. E logo, dinos nunha visita que fixemos aos veciños de Cancelo, en Coíña, dixernos que levaban anos reclamando que o Concello fixese algo respecto a unha casa en ruínas, que está pegada a outras vivendas e que efectivamente é un perigo para os veciños, tanto de derrumbe como de nido de roedores ou outros animais, porque non se fixo nada ao respecto a pesar da multitude de escritos que levan presentados en este Concello. Si escritos, nós fixemos todo o que podíamos facer, realizáronse traballos de consolidación de paredes a cargo do Concello para garantizar que non se derrumben e o ano pasado procedeuse a limpeza de maleza. É unha edificación declarada en ruína e a súa demolición, cando poidamos, acometarase o antes posible. Habrá que redactar un proxecto e contratar a obra. Situacións desas temos moitos, pero fixo ese traballo de consolidación e de limpieza. Entendo a preocupación dos veciños por ese recinto que queda no medio, pero entendamos que é unha propiedade privada e que hai que seguir todos os pasos como se lles dixo a todos no seu momento. E sí que se fixeron cousas. O 11 de marzo hai unha provincia de Alcaldía na que estaba un parte de días hábiles para recabar a opinión de suxeitos e organizacións representativas de cara á redacción e aprobación do regulamento de aproveitamento do dominio público e titularidade municipal con instalacións vinculadas á hostelería e restauración. Efectuado este trámite de consulta previa que terminaba a finais do mes de marzo, decía na providencia que polos servicios técnicos de urbanismo se redactaría o proxecto de ordenanza nun prazo máximo de días hábiles. Pasou máis dun mes e non sabemos nada dese proxecto de ordenanza. Lembro que naquel pleno onde acordamos deixar sobre a mesa este tema, ata que os hosteleiros aportaran as súas reclamacións, vostedes tiñan moita presa por aprobar o regulamento. Sin embargo, non trae nada este pleno, porque non se cumpriron os prazos que vostedes marcaron. E cando vamos a ter este proxecto de ordenanza para regular as terrazas? Antes continue, porque xa pasamos do día, non? Sí, pero o quedo é a última, non hai máis. Claro, pero... Vou contestar. Outra pregunta... Volvemos a C101. Outra pregunta que tamén está contestada, pero que podemos reiterar. Acabamos de presentar novamente o regulamento transitorio. Por favor, un minuto de silencio. Podemos presentar novamente o regulamento transitorio que no pleno pasado quedou sobre a mesa, a pesar de que eu insistí en que se debería sacar adiante para ter unha normativa que posibilitase conceder a maioría das instalacións das terrazas ao tempo que paralelamente se tramitaba o expediente para aprobar o regulamento definitivo. Este procedimento require que se abra un prazo de días hábiles para que as persoas interesadas presentasen suxerencias, prazo que xa rematou. E agora os técnicos están redactando o borrador do regulamento, pero a verdade é que se atopan con moitos problemas xa que se ten que cumplir toda a normativa que sexa de aplicación, lei de solo, lei de accesibilidade, ruídos, etc. É dicir, que vai ser bastante difícil conciliar toda esta normativa ca instalación de todas as terrazas. Unha vez redactado polos técnicos o regulamento, volverás a abrir un plazo de 5 días hábiles para que se poidan presentar alegacións e terminado este plazo presentarás o borrador do regulamento ao pleno para a súa aprobación inicial. Exporase ao público polo prazo de 30 días hábiles previo anuncio do BOC e no caso de presentarse alegacións volverá ao pleno para resolvela e se hai alegacións considerarse definitivamente, se non hai, definitivamente aprobados publicándose
non o texto íntegro para a súa entrada en vigor. Pero, bueno, o importante é poder chegar a un texto que, cumprindo toda a normativa vigente, pode satisfacer as necesidades da maioría dos afectados, que en realidad é o seu problema e é o que temos que pensar. E como dixen antes, a nova ordenanza vai traer moitos problemas para eles, sobre todo. Nós vamos a aprobar ou a negala, pero para eles, sobre todo para moitos, vai ter moitos problemas e algún non vai a poder exercer a súa actividade en esos locales. Ese é o que temos que pensar, non abocalos a un inicio de temporada con problemas. E, bueno, pola miña parte nada máis, despois hai a parte de rogos e preguntas, que como queréis facer? Convocamos outro pleno? Outro pleno para a continuación. Vale, bueno, pois hai que convocar outro pleno outro día, e, bueno, buscamos data, e metemos a parte de rogos e preguntas. Bueno, moitas grazas a todos e levantamos a